Moi bo día, señoras deputadas e señores deputados. Reunímonos para celebrar a sesión ordinaria do pleno desta corporación, hoxe 20 de decembro de 2019, venres, sendo as 10 horas. Hai quórum suficiente para o inicio e desenvolvemento desta sesión, que conta cunha orde do día de 17 puntos e que comeza con un punto primeiro que é a aprobación, se procede, das actas das sesións anteriores correspondentes á extraordinaria do 13 de novembro de 2019 e a ordinaria do 29 de novembro de 2019. Se non hai ningunha cuestión que comentar ou en contra, entón apróbanse por unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao punto segundo, que é a toma de posesión da deputada do Grupo Socialista, dona Rosario Rodríguez Delgado. Ten a palabra o señor secretario. Bo día, señoras deputadas e señores deputados, público asistente a esta sesión. Efectivamente, tras a renuncia do deputado provincial, don Gerardo Sáenz Fidalgo, solicitouse da Xunta Electoral Central a emisión, a expedición da credencial correspondente ao deputado ou deputada provincial ao que lle corresponde sustituir, resultando a dita credencial a favor de doña Rosario Rodríguez Delgado, que, por demais, presentou no rexistro de declaración de bens e declaración de intereses de membros da Deputación as declaracións legalmente pertinentes, non existindo ningunha obxección legal para a súa toma de posesión. Moitas grazas, señor secretario. Atopándose na sala dona Rosario Rodríguez Delgado, fago un chamamento para que utilice a fórmula para a toma de posesión, cando queira. Moi ben, incorpórase o seu escano. Enhoraboa por a súa condición de deputada provincial. E cumplimentado este punto segundo, pasamos ao punto 3 da orde do día, que di Plan Estratégico de Subvencións da Deputación Provincial de Ourense do INORDE para o exercicio 2020-2023. Ten a palabra o señor secretario. Ben, procedo a darlle lectura ao ditame da Comisión Informativa de Facenda, ditame que foi aprobado co voto favorable do Grupo Popular e de Democracia Orensana e a abstención dos grupos socialista, do Bloque Nacionalista Galego e de Ciudadanos Partido de la Ciudadanía. O dito dictamen é favorable a adopción polo Pleno do seguinte acordo. En primeiro lugar, aprobar inicialmente o Plan Estratégico de Subvencións da Deputación Provincial de Ourense e do INORDE para o período 2020-2023, co contido cobra no seu poder, memoria justificativa e determinacións do plan. E, en segundo lugar, someter o expediente a información pública por un prazo de 20 días hábiles de conformidade co establecido na Ordenanza Xeral de Subvencións, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentasen reclamacións. Moitas grazas, señor secretario. Intervencións dos grupos neste punto. Ten a palabra a voceira de Ciudadanos. Grazas, presidente. Bos días a todos os compañeros e a todas as persoas que nos acompañan tanto nesta sala como a través da web. Eu xa lles trasladei en comisións informativas que podo entender o fondo desta cuestión, deste plan estratégico que vostedes traen aquí, que é un plan que podo concordar na idea, pero teño dito moitas veces que non concordo nin no fondo nin na forma. Considero que é un plan demasiado generalizado. Eu e o meu grupo cree nos plans provinciais, pero tamén creo na necesidade de crear máis plans específicos. Este plan estratégico que vostedes nos traen hoxe aquí conforma 7 piares ou liñas de acción que, para o meu parecer, dende logo, son demasiado xenéricas.
A primeira liña de acción que vostedes traen é a de cooperación con entidades locais, onde hai diferentes plans que recollen diferentes necesidades da nosa provincia, as cal podo compartir, pero como xa dixen en varias ocasións, teñen un investimento moi baixo en comparación coas necesidades que hai nesta provincia, pero logo nos atopamos co punto 11, que son as axudas nominativas, as cal non aporta ningún importe este plan estratégico. Por outra banda, na segunda liña de acción, cultura, tamén considero que a cultura é un término moi amplo e considero que deberíamos ir a especificidades porque creo que é necesario e aquí vostedes tamén no punto 6 a través de subvencións nominativas tampouco aportan ningún tipo de importe. Por outra banda, temos a terceira liña de acción que é o deporte e considero, e así o dixen en varias ocasións, o investimento, a inversión que se fai no deporte na provincia de Ourense me parece bastante irrisoria. Considero que fomentar o deporte é necesario para os pequenos da nosa provincia e fomentar e axudar a aqueles deportistas de élite que temos na nosa provincia, que son moitos, considero que debe ter unha inversión bastante máis ampla. Tamén, neste término, teñen vostedes un apartado no cal non indican a cantidade que van a destinar. No punto 4, un punto importantísimo nesta legislatura, creo que concordamos todos os grupos políticos que conformamos esta corporación, é o de reto demográfico, un problema gravísimo que temos a día de hoxe na nosa provincia e vostedes nos traen dous plans, como todos coñecemos, que o Chegou e o Emprendou. O dixen, o repetirei e estarei, se fai falta, a legislatura inteira rogándolle que amplíen estes plans, porque considero que a cantidade de 400.000 euros para toda a provincia, para os nenos nados nesta provincia, considero que é irrisoria. O punto número 5, fomento do benestar, importantísimo tamén para esta legislatura. Pero, por outra banda, vostedes traen dous puntos, o terceiro e o cuarto, os cales tampouco temos ningunha información, ningún importe económico. Punto número 6, fomento do desenvolvemento económico da provincia, importantísimo, pero na parte que vostedes o dividen, a mí non me parece que sexa o problema primordial onde hai que invertir. E, por outra banda, vostedes traen 4 puntos, dos cales 3 non temos ningunha información económica neste plan estratégico. Que, por último, traen vostedes un punto, fomento do asociacionismo. Bueno, podo concordar que é necesario, pero tamén me parece un término demasiado amplo e unha inversión de 100.000 euros que considero que para toda a provincia e para a todas as asociacións desta provincia non considero nin que chegue nin para iniciar o plan. Un plan estratégico 2020-2023 debe afrontar dunha maneira máis específica, ou polo menos é o que considera o grupo de Ciudadanos, os problemas urxentes reais desta provincia. E os problemas urxentes reais desta provincia é que non temos nacementos e, sobre todo, que os nosos veciños, a meirande parte dos nosos veciños non chegan a final de mes para poder darlle de comer aos seus fillos, escolarizar os seus fillos e darlle unha vida digna aos seus fillos. E tamén os nosos maiores pasan bastantes penurias para chegar a fin de mes coa pequena pensión que lles quedou tras cotizar todos os anos da súa vida. Temos un grave problema e considero que este plan estratégico non recolle as necesidades primordiais que agora mesmo deberíamos entre todos afrontar e poñer de maneira urxente medidas que nos fagan devolver a nosa provincia ese benestar e esa vida digna que lle debemos dar a todos os nosos veciños. Considero que tamén existe información pouco precisa e, polo tanto, considero que vostedes neste plan non plantexan a preocupación real que deberíamos ter todos os grupos para solucionar os problemas desta provincia. De momento, nada máis e moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do BNG, cando queira. Moitas grazas e tamén dar os seus bons días a todas e todos os que nos acompañan. Vou dar lectura do que vostedes consideran principios inspiradores da presente planificación estratégica 2020-2023. Igualdade entendida como a non discriminación ou marxinación de cidadáns, administracións ou sectores.
Transparencia como a vontade desta Deputación por ter informados os cidadáns e entidades locais das súas políticas de axudas e subvencións e de asignación dos recursos públicos. Garantía do bo funcionamento regulando os requisitos, baremos obxectivos, competencias, mecanismos de participación e control e avaliación e control das subvencións concedidas. A verdade é que se vostedes mesmos son capaces de autoxestionarse e creerse que estes son os principios inspiradores deste plan, creo que teñen un problema. Deixo aí. Non podo deixar de reseñar que, curiosamente, case todos os puntos do plan de acción teñen incorporada a previsión orzamentaria, como apuntaba a compañera de Cidadáns, agás os puntos 11 e 12 do punto 5, que, como non, son subvencións nominativas a concellos, e as do punto 3 do plan de acción de fomento da cultura, subvencións para festivais e actos similares de marcado carácter enselleiro na provincia, e os 6 subvencións nominativas a outras entidades. Sexan valentes, póñanlle datos. 14,5 millóns de euros que repartiron, ou polo menos propoñen repartir no 2019, como ben saben, sen facer nin o mínimo esforzo de xustificación da súa necesidade e legalidade, tal como quedaba refrendado nun informe de secretaría desta Deputación Provincial. O máis curioso é que, cando lles apetece, si falan, como ocorre no apartado reservado ao reto demográfico, de introducir criterios de ponderación, como é o caso de prioridade demográfica dos concellos, cos criterios de poboación actual, situación xeográfica, perda, suba de poboación. Polo menos sabemos uns criterios neste punto. Con todo, tamén é certo que o compromiso neste punto é a curto prazo e considero que é escaso, dado a gravidade que temos hoxe, a urxencia que supón para esta provincia o reto demográfico. Este plan que se vai aprobar hoxe, se Democracia Orensana non o remedia, que non o vai facer, a pesares de ter manifestado no pleno extraordinario do mes de agosto que estaba de acordo co fondo, pero non coas formas da moción que ali se plantexou, sei que a 4 meses despois xa están a gustiño, supón un proxecto absolutamente continuista. Creen que podemos permitirnos un proxecto continuista nesta provincia, onde no período en vigor do actual plan, é dicir, os 4 anos que agora rematan, a cifra de reducción de habitantes superou os 10.000 habitantes? Quedámonos sin a poboación dun concello como Axinzo, e vostedes nin siquiera lle dan unha pensada, ou si lla dan, este é o seu proxecto de non provincia. Rúgolles, como xa fixen na comisión, que deixen este plan en riba da mesa e entre todos sexamos quen de concretar un plan que vai supoñer en torno ao 30% desta institución para os próximos 4 anos, que realmente sirva de revulsivo para este territorio, no que tanto o PP como a Democracia Orensana me atrevería a decir que están a facer grave deixación das súas funcións como xestores, abandonando toda a esperanza de subsistencia desta provincia baixo a premisa de que pasa en outros moitos sitios. A min caeríaseme a cara de vergoña se chegamos ao 2023 e nos atopamos con outros 10.000 ou, desgraciadamente, máis veciños e veciñas menos, como apuntan os datos de nacementos e defuncións. E nin sequera o intentamos. Polo BNG non vai quedar. Nas súas mans está. Nada máis e moitas grazas. Voceiro de Democracia Orensana, ten a palabra. Bos días, señores e señores deputados, xente que asistou xa na sala, tamén darlle con carácter previa benvida á nova señora diputada. En principio, o que temos que marcar é cal é o obxecto e a justificación deste documento que traemos agora a debate e sometemos a aprobación. En principio, estamos falando de un documento que se elabora por unha imposición legal, tanto da ordenanza vixente de subvencións da Diputación Provincial de Ourense, os artículos 12 e 13, como da Lei Xeral de Subvencións e a Lei Galega de Subvencións de Galicia, a parte de unha doctrina do Tribunal Supremo que establece o carácter prescriptivo destes plans estratégicos. Por lo tanto, estamos falando dun documento que vai posibilitar a concesión de subvencións nos vindeiros exercicios da Diputación o INORDI.
Este documento, evidentemente, o que ten que facer é cumplir co mínimo previsto no artículo 12.3 da ordenanza e establecer cal é o ámbito de aplicación. E o ámbito de aplicación é que abrangue a totalidade dos procedementos de concesión e xustificación de subvencións, tanto as xestionadas pola Diputación como as financiadas pola Diputación, segundo as disposicións orzamentarias. Como ben dixo o señor diputado do BNG, establecense uns principios máis alá da valoración política, desde o punto de vista netamente documental e normativo, están os principios inspiradores de igualdade, solidariedade, fomento da iniciativa social, transparencia e cooperación. A partir de aí, seguindo o esquema que debe unir este tipo de documentos, fíxanse os obxectivos que teñen en canto ás políticas públicas que se levan a cabo a través das subvencións e esos obxectivos que se establecen con carácter xeneral para definir conceptualmente a liña de acción de cada plan. Logo, os plans concretos que derivan de cada liña deben ser aprobados individualmente, algunos foron en este mesmo plenario en anteriores sesións, outros, algúns levarase hoxe e posiblemente no futuro se levarán outros. Pero en calqueira caso estamos falando dun documento xenérico, un documento marco que permita, evidentemente, o establecimiento desas liñas de actuación de subvencións por parte da Diputación e do Norde. Nese punto de vista, entendo que é un documento necesario e, por lo tanto, que se debería aprobar. máis alá do debate que poda xurdir en canto ás políticas de subvención desta Diputación ou a individualización dos plans. En calqueira caso, insisto, o obxectivo deste documento en xeral, aínda que se recollen algún tipo de subvencións, algúnas que xa concedidas, porque evidentemente estas xa foron concedidas e recóllense neste catálogo, en principio estamos falando dun documento xenérico simplemente como ferramenta para poder dotar dos elementos xurídicos que amparen unha subvención. Por lo tanto, entendo que o noso voto ten que ser necesariamente a favor. Nada máis. Gracias. Grupo Socialista. Moi bo día a todos e a todas. Moi bo día ao público que tamén nos sigue neste plenario. Darlle tamén a benvida. Bueno, eu quedome que xa ca última intervención do señor Caride. Acaba de dicir que é un documento xenérico. Un documento xenérico donde se vai, como decía o compañeiro, donde se ten pensada a línea estratégica, en teoría, donde vamos a repartir nada máis e nada menos que 14 millóns de euros para esta anualidade. Bueno, si xenérico é eso para unha institución como esta, pois, bueno, son unhas formas de interpretar a política que, dende logo, cando menos son ben curiosas, non? Porque estamos nunha provincia que, dende logo, non é o paradigma precisamente de bo funcionamento. Por lo tanto, o señor Caride acaba de demostrarnos que forma de entender ten esta institución, ya que é lo que nos ten que levar ou encamiñar a que esta provincia intente salir do fango no que está metida. Digo isto porque, ademais, hai unha cuestión que o teño repetido noutras ocasións dende o Grupo Socialista que ten que quedar moi claro. O INORDE é un ente dependente da propia Diputación que é o Instituto Ourensán de Desenrolo. Bueno, unha cousa ben curiosa, non? Porque a través destes 30 anos ou máis, ese Instituto de Desenrolo non serviu nada máis que para non desenrolar esta provincia. Por lo tanto, o que en realidade sustenta este ente, por non chamarlle chiringuito en palabras do propio Grupo de Democracia Ourensán que utilizaba na anterior legislatura, non fai falta ir moi alá, pois, como digo, non deixa de ser un instrumento para o seguinte. Primeiro, para dotar a un cargo público, neste caso do Partido Popular, para darlle unha vicepresidencia ou algo similar, porque se pode parecer excesivo a mellor a través de outras cuestións. E despois, isto digo porque o propio presidente, que hai que lembrar, os que levamos aquí moito tempo, o propio presidente decía que non lle parecía correcto o salario que se pagaba naquel momento por ser o presidente dese Instituto de Desenrolo. Ese señor que está aí sentado, o decía, non o decía eu, todos recordamos como o decía a través de unha televisión nacional, a preguntas de un xornalista. Pero sirve para eso, pero sirve para algo máis grave. É para, como dicía o compañeiro do BNG, para unha cuestión.
aquí hai un reparto, é un plan estratégico, xa sei que, non sei se vai a defender Plácido, me imagino que sí, porque todas as cousas que teñen algo de chicha teras que defender Plácido, como sempre. Pero outro día decía na comisión que non entendíamos o que era un plan estratégico, Plácido, entendemos perfectamente. O que pasa é que vostedes son os que non entenden o que é un plan estratégico, ou si o entenden, e disimulan dicindo que é un plan estratégico para o seguinte, para despois, como digo, a través deste plan estratégico, que xa temos outro na Diputación, donde non se lle fai nin puñetero caso, porque, e logo direi o porqué, pois evidentemente vostedes fan outro tipo de subvencións nominativas, como decía o compañeiro do BNG, no punto, por exemplo, 11 ou no punto 5 e 3, donde vostedes fan outro coladeiro para meter as subvencións nominativas a quen vostedes lles interesa. E como a veces é moi difícil disimularlas nesta casa, porque a mellor traemos unhas modificacións de 11 millóns de euros como trouxemos na última, vostedes o que fan é facelo a través do INORDE, que así pasa un pouco máis inadvertido e pasa ao mellor un mes despois, ou 2 meses. Esa é a realidade da cuestión. Entón, polo tanto, isto é un precepto legal que ao mellor temos que cumplimentar, como decía o señor Caride, pero en realidad, señor Caride, é unha trampa. E vostede o sabe. O que pasa é que o sabe, pero ahora xustifico. E iso, en política, é bastante grave. Porque, como lle digo, isto non é máis que un coladeiro. E, ademais de ser un coladeiro, hai unha cousa que, mire, vostedes que se ciñan sempre ao que poñen os papéis e nos veñen despois dicindo que é así, eu leo o seguinte, o compañeiro do BNG leu unha cousa, pero dicen vostedes no seu encabezamento. Plan estratégico de subvención da Diputación Provincial de Ourense e do INORDE para o período 2020-2023, incluindo unha memoria xustificativa e as determinacións estratégicas que o integran. Bueno, pois dicen eso, e despois no informe do secretario, a colación das subvencións nominativas que repartimos 11 millóns de euros, volvo a incidir na última modificación orzamentaria, concluye o secretario dicindo que esas subvencións teñen un defecto formal determinante de anulabilidade, o sea, que se poden anular, e que ademais dice o seguinte, que hai unha falta de motivación nas mesmas. Polo tanto, o que vostedes dicen aquí, o que despois dice o secretario, que vostedes dicen agora que o van a cumplir, non o cumplen. Polo tanto, que clase de tomadura de pelo é esta? Entón, non pretenderán que nós participemos de cousas que ao final vostedes mesmos incumplen. E esa é unha realidade obxectiva, non é unha realidade que dice o Grupo Socialista, nin que decimos porque sí. Volvo a incidir que o dicen vostedes neste documento que vamos a aprobar e despois no documento que vostedes dicen que van a cumplir e que fixo o secretario desta casa, por tanto, moi ben fundamentado. Por tanto, o noso voto, en principio e en final, digo en principio para esta primeira intervención, vai a ser en contra por racións obvias e que creo que acabamos de expoñer. Non hai outra razón máis que para facer este tipo de cuestións que lavar a cara e decirnos a todos os cidadáns que nos queiran escoitar que vamos a ser moi pulcros e que vamos a ser moi transparentes e que facemos unha línea estratégica de subvencións donde as subvencións van a ser repartidas con criterios obxectivos e todo demais, como leía o compañeiro do BNG. Que va, todo o contrario. Vostedes están dicindo eso para despois facer o de sempre, un plan estratégico caciquil. De momento, nada máis e moitas gracias. Grupo Popular ten a palabra. Gracias, presidente. Bo día, señoras deputadas, señores deputados, público que nos acompaña no Salón de Plenos e que nos está a seguir por outros medios. E únome tamén a darlle a benvida á nova diputada. Espero que todos esos desexos que deu na toma de posesión e algúns máis os poña en práctica. Sorte que será da provincia e a nosa, de todos os cidadáns. He dito isto a ver se son capaz de explicarme que é un plan estratégico, porque sigo dicindo que non está claro. Por lo menos, eu creo que o teñen claro vostedes, pero non o queren ter. Non interesa telo, non? Entón, intentarei desde a miña humildade facer algo de pedagogía sobre isto, aunque sei que vou a perder o tempo sobre todo do que teño enfrente. Miren vostedes, a elaboración dun plan estratégico de subvencións é unha obriga que ten contraída, creo que o dixo, apuntou ben a señora Lama, esta institución, tal como recolle a vixente Ordenanza Xeral de Subvencións que, por certo, se aprobou neste pleno. Un xeito de planificación
di esta ordenanza a que me refiro, das políticas de fomento de actividades de utilidade pública ou interese social. Precisamente, o título terceiro desta ordenanza recolle expresamente no seu artigo 12 o carácter preceptivo dos plans estratégicos como requisito previo para a concesión de subvencións, exixencia legal. Polo tanto, o plan estratégico é unha necesidade ineludible para posibilitar a concesión de subvencións nos vindeiros exercicios tanto por parte da Diputación como tamén se dixo aquí por parte do INORDE. Como xa se fixo no mandato anterior 2015-2019, óptase por unha planificación a longo plazo, con perspectiva de todo o mandato, e que abranga, como tamén se dixo aquí, os exercicios 2020, 2021, 2022 e 2023, cumprindo, en todo caso, a vixencia máxima de 4 anos tamén por exixencia legal. Este plan, tamén se apuntou aquí a grandes rasgos, establece as grandes liñas de actuación que logo se concretarán nos orzamentos de cada ano. Digo, se concretarán nos orzamentos de cada ano e incluso nos siguientes expedientes de modificación de créditos. E aquí hai xente que tuvo responsabilidades de goberno nos seus concellos e debíame entender perfectamente, pero non me queren entender. O plan, señor Varela, o plan, estructúrase en 7 liñas de actuación iniciais que considero de máxima importancia, espero non cansalos, detallalas para coñecemento dos cidadáns desta provincia, dada, e o digo con todo o respeto, a reiterada demagoxia que se pretende facer unha e outra vez de maneira cansina con este tema. Estas liñas son as seguintes. A primeira, cooperación coas entidades locais. E vou, sin ánimo de cansalos, pero porque os cidadáns nos escoiten e sepan de que estamos a falar, que abrangue esta liña. Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servicios Municipais e da Rede Viaria Provincial, aprobado xa, si ben dentro de algúns minutos aprobaremos unha prórroga porque algúns concellos tuveron un certo despiste a hora de presentar a documentación, espero que sea a última vez. Convenio de cooperación ca Xunta de Galicia, a FEGAN e os concellos que dispoñen de GES, de grupos de emerxencia supramunicipais. Programa Provincial de Cooperación cos concellos para a realización de actividades de limpeza das marxes das redes viarias municipal e provincial, tamén aprobado inicialmente. Programa Provincial de Cooperación cos concellos para o fomento do emprego, 20.000 euros para cada concello, aprobado tamén inicialmente. Programa Provincial de Cooperación cos concellos en materia de mocidade, aprobado tamén inicialmente, 6.000 euros para cada concello. Programa Provincial de Asistencia Técnica, Económica e Xurídica cos concellos e mancomunidades en materia de servicios sociais, o conocido como Programa Ben Ourense, que dentro tamén dunhos minutos lle falaremos dele. Programa Provincial de Asistencia aos concellos e mancomunidades para a xestión de puntos de atención á infancia e outros servicios de atención á infancia tamén, o Ben Ourense Infancia, tamén en marcha. Programa Provincial de Cooperación cos concellos para a elaboración de plans de emerxencia para a seca, aprobado no pasado pleno e por primeira vez nesta provincia e non me consta que en ningunha outra de Galicia. Subvencións a outras entidades municipais para o financiamento de servicios públicos deficitarios ou difícil financiamento, mancomunidades de Verín, de Ourense, de Celanova, do Ribeiro e o Carballiño. Hai que decirlo todo, señor Varela, non me mire tan fixamente porque sabe que estou dando datos obxectivos. Convenios de cooperación coa Confederación Hidrográfica en infraestructuras. E aquí fago un silencio moi expresivo do que está pasando últimamente. Subvencións nominativas a concellos para o cofinanciamento de investimentos municipais. Subvencións nominativas a concellos para gastos de mantemento de servicios municipais. E digo a concellos, non a concellos do PP exclusivamente. Na liña de fomento da cultura, debo destacar o seguinte. Os sectores aos que se dirixen estas axudas son as entidades locais da provincia, a Universidade de Vigo, entidades de diverso tipo e institucións culturais de Galicia sin ánimo de lucro, e cito algunhas: Real Academia Galega, as Fundacións Sotero Pedrallo, Curros Enríquez, Carlos Casares e Blanco Amor, o PEN Club de Galicia, Coral de Ruada, Liceo de Ourense ou Sarabela Teatro, digámolo todo. O concurso de subvencións para o fomento das artes escénicas e musicais, o que ben conocido como Plan Tarazana.
Programa de cooperación cos concellos para o cofinanciamento da Rede Provincial de Espacios Culturais e Programación Coordinada de Actividades a nivel provincial, o conocido como REAU. Subvencións para festivais e actos similares de marcado carácter senlleiro na provincia. Concurso de subvencións para a realización de actividades culturais e recreativas. Convenio coa Universidade de Vigo para a realización de actividades culturais e tamén subvencións nominativas a outras entidades. No orzamento aprobado para o ano 20 está xa previstas e pasaron por este plenario as seguintes: Real Academia Galega, achega o Premio Otero Pedrallo, Fundación Blanco Amor, Fundación Otero Pedrallo, PEN Club de Galicia, Coral de Ruada, Fundación Insa dos Poetas, Fundación Curros Enríquez, Fundación Carlos Velo e Liceo de Ourense. Repito, digámolo todo. En o que se refire á liña 3, Fomento do Deporte, figuran as seguintes: concurso de subvencións a entidades deportivas, subvención ao Club Ourense Baloncesto, subvención á Asociación Deportiva Cultural Ribeiro, subvención ao Rally Ourense, concurso de subvencións para as Copas Diputación, concurso de subvencións para eventos deportivos promovidas polos concellos, entidades deportivas, entidades en ánimo de lucro ou asociacións veciñais, concurso de subvencións a deportistas individuais cualificados, actualmente convocadas. No que se falou aquí tamén do reto demográfico, unha nova liña que se incluye neste plan estratégico, figuran o plan Chegou para fomentar a natalidade na medida das nosas posibilidades, señora Lama, na medida das nosas posibilidades, e vostede vaya procreando un pouco máis porque hai que aumentar, non só dicilo, facer como fan na miña casa, que veñen a pares. Programa Emprendou, recentemente posto en marcha e que levamos en torno aos 50 expedientes, a maioría aprobados, e que vai dirixido a emprendedores de 16 a 30 anos, non sei que chiste deben dicir aquí, que vai dirixida a xóvenes de máis de 30 anos e que esperamos teña éxito nos concellos de menos de 5.000 habitantes ou naqueles outros de máis de 5.000 hasta 20.000, que son todos menos a cidade, e que teñen un crecemento negativo en cuanto á súa población. En canto ao fomento do benestar social, prevese un concurso de subvencións para entidades en ánimo de lucro que presten servicios sociais, un fondo para subvencións de emerxencia social e tamén o concurso de subvencións para o fomento do termalismo social. Polo que se refire ao fomento do desenvolvemento económico, figuran neste plan estratégico o concurso de subvencións a concellos para accións de promoción de produtos propios da provincia de Ourense, subvención á Fundación de Exposicións de Ourense, Expo Ourense, subvencións nominativas ao sector audiovisual e outras subvencións nominativas do INORDE para o desenvolvemento económico, como son a Federación de Comercio de Ourense, Asociación Centro Comercial Aberto de Ourense, entre outras. E xa para rematar, a liña 7 está orientada ao fomento do asociacionismo veciñal. E todo elo, en coherencia coas competencias provinciais e coas previsións dos orzamentos xerais da Deputación Provincial para o exercicio 2020 xa aprobados e co plan Ourense 72-73, que, como teño dito en numerosas ocasións, é o plan de goberno do Grupo Provincial do Partido Popular e do seu presidente, co que se presentou ás eleccións locais e foi o único que se postulou como candidato e que presentou un programa de goberno, ningún outro. En resumen, o plan estratégico de subvencións debemos destacar nin crea dereitos, nin obrigas, e queda condicionado a posta en práctica das diferentes liñas de subvencións e, recalco isto, atendendo as disponibilidades orzamentarias de cada exercicio e tamén as eventuais necesidades que poidan xurdir durante a súa vixencia. Exemplo, pois xa citei algúns, os plans da seca, ou posiblemente no futuro teñamos que estudiar a posibilidade de axudar aos concellos en canto a programas de seguridade informática, dado o que se nos está pasando a todos ou a casi todos.
Estamos a falar, pois, de orientacións estratégicas que deben seguirse na xestión dos procedementos por parte da Deputación a do Inorde. Compra apuntar, eso sí, que se establece a posibilidade de tramitación anticipada das diferentes liñas de subvención, condicionada, en todo caso, á aprobación definitiva do presente Plan Estratégico de Subvencións. Tamén compre destacar, moi especialmente, os principios que inspiran este plan, que son os de igualdade, volvo a repetir, aunque algúns xa apuntou o señor Varela, igualdade, solidaridade, fomento da iniciativa social, transparencia, cooperación entre administracións e garantía de bo funcionamento. Polo tanto, o presente Plan Estratégico de Subvencións é unha ferramenta coa que esta Deputación quere dar maior eficacia ao cumprimento dos obxectivos establecidos na concesión de subvencións e maior eficiencia na asignación do gasto público, é dicir, racionalizar e simplificar o proceso das subvencións. E, de momento, nada máis. Moitas gracias, espero non habelos cansado moito. Ábrese unha segunda quenda de intervencións. Ciudadanos, ten a palabra. Moitas grazas, señor presidente. En primeiro lugar, quería dicir ao portavoz do Grupo Popular, don Plácido Álvarez do Baño, persoa a cal considero amigo e compañeiro, pero sí que é verdade que hai comentarios que a veces están fora de lugar e é que eu creo que a miña capacidade de decisión ou a de calquera muller que este nesta sala para decidir de se ter máis fillos ou non, creo que é unha decisión personal. E dende logo a palabra procrear creo que está tan anticuada como creo que está anticuado o seu plan estratégico de subvencións. Entón, polo tanto, pido no de agora en adiante que a capacidade de decisión que poida ter unha muller de ser nai ou non selo, ou de ter 1, 2, 3 ou 5 fillos, que esa decisión a tomen as mulleres e que ningún político lle diga o que ten que facer. Por outra banda, tamén considero que, oxalá, eu ao mellor sí que vou a ter máis fillos, pero porque económicamente ao mellor me podo permitir, pero a meirande parte das mulleres desta provincia e a meirande parte das familias desta provincia non se poden permitir económicamente falando ter máis de un fillo. Entón, polo tanto, creo que estamos falando de temas graves, de temas complicados que creo que non podemos abordar dende o humor, aínda que sei que o compañeiro Plácido non o fixo con ningunha maldade, porque nos coñecemos e quero deixar eso encima da mesa, porque non quero que o torturen por ese comentario, por eso estou a facer este pequeno speech sobre ese tema, pero sí considero que lles pido ese respeto hacia a muller e todos sabemos que somos as que podemos traer ao mundo nacementos, pero eso sí, respetando a decisión personal de cada muller. Pasando a outro tema, quería decirlle ao voceiro do Partido Popular que, bueno, na súa primeira intervención vostede nos explicou o plan estratégico, eu tamén, lóxicamente, o teño estudiado como parte do meu traballo de oposición, e todos sabemos e concordamos en que é un plan estratégico. Non fai falta que ninguén nos diga o que é, porque somos o suficientemente capaces, todos os que estamos aquí, incluso os veciños que nos acompañan, para saber o que é un plan estratégico. Tamén é, como vostede dixo no artículo 12, tamén di, tienen carácter programático e su contenido non crea ni derechos ni obligaciones. Niso estamos de acordo. Do que non estamos de acordo é na forma na que vostedes presentan este plan estratégico, polo menos o grupo de Cidadáns. Eu molesteime en buscar en outras diputacións información sobre outros plan estratégicos e lle traio aquí o exemplo da Diputación de Palencia, unha Diputación de Palencia que ten uns 13 millóns de euros menos de presuposto que temos nesta Diputación de Ourense e teñen un plan estratégico con un informe de 131 follas, explicado punto a punto onde vai destinado cada un dos euros que se destinan a cada unha das partidas. O informe da Diputación Provincial de Ourense ten 31 follas. E co fin dese informe da Diputación de Palencia, pois traen un guión, unha tabla, onde finalmente deciden e din o porcentaxe de onde vai destinado cada unha das partidas. Esa lles digo, subvencións directas nominativas, 1 millón de euros. O explican sen ningún problema, 1 millón de euros. Convenios cos concellos, 5.555.000. E convocatorias
públicas e xustas, 4.763.000. Considero que, e o repetí moitas veces, estou de acordo con vostedes e co grupo de goberno en que teñen que existir distintos plans provinciais coordinados a través da Diputación, porque para algo está a Diputación de Ourense, porque se non pechamos, e as diputacións que non existan e directamente que teñan as autonomías completamente os concellos. Considero que a Diputación está para isto, para xestionar plans provinciais. O que non estamos de acordo e o que non está de acordo o grupo de Ciudadanos é a maneira en que vostedes xestionan estes plans provinciais. E este plan estratégico de 31 follas para unha provincia de 92 concellos me parece irrisorio. Me parece que non está traballado, me parece que non está realmente informado detalladamente onde vai a ir cada un dos euros das inversións e dos investimentos dos orzamentos desta Diputación. Entón, polo tanto, eu non necesito que ninguén me dé ningunha clase de por que hai que facer un plan estratégico, porque eu o sei e os meus compañeros tamén o saben. O que estamos a falar e o que temos que debatir é por que me gusta ou por que non me gusta o plan estratégico. E o plan estratégico a Ciudadanos non lle gusta porque considera que existen uns problemas reais, graves e urxentes nesta provincia e o grupo de goberno non está poñendo toda a forza e toda o fincapé necesario para poder solucionalos. Polo tanto, eu xa lle anuncio que vou a votar en contra deste plan estratégico. Moitas gracias e nada máis. Turno para o vocero do BNG, cando queira. Bueno, evidentemente, despois da velación que nos fixo o voceiro do Partido Popular, podemos aceptar que algunhas de todas estas subvencións que aquí se nos traen poden ser acertadas. Só faltaría que en todas as que se fan, en todas as que se propoñen, non acertaran ninguna. Aí va a ser hasta complexo e complicado, non? Con todo iso, incluso indo máis alá das subvencións nominativas, eu teño indicado en comisións tamén, non tuve a oportunidade no último pleno que non acudín, que hai outras subvencións das que están dentro dos planos de cooperación que son cando menos discutibles. Por exemplo, unha que nomeou vostede, 6.000 euros para de plan de cooperación de xuventude para todos e cada un dos concellos. Cando hai concellos que ao mellor teñen por debaixo dos 18 anos 2.000 habitantes e outros que teñen 10. Claro, pois poden, que a dixeron vostedes, sacaron a vostedes, non, como a nomearon, pareceme interesante afondar nesa cuestión, porque hai concellos que efectivamente poden mandar a súa xuventude de vacacións a vivir a Malla porque teñen os rapaces que teñen e outros que con 6.000 euros unha piruleta a cada un. Non parece algo moi equitativo, moi xusto, vamos, incumple un pouquiño o que vostedes manifestan de principios inspiradores da presente planificación estratégica, que é o que afondamos. Vostede mesmo nos lía os principios inspiradores da presente planificación estratégica. E eu, o que sí que me gustaría resaltar é que o problema que lle vexo a este plan é que non creo, sinceramente, non creo que vostedes o pensen tampouco, que eses principios inspiradores son os que despois aplican no plan. Ese é un dos problemas que lle podemos apreciar a este plan. Señor Caride, a propia denominación do plan fala de estratégico. Semella que debería ir un pouquiño máis alá de cumplir cun mero formalismo, como vostede nos trasladaba, porque parece que aquí traemos un papel porque nos obligan instancias superiores, aí vai, aprobámolo e despois xa Dios proverá. Non creo que ese sexa o obxectivo, polo vemos, o que deberíamos de aspirar. Deberíamos de ver cando menos cara onde desexamos levar a acción desta institución na cual estamos a representar os veciños, que debería de ser unha acción a prol dos concellos e, polo tanto, no fondo, a prol dos veciños e veciñas deste territorio. O BNG, dende logo, sí que considera que hai abondo onde traballar nesta provincia, e os datos me remito as portadas dos xornais de case todos os días, onde nos din que esta provincia o número de autónomos debece a pasos axigantados, o de nacementos exactamente o mesmo, bueno, que nos quedamos sin provincia. Eu considero que é algo para darlle unha verdadeira pensada, porque o continuismo, e dende logo, eso creo que non se pode negar, que este plan estratégico é continuista, pero continuista, vamos, o sea, de cambiarlle un párrafo, respecto do plan estratégico anterior. E ese continuismo xa sabemos onde nos leva. E lévanos hasta aquí, e sinceramente,
eu non creo que debamos ir todos da man cara ao precipicio. Creo que deberíamos de tentar facer algo antes, porque non estamos a falar de nós, estamos a falar dos cidadáns deste territorio que creo que merecen que fagamos ese esforzo mínimo por sacar isto adiante. Pero, ao fin, é certo, nas súas mans está. Vostedes teñen a decisión, nos guste ou non, e a cidadanía tamén pois debería de actuar en consecuencia a partir de aí. Nada máis e moitas grazas. Democracia Orensana. Gracias. Non era, señora Lama, a miña intención dar ninguna clase nada, simplemente trataba de centrar o debate no obxecto do documento que aquí sometemos. Efectivamente, podemos ter un debate sobre o contido do obxecto, sobre as liñas de actuación que se enmarcan, pero, en principio, como documento estratégico de obligada elaboración, establece uns principios xerais sobre os cuales se debe basear a concesión das subvencións e despois establece unhas liñas de actuación cos seus principios xa individualizados. E despois, dentro de cada liña de actuación, se establece a posibilidade do debate individualizado de cada un dos programas, como xa tuvemos en plenos anteriores. O documento, efectivamente, nin crea dereitos, nin impón obligacións, pero é un documento básico que, en conxunción ca ordenanza xeral de subvencións e a legislación tanto estatal como autonómica, si permite un control desas subvencións igual xurisdiccional, inclusive, tanto no sentido positivo, por un principio que se chama interdicción da arbitrariedade da administración, como no sentido negativo de por que se lle concede unha subvención a determinada entidade, ou determinado concello, e a outros non. Nese sentido, o establecimento dunhas liñas de actuación que van a enmarcar conceptualmente onde se dan as subvencións é un documento imprescindible. Despois queda o debate, evidentemente, como dicía o voceiro do Partido Socialista, o BNG, o debate sobre realmente a definición, individualización dos importes e da forma en como se fai o reparto. Pero, en principio, eu entendo que este documento en concreto que traemos aquí, máis alá da que podamos discutir se as liñas de actuación son axeitadas, si faltan, si sobran, si... En fin, máis alá deso, temos que vincular este documento os orzamentos e temos que vincular este documento co resto dos programas e planes de actuación que se vayan debatindo individualizadamente, que entendo que é onde este debate. Ese é o que me refería. Non quero dicir que sexa un mero documento formal que polo feito de que se teña que elaborar pois veamos aquí o elaboramos de calquera maneira, non, é un documento que en general ten que marcar esas liñas de actuación e que, independentemente de que, insisto, aínda que efectivamente non genera obligacións formais e concretas nin dereitos individualizados, si é un marco que no seu conxunto pode facer permitir ese control xurisdiccional da gestión da subvención. Por lo tanto, penso que é un documento importante. O debate é, se votamos en contra e non temos este documento aquí, que pasa? Se poden seguir dando subvencións, se paraliza esa gestión, esa é a cuestión que nos temos que plantexar. A proposta de BNG é poñelo sobre a mesa para un posterior debate. Bueno, eu entendo que é un documento de instrumentos necesario. Podo estar equivocado, sempre o digo, pero en principio penso que é un documento necesario porque a actividade pública é unha actividade que non se debe deter, que debe estar en continuo movimento, nun sentido ou noutro. Os debates sempre están aí, pero en principio as ferramentas para poder traballar e para poder xestionar e para que a administración funcione son necesarias. Nada máis. Grupo Socialista. Empezo por o final, por o que dice o señor Carides. Señor Carides, mire, acaba de vostede decir unha cousa que eu comparto, e que, ademais, dá máis razóns para que vostede poida votar en contra, e que non haxa ningún problema. Vou dicir o porqué. Vostede acaba de decir que pasa se non votamos a favor. Non pasa nada. Porque votamos a favor do plan estratégico da propia Diputación e vostedes o incumpliron. Por lo tanto, se vostede vota a favor deste mero trámite, non pasa nada. As subvencións nominativas, vostedes as reparten despois como lle dá a gana. Entón, non engañen a ninguén. Claro. Non, entendo, creo que nos están entendendo todos. Creo que todos nos entenden. É un documento que simplemente vostedes non lle fan caso. Entón, para que o aprobamos? Para vestir o santo. É así.
E mire, voulle poñer un exemplo daqueles que, como dice vostede, si xestionamos, que non obriga nin crea dereitos. Bueno, teño as miñas dúbidas en canto aos dereitos, e voulle explicar o porqué. Vostede, que ademais o coñece perfectamente, cando se fai un proxecto técnico de calquer índole, para unha subvención nominativa, para despois elaborar un proxecto nun concello, vostede non ten obriga de executalo, porque o mellor non pode. O documento elabórase. Pero despois si ten obriga de que ese documento ten que ser o que se traslada á propia administración, porque senón estaríamos cometendo unha ilegalidade. Por lo tanto, isto é o mesmo. De que vale que aprobemos e despois cumplimos ou incumplimos o que estamos aprobando. E voulle dicir o porqué. E agora vou con Plácido. Mire, decía Plácido, que é unha obriga contraída. Claro, é unha obriga contraída, por suposto, porque legalmente é. O que non é unha obriga é incumplilo sistematicamente. Claro, eso é o que non é unha obriga, Plácido. Por eso que sí que sabemos o que é un plan estratégico. Os que non saben, ou si saben, volvo a decir, que é para despois incumplir non son vostedes. E digo isto porque, mire, decía planificación a longo plazo. Vale, seguro que me van a entender. Vostedes, como dice vostede, e os que están escoitando. Como vendemos que facemos unha planificación a longo plazo se o ano anterior ese señor segaba de facer os orzamentos, os primeiros de España, como non, en setembro, se o primeiro mes que están aprobados traemos unha modificación orzamentaria para repartir os cartos a quen nos dé a gana. Entón, a min que alguén me explique como é isto dunha cuestión a longo plazo. Se o primeiro mes xa incumplimos. Entón, claro, son tan fáciles de desmontar os argumentos que a veces un tamén, claro que se volta cansino, pero non por volverse cansino vamos a deixar de denuncialo públicamente. Por qué? Porque, mire, tamén é que de verdad, é tan fácil de desmontar. Vostedes decían, é verdad que Plácido dice, e é verdad o que dice, é verdad. Dice, hai atención para os plans de obras dos concellos, para os plans de infancia, para o fomento de emprego, para convenios ca Confederación, para subvencións nominativas con outras entidades, para subvencións nominativas que despois van reflexadas aí, pero que hai un plan de obras. Nós estamos de acordo en todo eso, é que é verdade, non nos duvidamos. Claro, o problema, como dice o informe, bueno, xa teño aquí, tiño na cabeza, pero bueno, vou non ler porque ao mellor entendemos do que estamos a falar, señor Caride. Por eso, de que vale aprobalo ou non? Bueno, vale para que vostede siga aí sentado, eso en primeiro lugar. Pero, 3 subvencións nominativas para o desenrolo empresarial. Digo isto porque despois son as que se dan a dedo. 19 subvencións nominativas para ayuntamentos para gastos corrientes diversos. Unha subvención nominativa para a entidade local de menor de verán. Non sigo, pero vou ao importante. 167 subvencións para inversións municipais cun importe de 6.837.825,35 euros. Isto é o que repartiron e que dice o señor secretario que ou se xustifica ou non está ben feito. Por lo tanto, é unha obriga legal cumplir o que vostedes están dicindo. Hai que justificalas. E non o fixeron. Non, pero dalle a cabeza, pero non o fixeron, e ora volve a aprobar. Entón, onde está a súa coherencia? Non, espere, non me interrumpa. Rebata, non me interrumpa. Rebata. Non vale vir aquí o de sempre, dicindo que vostede dice isto por o que non sei que, pero despois sustenta co seu voto algo que se incumple. Non me vale, señor Caride. Non me vale. A nadie lle vale, aos ciudadanos tampouco lle valen. E, polo tanto, é un tema moi serio para despois vir aquí a despachalo dicindo que é unha cuestión estratégica. No, estratégico é como se reparte. Estratégico é como se fan as cacicadas. Iso é o que é estratégico. A partir de aí, vostede é o que sustenta. Pero, ademais de todo isto, decían, e sigo con algunha cousa que tiña aquí anotada, decía que se pode facer e que miramos como se reparten noutras diputacións. Eu estou de acordo, pero non fai falta ir a Palencia. Xa tamén o temos dito aquí, e non queremos ser nós cansinos. Coruña, Pontevedra, Lugo, fan ese reparto de forma equitativa cun plan
que xa sei que non lle gusta o nome, plan único, plan como queiran, pero pregúntenlle aos concellos, plan Varela tamén, pois lle chamamos plan Varela, mire, se o fan, eu voto para que se lle chame plan Varela, non teña ninguna dúbida. Ahora, poñan os recursos para todos os concellos, e seguramente o señor Varela, moitos alcaldes, incluídos os do Partido Popular, que non son tan agraciados, lle poñen un busto. Seguro, é que estou convencido, porque claro, que sempre lle toque aos mesmos é un pouco lamentable, non? Porque hai unha cousa que é tamén a realidade. Tamén o decía Plácido, e eu comparto. Nadie dubida de que as subvencións e os beneficiarios, tanto concellos como entidades privadas ou públicas, nadie dubida que para eles son necesarias. Nadie o dubida. Pero aquí non falamos desto. Aquí falamos de a cuestión de necesidade, a cuestión de, como apuntan nestes plans estratégicos, de que hai cuestións que son sempre de imprevistos, de cousas que se teñen que dar cando son subvencións, e que hai que repartir os fondos, que sempre son escasos, de forma xusta e equitativa. E o problema é que vostedes non o fan. Vostedes o que collen é, fan un mapa de como é o azul, e dentro do azul hai azul máis forte que o azul desteñido, e collen e sempre lle toca os mesmos que son as aldeas, permítanme un pouco a broma, dos pitufos que son azules e lle reparten como queren. Claro, ese é o problema. Non é o problema de que non haxa necesidade para todos o que se reparte. Dende logo que sí. Pero, rematando co tema, dígolle unha cuestión. Nós non podemos compartir isto, por iso vamos a votar en contra. E lle digo máis. Non é que solamente non o podamos compartir, é que, como dixen anteriormente, para nós se incumple incluso a legalidade se despois non están justificados. Non o digo eu, o dice o secretario desta casa, señor Caride, e o dice o seu informe. Por lo tanto, o que sí decimos é que a anterior modificación, xa non vamos máis alá. Dende logo, vostedes como goberno, senón nós tomaremos as medidas que teñamos que tomar oportunamente, pedimos que se justifiquen, como dixo vostede, señor Plácido, que se justifiquen, non as da hora, as da anterior modificación, que se justifiquen como corresponde para otorgar este tipo de subvencións. Porque senón volvo a decir que tenemos que tomar medidas, porque dende logo se está incumplindo dende logo a forma de un reparto. E a partir de aí o teñen que seguir facendo, sin voltar a subvención nominativa sin justificar, por razóns, como ben dice o plan estratégico, de necesidade máxima. Eso é o que nós non teñan dúbida que se é así, están justificadas, están documentadas, nós non tenemos ningún problema en que ese debate sexa un debate serio e formal sobre os asuntos que nos ocupen nese momento. Pero un regocheo, como dicen todos, para repartir de forma caciquil, dende logo non conten co Partido Socialista para ese tipo de cuestións. Nada máis e moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Grupo Popular. Gracias, presidente. A ver se non fago máis chiste, non sei que me metan charcos. Señora Lama, vostede que me conoce ben sabe que o meu defecto non é precisamente faltarlle os respetos ás señoras. E se fixen un chiste malo polo que vexo, e ofendín a alguén, o retiro total e absolutamente, pero espírito navideño, seamos un pouco condescendientes, incluso cas palabriñas irónicas, e non vou entrar o que significa unha palabra ou non significa, porque senón habrá que quitala do dicionario, non? Porque a modernidade ou non modernidade é unha cousa bastante subxetiva. Dito eso, e para non meterme en máis charcos, aproveito para dicirlle que, claro, este plan estratégico non podía ser de outro xeito, señora Lama, é o plan dos grupos de goberno. Non podía ser de outro xeito. E, bueno, aproveitando para lle dicir ao señor Varela que, claro, o plan é continuista. Estamos gobernando aquí o PP e agora en coalición con Democracia Ourensana. E, por certo, dice usted que é un plan continuista. Eso contradice un pouco a señora Lama, porque ela fai 4 anos votou a favor do anterior. E se é continuista, non sei por que agora está tan en contra do actual. O sea que xa ve que en cada momento os argumentos fanse a medida, incluso con traxe ben feito. E dito isto,
Señor Gómez Pérez, vou a ser moi breve porque xa me estendí na primeira intervención e non vale a pena insistir no mismo. Fala vostede, unha vez máis, do tema destes días de intentar aproveitar políticamente un informe técnico do señor secretario xeral. Pareceme ben, non teño nada en contra. Simplemente hai que dicilo todo. En resumen, o señor secretario xeral, a primeira vez que el ou outro técnico da Diputación nos advirten, entre comillas, o de advertir, de que debíamos cambiar o procedimento e adaptalo a determinadas formas, foi agora. A raíz dun informe que pediron vostedes, benvido sea, benvido sea. En todo caso, quero deixar claro o seguinte. Non houve ningunha excepción e ningunha subvención durante estes anos, nin con concellos que non foran gobernados polo PP, nin por asociacións, nin entidades ou colectivos sociais. O procedimento foi durante todos estes anos para todos igual, para todos, incluso para algunha subvención importante sendo vostede alcalde en Ribadavia. E usted sabe o ben. Entón, se vostede pide que xustifiquemos eso, teremos que xustificar tamén ou motivar, que é o que se dice, porque se trata de efectos perfectamente subsanables e que se poden convalidar. Bueno, darános vostede traballo a nós e aos traballadores desta Diputación. Para eso están e para eso estamos. Farémolo así, pero tamén teremos que faelo, por exemplo, da de Ribadavia, de Verín, etcétera, etcétera, etcétera. Digo porque a ver se queda no aire flotando de que fixemos excepcións con uns e con outros. Non, o procedimento foi uniforme para todos. E recentemente para algúns alcaldes ou alcaldesas que están preto de vostede e que tampouco fixemos ningunha motivación extraña para darlle a subvención e incluso axilizarlla. Mire usted que malos somos. E despoboación no rural, ao falar do reto demográfico, hombre, non nos culpen a nós dun problema do rural en todo o Estado español, que non é ningunha xustificación, evidentemente que non. Que nós temos a parte de culpa, sí, pero eu confío agora que o novo goberno, con tantos apoios, incluído de vostedes, espero que nos axuden a revertir esa situación. Difícil, pero espero que o fagan, a ver se é verdade. E non me quero alargar máis, porque o único que se pretende con isto, unha e outra vez, e o digo con todo o respeto, non quero meterme en máis charcos no día de hoxe, espírito navideño, pois quixera dicir o seguinte para rematar e que quede claro. O plan estratégico ten dúas características esenciais, dúas, entre outras. Planificación e coherencia con que? Pois co plan 72-73, que é que, como dixen antes, co que se presentou o señor presidente desta Diputación ás eleccións e nós faemos noso coas aportacións importantes dos compañeiros de Democracia Ourensana como non podía ser de outro xeito. É un plan estratégico beneficioso para a provincia, sin lugar a dudas, e así o entendemos. Non dá lugar a improvisación, para nada. Faise con planificación e a máis, incluso con anticipación nalgúnas liñas. E repito, é un plan para todo o mandato, liñas xerais e estratégicas para todo un mandato e, ao mesmo tempo, susceptible de cambios durante a súa vixencia e sempre a alza. E non olvidemos tampouco, eu quixera deixar isto claro, que se trata dun plan máis político que técnico. Digo, máis político que técnico. E, polo tanto, está elaborado con total coherencia e en íntima relación co que acabo de decir. Plan Ourense 72-73 e aportacións dos nosos compañeiros de goberno, os compañeiros deputados de Democracia Ourensana. Nada máis, moitas gracias e a ver se seguimos co espírito navideño. Ben, rematado o debate, sométese a votación este plan estratégico de subvencións. Votos a favor do mesmo? Votos en contra? Non hai abstencións? Queda aprobado. Pasamos ao punto 4, que tal e como se acordou en xunta de portavoces, vai ser obxecto de debate conxunto co punto 5. Despois, obviamente, será votación separada. O punto 4 é a aprobación inicial da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación do Servizo Municipal de Suministración de Auga Potable no municipio dos Blancos e o punto 5, a aprobación inicial da ordenanza fiscal reguladora das taxas dos servizos de saneamento e depuración do Concello dos Blancos. Ten a palabra o señor secretario. Ben, bo día de novo. Doulle lectura aos dictames da Comisión de Facenda sobre estes dous asuntos. En primeiro lugar, respecto da proposta de aprobación inicial da ordenanza fiscal reguladora da taxa da prestación do Servizo Municipal de Suministración de Auga Potable no municipio dos Blancos, o dictamen adoptouse co voto favorable do Grupo Popular e do Grupo de Democracia Ourensana e coa abstención do resto de grupos, sendo favorable a que se adopte o seguinte acordo. En primeiro lugar,
aprobar inicialmente a ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación do Servizo Municipal de Subministración de Auga Potable no municipio dos Blancos, conforme co texto cobra no seu poder unha exposición de motivos, 10 artigos e unha disposición derradeira. En segundo lugar, someter o presente expediente o acordo de aprobación inicial ao trámite de información pública por plazo de 30 días hábiles mediante inserción de anuncios no boletín da provincia, na sede electrónica da Diputación, en un dos xornais de maior difusión da provincia, todo isto de conformidade co previsto no artigo 17 da Lei de Facendas Locais. Durante este prazo, as persoas interesadas poderán formular as reclamacións que consideren oportunas, que deberán ser resoltas polo Pleno a través de acordo de aprobación definitiva. E no caso de que non se formulen reclamacións en prazo, o acordo de aprobación inicial elevarase a definitivo sen necesidade de acordo plenario expreso. E, de xeito análogo, dictaminouse tamén na Comisión a aprobación inicial da ordenanza fiscal da taxa dos servizos de saneamento e depuración deste Concello, tamén co voto favorable dos grupos Popular e Democracia Orensana e as abstencións dos restos de grupos, e tamén o acordo, que ten a mesma estrutura, é aprobar inicialmente esta ordenanza, coa exposición de motivos, e que neste caso ten 12 artigos, unha disposición derogatoria e unha disposición derradeira, en sendo lugar o sometemento á información pública nos mesmos termos que no caso da ordenanza da taxa de suministración de auga potable. Gracias. Gracias. Plantexas entón debate conxunto sobre esta cuestión. Algún grupo quere intervir? Non hai intervencións, entón vamos a someter a votación en primeiro lugar a aprobación inicial da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación do Servizo Municipal de Subministración de Auga Potable no municipio dos Blancos. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada. Grazas. E o punto quinto, aprobación inicial da ordenanza fiscal reguladora das taxas dos servizos de saneamento e depuración do Concello dos Blancos. Votos a favor? Votos en contra? Non hai. Abstencións? Grazas, queda aprobada e pasamos entón ao punto sexto da orde do día, que di aprobación inicial do Plan Provincial de Cooperación cos Concellos para a xestión delegada do Servizo de Inspección dos Tributos Municipais no exercicio 2020 e seguintes. Ten a palabra o señor secretario. Ben, o ditame da Comisión foi adoptado co voto favorable do Grupo Popular, de Democracia Orensana e de Ciudadanos Partido da Ciudadanía e a abstención dos grupos socialista e do Bloque Nacionalista Galego, sendo favorable a que se adopte o seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente este Plan Provincial de Cooperación cos Concellos para a xestión delegada do Servizo de Inspección dos Tributos Municipais durante o exercicio 2020 e seguinte, conforme as bases reguladoras que obran no seu poder, un total de 9 bases reguladoras e un anexo no que se establece o modelo de parte dispositiva do acordo de adhesión dos concellos a este plan de cooperación. En segundo lugar, someter este plan inicialmente aprobado en información pública por plazo de 10 días hábiles mediante a publicación de anuncio na sede electrónica e no boletín oficial da provincia. De non producirse alegacións, entenderase aprobado definitivamente e, no caso contrario, someterase aquelas a consideración do Pleno para a aprobación definitiva do plan. Logo de aprobarse definitivamente o plan, publicarase o oportuno anuncio no boletín da provincia na sede electrónica, incluindo o texto íntegro das bases reguladoras. Grazas. Intervención dos grupos. Ciudadanos, ten a palabra. Moitas grazas. Solo dicirlle ao compañeiro Plácido Álvarez do Baño que xa sei que me extrañan, pero que non se preocupe, que ao mellor hai que poñer os pés na terra e entender por que se perdeu a maioría e ora están nun co-goberno con Democracia Orensana e perderon a maioría por un, e se un está sentado deste lado. Nada máis que decir. Non sei, me parece que por parte dos grupos sempre estamos ca mesma historia, entonces eu creo que a partir de agora, cada vez que empece o meu turno de palabra en cada pleno, direi: hola, somos Selama, veño do Partido Popular e agora son deputada provincial de Ciudadanos, porque parece que a todos os grupos lle importa máis falar en que Partido Popular, en que partido político militei eu anteriormente, antes de estar no grupo de Ciudadanos, e eu creo que a liberdade de decisión e é lícito, e creo que contempla así a lei, e senón que o diga o secretario desta institución, que cada persona pode facer o que lle pete. Entón, polo tanto, creo que a partir de agora en todos os plenos o direi públicamente e será a miña primeira palabra en cada un dos plenos. A liberdade de decisión, unha cousa é unha liberdade de decisión, os principios sigo tendo os mesmos, e creo que quedan sempre avalados na meu criterio, na miña forma de facer política. Por outro lado, vou felicitalos por este programa de cooperación, como xa fixen na Comisión Informativa. Aplaudo este tipo de plans provinciais que axudan os concellos, sobre todo os pequenos concellos que necesitan a axuda da Diputación Provincial para poder sair adiante. Así que xa teñen o meu voto a favor. Moitas gracias e nada máis. Vénega. Eu, respecto co plan, pois,
efectivamente, entendo que é algo positivo, posto que permite a concellos que non terían esa opción pois facer unha labor inspectora da navegación. Simplemente unha pequena maldade, a Diputación tamén traballa a favor de corrente, posto que o IAE, cando se cobra, parte del vai para a propia Diputación Provincial, co cual está facendo unha labor que beneficia os concellos, pero ao mesmo tempo tamén beneficia as arcas da propia Diputación. Polo demais, considero que efectivamente ha caído que se poda facer este tipo de colaboración cos concellos. Democracia Ourensana. Non fai uso do seu turno, Grupo Socialista. Sí. Bo día a todos que nos acompañan. Sí, nos tamén vemos parecenos un avance o trocar, digamos, o instrumento de colaboración para simplificar o proceso. Si ben podemos diferir, digamos, no momento dado das tasas que se cobran por os servicios, si queremos que é un avance de cara aos concellos máis pequenos que teñen estas dificultades. Entón, por todo iso, o noso voto vai ser afirmativo a esta proposta. Grupo Popular. Sí, gracias, presidente. Fora do punto, que non é a meu estilo falar de cousas que non se refiren ao punto de orde do día, pero, bueno, por matizar, se a señora Lama ven un pouco irascible. Señora Lama, só faltaría que eu cuestionara a súa liberdade, só faltaría. Hombre, non tergiverse as miñas palabras. Como dixo aquel presidente do Parlamento, dixen o que dixen ou pasou o que pasou. Simplemente me referín a que o señor Varela falou dun plan estratégico continuista e vostede, se é así, votou a favor no do 15-19 e agora votou en contra. Entón, algún dos dous non ten razón. Non quixen dicir nin máis nin menos. Igual el non ten razón ou vostede, non sei. Eso poñan os dous de acordo. Gracias. Segunda quenda de intervencións, non hai. Entón, vamos a someter a votación esta aprobación inicial do Plan Provincial de Cooperación cos Concellos para a xestión delegada do Servizo de Inspección dos Tributos Municipais no exercicio 2020 e seguintes. Votos a favor? Unanimidade. Grazas. Pasamos ao punto 7. O punto 7 do orde do día di modificación das bases para a elaboración e execución do Plan Provincial de 2020, publicadas no Boletín Oficial da Provincia número 254 do 5 de novembro de 2019. Ten a palabra o señor secretario. Sí, o ditame da Comisión Informativa de Cooperación foi adoptado por unanimidade, sendo favorable que se adopte o seguinte acordo: modificar a base terceira, apartado segundo das bases de elaboración e execución do Plan Provincial de Cooperación as obras e servizos municipais e da Rede Viaria Provincial para o exercicio 2020, que terá o seguinte contido: o prazo de presentación de solicitudes queda establecido nestes termos. As solicitudes deberán dirixirse ao presidente da Diputación e deberán ter entrada no Registro Electrónico Xeral da Diputación ou en calquera dos lugares previstos no artigo 16.4 da Lei de Procedimento Administrativo Común das Administracións Públicas antes de que remate o día 10 de xaneiro de 2020. Este prazo terá carácter improrrogable. A falla de formulación da solicitude en prazo dará lugar á perda do dereito á participación no Plan Provincial. En segundo lugar, publicar este acordo no BOP para xeral coñecemento. Grazas. Intervencións dos grupos. Sí, Ciudadanos. Moitas grazas, señor presidente. Como xa dixen tamén en comisións informativas, esta modificación das bases é unha modificación máis para que todos aqueles concellos, como xa dixo o portavoz do Partido Popular, que non chegaron a tempo ou se lles pasou, pois teñan ese marxe para poder presentar as súas propostas. Entón, polo tanto, van a ter o voto a favor do Grupo de Ciudadanos. Moitas grazas. Venega. Nada, indicar que tamén entendemos que se debe levar adiante, aínda que, como decía antes Plácido, os concellos tamén hai que pedirlles que cumplan cando teñen que cumplir. Pero, bueno, independentemente deso, lóxicamente, ademais, son subvencións que xa están pautadas para cada concello e que non tería sentido que se devolveran. Por lo tanto, estamos de acordo. Democracia Ourensana non fai uso do seu turno. Grupo Socialista. Sí. Ben, nada máis que dicir que nós estamos, lógicamente, a favor
desta modificación, dicir tamén que moitas veces os concellos incumpren porque teñen moita precariedade a hora de poder levar a cabo justificacións por falta de personal. En este caso, penso que sí que debemos colaborar cas institucións locais para intentar mellorar o funcionamento. Moitas gracias. Grupo Popular non fai uso do seu turno, entón sométese a votación. Non hai segunda quenda de intervencións, salvo que alguén o solicite. Votamos esta modificación das bases para a elaboración e execución do Plan Provincial de 2020. Votos a favor? Aprobado por unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao punto 8º, que di Programa Benourense Persoal Técnico 2020. Ten a palabra o señor secretario. Ben, o ditame da Comisión foi adoptado cos votos favorables dos grupos Popular, de Democracia Orensana e de Ciudadanos Partido da Ciudadanía e a abstención do Grupo Socialista e do Bloque Nacionalista Galego, sendo favorable a adopción do acordo de aprobar inicialmente as bases reguladoras do Programa Benourense Persoal Técnico 2020, co contido que obra no seu poder, bases xerais os seus bases logo específicas relativas a cada unha das accións incluídas no programa e os correspondentes anexos, e someter a trámite de información pública mediante anuncio publicado no Boletín da Provincia as bases inicialmente aprobada por plazo de 10 días hábiles conforme establecido no artigo 10 da Ordenanza Xeral de Subvencións da Deputación. Durante este plazo, as entidades interesadas poderán formular alegacións ou suxestións que consideren oportunas que serán resoltas expresamente polo Pleno. No caso de non formularse alegacións en prazo, entenderase elevado definitivo o acordo de aprobación provisional. Grazas. Intervención dos grupos. Ciudadanos. Moitas gracias, señor presidente. Como xa trasladei nas comisións informativas, o meu voto vai a ser favorable para este plan de cooperación, o plan Benourense. Como xa lle teño dito, vou aplaudir aquelas cousas que considero que vostedes fan ben. O que sí pediría que no vindeiro programa que vostedes presenten se reconsidere o corte, xa que, por exemplo, no noso caso, e aquí está a miña compañera e alcaldesa, vemos que ter o corte en 12.000 habitantes para nos supón un técnico menos. Entón, considero que Xinzo seguramente ten as mesmas necesidades e as mesmas problemáticas que pode ter o Barco, Verín ou Carballiño. Entón, sí que lles prego que para o vindeiro programa reconsideren ese corte e así Xinzo poderá ter 2 técnicos, un do grupo A2 e outro do grupo A1, pero neste caso se quedará con un solo técnico. Por lo tanto, reconsidero que reformulen esa maneira de trasladar estos técnicos, aplaudir esta decisión que vexo tan necesaria e tan importante nos concellos da nosa comarca. Por lo tanto, xa anuncio o meu voto a favor. Moitas gracias. BNG. Sí, con respecto ao programa Benourense, incidir en que a competencia da xestión é exclusiva da Xunta de Galicia, que descarga, neste caso nos concellos, esta importante necesidade para unha poboación cada vez máis avellentada como é a da nosa provincia. Isto, xunto coa axuda no fogar, acaba supoñendo un importante coste para estes concellos, sen dúbida necesario para os veciños e veciñas, pero que debería asumilo quen ten a competencia, que, insisto, é a Xunta. Entendemos que xa que o sistema debe seguir funcionando mentras non se tomen outras medidas, é acaído que esta Diputación Provincial preste ese apoio aos concellos en forma de colaboración económica para a súa labor. Por lo tanto, vamos a votar favorablemente esta proposta que traen hoxe a pleno. Democracia Orensana. Sí, gracias. Moi brevemente. Sí, certo que en principio originalmente esta competencia corresponde á Xunta de Galicia, ainda que entre no marco do que se coñece como competencias impropias, e tendo en conta, tal e como se describe na propia proposta das bases reguladoras, a finalidade que ten este convenio de asistencia económica para garantir o financiamento aos concellos e mancomunidades de menos de 20.000 habitantes, a contratación ou nomeamento de personal técnico dos equipos municipais de servicios sociais, comunitarios, con perfis profesionais dunha parte e asistencia técnica e xurídica dos servicios por outra, e tendo en conta que o bolseiro e as bases están calculadas en función do módulo económico que lle corresponde con as reglas entidades UNES e UTES da provincia de Ourense, parece máis citado e o noso voto é, por lo tanto, vai ser positivo. Grupo Socialista.
Bos días de novo. Grazas, señor presidente. Grazas polas felicitacións na miña toma de posesión e, sobre todo, por aquelas que proveñen da máis sinceridade. Gracias, señor Caride. Decir que co programa benourense Persoal Técnico a Diputación financia técnicos para os concellos de menos de 20.000 habitantes que non son traballadores sociais, pero isto lle debe competer a Xunta. Coincidimos co que di o noso o compañeiro do BNG. A Xunta é a Administración a que ten que volver esta competencia. Dicir que tamén é hora de modificar a cuantía dos módulos económicos, dotar de máis cuantía, porque xa levamos uns anos cas mesmas, é dicir, para técnicos do grupo A2 16.815 parecennos insuficientes, así como para o técnico A1 20.229. Añadir, ademais, que, en canto á xustificación da subvención, hai que facer unha revisión integral da sede electrónica da Diputación en cuanto a poder ter os procedimentos electrónicos e os expedientes propios de cada concello e non ir todo a instancias xerais. E nada máis, o noso voto vai ser a favor. Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente. Bos días e benvidos a todos, compañeiros deputados e membros que están no público. Bueno, eu vou a matizar unha cousa porque vexo que todos os grupos aquí presentes coincidiron en decir que, se ben, esta é unha medida moi necesaria para atender os nosos servicios sociais, todos comentaron que era unha competencia impropia para nós que debería ser feito e desarrollado por a Xunta de Galicia. Eu simplemente lles vou a dar un dato, e é que non pode ser unha competencia impropia porque está regulado a través da Lei 13/2018 de 3 de diciembre de Servicios Sociais de Galicia, por certo aprobada na época do bipartito, e concretamente no artículo 63, que lles paso a dar lectura, dice: las diputaciones provinciales, de conformidad con lo previsto en la normativa de régimen local, proporcionarán asistencia económica, técnica y jurídica a los ayuntamientos en la ejecución de sus competencias en materia de servicios sociales, especialmente en la prestación de servicios sociales comunitarios básicos por aquellos ayuntamientos con menos de 20.000 habitantes. Este é o caso. Por lo tanto, de non cambiarse a lei, a competencia é a que é e nos corresponde, e como tal así se está aplicando dende o ano 2012. E dende a publicación do Decreto 99/2012 de 16 de marzo, son as deputacións provinciais, como ben di e recolle este decreto o que decía e marcaba a lei, as que deben proporcionar apoio aos concellos e mancomunidades en materia de servicios sociais. Non nos vamos a estender porque todavía temos moitos puntos importantes. Todos teñen na súa disposición o desglose da cuantía destas achegas e, efectivamente, podemos recoller moitas das súas sensibilidades que tamén se falaron por parte dos grupos na comisión. Podemos estar de acordo e, seguramente, por as condicións que neste momento e as dificultades por temas de reto demográfico que atravesa toda España, seguramente todo este tipo de achegas podan ser insuficientes en algún momento. O tema é o que é, os cartos son os que son e está regulado como está regulado. Por a nosa banda, e dado que, bueno, para non estender máis o debate e dado que todos os datos os teñen vostedes á súa disposición, non temos máis que decir. Moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, se non se plantexa, entón vamos a someter a votación este programa benourense Persoal Técnico 2020. Votos a favor? Unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao punto 9, que di a aprobación inicial do programa de asistencia a entidades locais para a xestión de servizos municipais do ciclo da auga para o exercicio 2020. Ten a palabra o señor secretario. Ben, a Comisión Informativa de Termalismo e Medio Ambiente foi a que dictaminou este programa de asistencia entre locais para a xestión de servizos municipais do ciclo da auga para o exercicio 2020, co voto favorable do Grupo Popular, de Democracia Orensana e de Ciudadanos Partido da Ciudadanía e a abstención do Grupo Socialista e do Grupo do BNG, se dictaminou favorablemente a adopción do seguinte acordo.
Primeiro, aprobar inicialmente o Programa de Asistencia a entidades locais para a xestión dos servizos municipais do ciclo de auga para o exercicio 2020. O contido cobra en poder dos señores deputados, bastante extenso, porque se recollen de forma detallada pois, o conxunto de prestacións técnicas de asistencia técnica ás entidades locais, así como a previsión dos prezos públicos polas ditas prestacións. En segundo lugar, someter a información pública por prazo de 10 días hábiles este acordo de aprobación inicial mediante anuncio na sede electrónica da Diputación Provincial e no Boletín Oficial da Provincia. As reclamacións ou alegacións que se formulen no dito prazo serán resueltas polo Pleno da Corporación e, no caso de non formular as alegacións, o acordo de aprobación inicial entenderase automáticamente elevado a definitivo procedéndose a súa publicación sen prexuízo da súa inmediata entrada en vigor. Moitas grazas. Abrimos un turno de intervencións. Ciudadanos, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Simplemente dar as gracias a Javier Bove, que é xefe de Servicio de Medio Ambiente de Servicio de Augas desta Deputación Provincial, por a súa gran explicación que nos deu nas comisións informativas sobre este punto do ciclo da auga. Como xa dixen en comisións informativas, e así o trasladei ao Grupo de Goberno, teñen o meu voto a favor. Moitas grazas. Venga. Si, de ter algún sentido a asistencia das deputacións provinciais, efectivamente, a colaboración cos concellos pequenos, nesta provincia 91 dos 92 que temos, para a prestación dos seus servizos. Tendo en conta que neste caso se ofrece a posibilidade de adhesión en función das necesidades de cada un e que esta é voluntaria, estamos de acordo con esta proposta. Que o que fai de algún xeito é ordenar e homoxeneizar a prestación dos servizos os concellos no ámbito da auga e do saneamento e, polo tanto, consideramos que esta proposta que trae a área de medio ambiente desta institución provincial é a caída que corresponde aprobar. Democracia Orensana. Sí, simplemente para sumarme ao que dice a compañera Monselama no sentido non só das informacións exhaustivas que fixo o señor Bove na comisión, sino tamén o espléndido traballo previo para elaborar destes programas de asistencia, certamente complexos, non a tarefa certamente complexa. Calqueira caso, como tamén dice o compañero do BNG, é o obxectivo fundamental dunha diputación é isto, e, polo tanto, non podemos máis que votar a favor desta proposta. Grupo Socialista. Sí, a complexidade de todo o ciclo de auga en todas as súas vertentes fan máis que necesario, digamos, esta colaboración da Diputación cos concellos pequenos nas tres vertentes, tanto, digamos, nos tres programas. Entonces, o noso Grupo Socialista está totalmente a favor e vai votar a favor desta moción. Grupo Popular. Gracias, presidente. Na brevedade que se impuxaron os compañeiros portavoces, eu seguirei na mesma línea. Simplemente dicir que estamos a falar dunha asistencia técnica, unha máis desta Deputación, que axuda a superar as dificultades que teñen os concellos para xestionar estes servicios. Teñan en conta un solo dato. Na provincia de Ourense, o maior dos problemas no servicio do ciclo da auga non é precisamente a dotación de infraestructuras, que tamén está aí, pero non é o principal. Segundo os datos da enquisa de infraestructuras e equipamento local, o 99,27% do núcleo da provincia, a gas, o municipio de Ourense, teñen redes de abastecemento das que a metade dos municipios a metade son municipais e abastecen, eso sí, o 77% da poboación. É dicir, hai en torno a 2.000 sistemas de abastecemento nesta provincia. 2.000. Xa digo, quitando o Concello de Ourense. Aproximadamente a metade, 1.000, están xestionados por comunidades de veciños. E outros 1.000 por os propios concellos. Si ben, como dixen antes, este asunto é máis complexo porque os concellos están xestionando o 77% da poboación, pero eso non quita de que os máis de 1.000, porque son algo máis de 1.000 sistemas de abastecemento que están xestionando as comunidades de veciños, algún momento os concellos teremos un grandísimo problema a hora de xestionar todo eso e teremos que prepararnos. Vou aclarar algo porque a mellor sale por aí nos medios e quede clara a postura da Deputación, que este programa
con este programa, o Goberno provincial quere impulsar unha xestión, está claro, máis eficiente e áxil destes servicios, mantendo un axeitado nivel de asistencia técnica aos concellos, aínda que se este a estudar, e a isto me refiro, por parte da Xunta de Galicia a constitución dunha empresa pública para a xestión integral do ciclo da auga, a chamada Sogama da Auga. Adiántolles, eso sí, isto todavía está moi verde, permítese má expresión, pero aínda que se concretase esta iniciativa do Goberno autonómico no momento en que se concrete, si se concreta, a Deputación de Ourense mantería o seu programa mentres houbese demanda e, ademais, xa que se trata dun programa anual, podería anularse no caso de que os concellos se aderisen a esta xestión integral proposta pola Xunta. En resume, unha ferramenta máis de cooperación cos concellos, unha máis, respetando, eso sí, a autonomía municipal que todos teñen. Nada máis, moitas gracias. Segunda quenda de intervencións non se plantexan, entón vamos a someter a votación esta aprobación inicial do Programa de Asistencia a Entidades Locais para a Xestión de Servizos Municipais do Ciclo da Auga para o exercicio 2020. Votos a favor? Unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao punto 10. Que di a aprobación definitiva da ordenanza fiscal reguladora das taxas do Servizo Intermunicipal Delegado de Recollida, Tratamento e Eliminación de Residuos Sólidos Urbanos e dos puntos limpos da provincia de Ourense. Ten a palabra o señor secretario. Ben, sí, neste caso tratase dun asunto que non foi dictaminado en comisión por cuestións que xa foron expostas na reunión da Xunta de Portavoces e doulle lectura a proposición da Presidencia na que se explica que, con data 25 de outubro de 2019, o Pleno desta Deputación aprobou inicialmente a modificación da ordenanza fiscal reguladora das taxas do Servizo Intermunicipal Delegado de Recollida, Tratamento e Eliminación de Residuos Sólidos Urbanos e dos distintos puntos limpos da provincia de Ourense, publicada no BOP de 4 de setembro de 2014. O dito acordo someteuse a información pública durante 30 días hábiles mediante anuncio inserido no BOP de data de 6 de novembro, rematando o prazo de exposición pública o vindeiro, hoxe, día 20 de decembro de 2019, data na que está prevista a realización do pleno ordinario da Deputación correspondente ao mes de novembro. Con data 29 de novembro, o Pleno do Concello de Castrelo de Miño acordou a adhesión ao ámbito de aplicación desta ordenanza fiscal provincial, solicitando nesa mesma data que a Diputación estimase esta solicitude a través do trámite de exposición pública. Considérase procedente estimar a dita solicitude que permitirá aplicar aos veciños do dito Concello as bonificacións previstas na modificación da ordenanza fiscal provincial. Dado que o trámite de información pública da ordenanza manterase aberto ata o 20 de decembro de 2019, ata as 24 horas do día de hoxe, e con fin de non ter que recorrer a celebración dun pleno extraordinario posterior para a aprobación definitiva da modificación, estímase conveniente tratar nesta sesión a alegación formulada polo Concello de Castrelo de Miño, procedendo á aprobación definitiva da modificación, de modo condicionado a que non se presenten outras alegacións, reclamacións ou suxestións no período de exposición pública. No caso de que efectivamente se presenten, a aprobación definitiva carecerá de eficacia ata a resolución expresa desas alegacións, reclamacións ou suxestións. No momento actual non me consta que se presentar ninguna máis, pero xa digo, ata que remate o día, pois o prazo seguirá aberto. E polo exposto se propón que, previa ratificación por maioría simple da inclusión do asunto na orde do día, ou non ter sido dictaminado pola Comisión, se adopta o seguinte acordo. Primeiro, estimar a alegación formulada polo Concello de Castrelo de Miño en relación coa aprobación inicial da modificación da ordenanza. Segundo, aprobar definitivamente a dita modificación conforme o texto aprobado o 25 de outubro de 19, coas seguintes adicións. No artigo 1 se engade a Castrelo de Miño, no ámbito da aplicación da ordenanza fiscal, e na disposición derogatoria engádense as ordenanzas fiscais que se derrogan a ordenanza fiscal reguladora das taxas do Servizo Municipal Delegado de Recollida, Tratamento e Eliminación de Residuos Sólidos Urbanos e Puntos Limpios do Concello de Castrelo de Miño, publicada no BOP de 2 de decembro de 2011 e a súa modificación de 15 de decembro de 2016. O presente acordo de aprobación definitiva queda condicionado a que non se presenten outras alegacións, reclamacións ou suxestións no período de exposición pública e no caso de que efectivamente se presenten, a aprobación definitiva carecerá de eficacia ata a resolución expresa desas alegacións, reclamacións ou suxestións nun pleno posterior. E, por último, ordenar a publicación do presente acordo, unha vez que adquira eficacia, e do texto íntegro da ordenanza coas modificacións aprobadas no Boletín Oficial da Provincia para a súa entrada en vigor conforme disposto no artigo 17.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Grazas. Grazas. Procede primeiro someter a votación a ratificación da inclusión deste asunto na orde do día. Votos a favor da súa inclusión? Unanimidade, moitas grazas, e despois da exposición do secretario, un turno de intervencións de grupos, non fan uso deste turno, entón sométese
a votación esta aprobación definitiva da ordenanza fiscal reguladora das taxas do Servicio Intermunicipal Delegado de recollida, tratamento e eliminación de residuos sólidos urbanos e dos puntos limpos da provincia de Ourense. Votos a favor? Unanimidade. Moitas grazas. O punto 11, o seguinte que imos a tratar, é unha moción do Grupo Socialista sobre o enlace entre a autovía A52 e os polígonos industriais da área urbana de Ourense. Ten a palabra o voceiro do Grupo Socialista. Bueno, moi bo día a todos e a todas, particularmente bo día ás persoas, aos homes e mulleres que veñen desde Verín, nun día tan acaído como hoxe, precisamente, para seguir a loitar por a defensa porque se manteña aberto o paidoiro. Tamén, por suposto, benvida a nosa compañeira Rosario, que tamén ven de Verín, e que precisamente no seu xuramento fixo alusión a esta loita que se leva trabando desde xa fai bastante tempo e que confiamos acabe en éxito. Dito isto, esta moción vai a tratar sobre un tema estratégico relevante de mobilidade. É un tema estratégico que ten que ver nada máis e nada menos ca área industrial máis importante de Galicia e, sobre todo, ca necesidade de que esa mobilidade que no seu día a Xunta de Galicia planificou se leve á práctica. Pero vamos a comenzar e vou dar lectura porque é importante aclarar as cousas antes de tratala con máis profundidade. A Xunta de Galicia está a executar unha demanda histórica para supostamente mellorar a conectividade do polígono industrial de San Cibrao das Viñas e a mobilidade de boa parte da área metropolitana de Ourense. É dicir, non se trata só de San Cibrao, trátase do polígono de Barreiros, pero trátase tamén da mobilidade de toda a zona. Así pois, hai meses que está en marcha a execución da denominada vía de conexión entre a autovía A52 e o polígono industrial de San Cibrao no seu treito entre a autovía e a Nacional 525, cun custe de 13 millóns de euros tras ser axudicada a obra en maio de 2018 cunha importante rebaixa sobre o valor estimado inicial. Inicial eran 17 millóns máis IVE e queda en 13 millóns máis IVE, 6 millóns menos do que inicialmente tiña orzamentado. Mas esta actuación non rematará cunha marxinación histórica do polígono de San Cibrao, que seguirá a ser a maior área industrial de Galicia e unha das maiores de España, sen unha vía de alta capacidade que acceda directamente, que será establecido ata os seus 4 millóns de metros cadrados de superficie, mellorando así cuantitativa e cualitativamente a competitividade das empresas asentadas e, o máis importante, a mobilidade dos empregados, empregadas e visitantes ocasionais. Que ocorreu con esta reducción de 6 millóns? Ocorreu que se rebaixou a categoría. No plan estratégico previsto precisamente para esta actuación, iba unha autovía con 2 carriles e queda simplemente transformado nunha vía normal, convencional, por un lado. E por outra parte, das intervencións previstas, só se está a desenvolver a primeira. E a primeira que remata, ademais, nun cruce a máis de 2 kilómetros, neste caso do polígono industrial. Polo tanto, nin directa, porque queda alonxada, e, en segundo lugar, perdendo calidade na capacidade de mobilidade. Isto é unha realidade. Este vial formaba parte do Plan Sectorial da Rede Viaria de Ourense e a súa área de influencia, aprobado polo Goberno de Alberto Núñez Feijóo en 2013, e que prevía unhas 40 actuacións sobre 135 kilómetros. Actuacións que, ademais, tiñan un importante montante económico, do que non se leva feito prácticamente nada. De feito, tiña que estar rematada toda a intervención, neste caso, dese enlace, no ano 2020. E temos que decir que só está feito dos 3 tramos iniciais, o primeiro, e ese primeiro está a acometerse neste momento. Tiñan que estar rematados os tramos no ano 2020, e é imposible. E é imposible porque nin siquiera dá tempo nin de redactar o segundo. Polo tanto, esta ronda A52 a 76 ten que tomar o pulo que xa se pediu no seu momento nunha moción que presentou e foi aprobada por o Partido Popular nesta mesma Deputación o actual deputado Álvaro, do Partido Socialista, e agora o que pedimos son 3 cousas moi sinxelas. Pedimos a execución completa do enlace, unha execución completa que xa tiña que estar feita. Pedimos tamén que se faga con características de autovía. E se se fai con características de autovía e se fai o enlace completo, o que teríamos neste momento é garantido o enlace directo, cousa que non temos neste momento. Como ambas as dúas cousas son competencia da Xunta de Galicia, só temos unha posibilidade, como todos sabemos, que é a de instar a que a Xunta de Galicia leve isto á práctica, como xa se fixera no 2015,
e dar traslado ao Consello de Goberno da Xunta de Galicia, que iso é, basicamente, o que pedimos con esta moción e confiamos ter o apoio de todos os grupos políticos. Moitas gracias. Seguinte intervención, Ciudadanos. Ten a palabra. Moitas grazas, señor presidente. En canto a esta moción, é un tema que a este grupo se lle escapaba de alguna maneira, entonces o meu traballo foi informarme e visitar aqueles asentes implicados neste senso, non? Polo tanto, tanto co alcalde de San Cibrao, coa parlamentaria de San Cibrao, e cos directivos da Asociación de Empresarios de San Cibrao estiven a falar e lle ensinei esta moción para que me trasladaran cal era a súa visión de futuro de cara a rematar o enlace ou o proxecto que se está a levar a cabo. Sí que teño que trasladar ao Partido Socialista e é que os directivos da Asociación de Empresarios do Polígono quedáronse un pouco descuadrados ao non entender como poden traer unha moción destas características e non ir a coñecer a súa opinión sobre esta necesidade. Entenden que teñen moitas necesidades e, sobre todo, que ao mellor ese proxecto que está encima da mesa, os tempos mudan e as necesidades cambian, e eles entenden que agora mesmo necesitan outro tipo de proxecto, porque eles entenden que, así mo trasladaron, que a vía de altas capacidades que vostedes propoñen nesta moción non é a máis adecuada, posto que non queren vivir enfrentados aos veciños de San Cibrao, e se fan vías de altas capacidades, o que van a conseguir son expropiacións. Entón, polo tanto, eles queren vivir en consonancia cos veciños, que hai algúns que viven moi achegados ao polígono, e entón consideramos, eles consideran que non é a solución, consideran que hai que ir da man, tanto empresarios como veciños, e consideran que esta solución que vostedes propoñen aquí en riba da mesa non debe ser a apropiada. Entón, eu por a miña banda, informándome, lóxicamente, de como está a situación e, sobre todo, informando de que é o que queren realmente os empresarios do polígono de San Cibrao, eu voume a abster nesta moción porque considero que o importante para traer unha moción deste calibre a esta institución ou a calquera outra, o máis importante é informarse e logo trasladar as opinións e as informacións e as necesidades deses empresarios. Entón, polo tanto, lle transmito, non me vou a opor, pero si me vou a abster ou entender que se necesita máis información para traer aquí unhos acordos moito máis amplos e moito máis definidos. Moitas grazas. Benegar, ten a palabra. Sí, bo día de novo. A verdade é que non sei, porque non tuve a oportunidade de reunirme cos empresarios, se prefiren a autovía ou a vía convencional, se prefiren que entre por un punto ou por outro, pero que está claro que onde remata a actuación non ten ningún sentido. Convídeos a visitar o lugar, é unha recta onde chega e ali rematou, non? Dende logo, eu considero que, visto isto, debemos insistir a Xunta que dé os pasos necesarios para, en contacto, por suposto, cos empresarios do polígono e os concellos implicados, se dé unha solución á demanda de conexión directa a K52. Eu xa lle trasladaba na Comisión Informativa que, dende logo, a xente que reside en Allariz me manifesta que vai seguir indo pola Nacional 525, posto que non lle tería ningún sentido acceder polo novo enlace. Que coa actuación en marcha consideramos que non queda conquerida os obxectivos de boa comunicación, como indicaba anteriormente, resulta ben doado observalo sobre o terreo. Por lo tanto, sí que consideramos que ha caído traer este debate a esta institución e vamos a apoialo, independentemente que despois sexa certo que as reunións ás que haxa lugar entre a Xunta de Galicia como administración competente para leválo adiante e os protagonistas, que serían os propios empresarios e empresarias do polígono empresarial de San Cibrao, de Pereiro de Aguiar, pois debería terse en conta
piden na súa moción instar a Xunta de Galicia para que, dunha banda, se complete a ronda entre a A52 e a A76, que ademais teña forma de autovía. Din na xustificación que a solución actual que está a construir a Xunta de Galicia nin crea a conexión directa real entre a A52 e o polígono nin mellora a mobilidade dos miles de traballadores que cada día se desplazan dentro da cidade. Incluso pon o exemplo de que dentro do centro da cidade do Parque de San Lázaro, pois os 12 kilómetros e os 12-13 minutos de ruta se trocarían en 21 kilómetros e aproximadamente 20 minutos. Ben, a primeira cuestión que hai que matizar é que este enlace non está planificado para darlle accesibilidade ás persoas ao polígono de San Cebrán das Viñas. Este é un enlace estrictamente de carga pesada para dar conexión da autovía 52 co polígono industrial, onde, dende fai tempo, se proxecta unha cidade do transporte. E este é o obxectivo originario desta obra. E, ademais, estuve en reunións fai tempo, en relacións empresarias que tuve eu. Ninguén traballador que traballa no polígono, e polas conversas que estamos tendo en relación ca elaboración do plan de mobilidade de Ourense, plantexa, baixo ningún concepto, trasladarse ao polígono de San Cibrao pola A52, é dicir, o camiño normal é a 525 ou a carretera a bella carretera 525 por Benposta. Non é, polo tanto, unha vía que sexa para a mobilidade dos traballadores. Insisto, é unha vía de conexión da A52 para a salida de tráfico de mercancías cara a Madrid ou cara a Vigo, Porto de Vigo ou incluso a futura Plisán, se é que en algún momento se chega a completar. Pero, ademais, isto generou conflito, porque xa no ano 2013 a oposición do Concello de San Cibrao das Viñas, composta polo BNG e polo Partido Socialista, pediu que este proxecto non se levara adiante. De feito, o PSOE dicía naquelo, e teño aquí o recorte de prensa, dicía que non consideraba nin óptimo nin adecuado o enlace do Parque Empresarial de San Cibrao das Viñas dende a Nacional 525 polo tramo en que se estaba, e pedían que se buscara unha alternativa. Dice, despois do dito, os veciños do polígono, coa adhesión indicaba Viviane Iglesias. Dice, lo que los socialistas proponen es que la corporación se manifieste en contra deste trazado perxudicial e que inste os organismos correspondentes da Xunta a cambiar o trazado e paralizar toda a execución do tema. E máis, incluso hubo unha campaña en change.org pola cual se pedía efectivamente que este proxecto se paralizaba e, entre outras cosas, alegábase que a conexión non cumplía con el mínimo de tráfico diario previsto, estipulado. Polo tanto, ben, ese dato hai que telo aí presente en conta. Outra cuestión que vostedes plantean é a súa integración no plan sectorial da rede viaria de Ourense e a súa área de influencia, o cual é certo, pero din que isto ten que se conectar entre a 52 e a 76. Pero, claro, a cuestión é que neste plan esa conexión coa 76 non existe, entre outras cuestións, porque a 76 non está diseñada de momento no entorno da cidade de Ourense. E máis, todavía se estaba reclamando fai pouco que se licitara o tramo entre a Veiga de Cascallá en Rubiá e o Barco de Valdeorras, e que se está ademais esperando polo trámite oficial para chegar a 76 o núcleo de Biobra en Rubiá. A cuestión fundamental da mobilidade no entorno da cidade de Ourense, entendemos, e neso estamos traballando desde o Concello de Ourense, e nesto xa mantuve en alguna reunión que a Consellería de Infraestructuras, é poñer en marcha definitivamente a circunvalación este. É dicir, que é o compromiso da conexión entre Benposta e a Nacional 525. Ese sí que é o verdadeiro enlace, o verdadeiro acceso de mobilidade dentro do centro da cidade, o polígono de San Cibrao das Viñas. E isto, efectivamente, é un proxecto que está aí, forma parte do plan viario, do plan que se va a impacto ambiental. Relacionados co plan de mobilidade é, sobre todo, o acceso ao polígono. Dentro do propio polígono, a Asociación de Empresarios do Polígono, que está en contacto connosco, preténdese elaborar un plan de mobilidade e en ningún momento se contempla nese plan de mobilidade
a cuestión deste enlace. Por lo tanto, nestes momentos, e partindo tamén dunha realidade que hai que ter, que unha vez que a obra está adxudicada e en execución, evidentemente a súa modificación, por lo menos hasta que se remate a obra, pase un certo tempo, non é incluso técnicamente viable. A obra tal e como está vai dar suficientemente servicio para a conexión dos vehículos de tráfico pesado a 52. E nada máis, non ten como finalidade a mobilidade de persoas e de traballadores cara ao polígono. Si é certo que posiblemente, en eso sí podría compartir con vostede, o remate deste enlace na conexión ca Nacional 525 a entrada do polígono podría mellorarse, pero tampouco é algo absolutamente imprescindible, xa que vai rematar a altura dunha glorieta e a partir de aí se entra no conxunto do polígono, porque non esquezamos que prácticamente o polígono industrial de San Cibriao das Viñas chega prácticamente aos límites da Nacional 525, por lo tanto non vexo excesivo problema en que rematei, aunque si é certo que se podría dar esa continuidade hasta a ubicación da famosa dos terreos onde se encontra, onde se está proxectando a central de transportes na carretera da Castellana. Ben, polo tanto, non penso, eu non comparto para nada, tampouco compartín no seu día, incluso como persoa que coñecía o tema, a construción deste vial. Ahora este vial se está construindo, e, polo tanto, hai unha importante inversión, e, polo tanto, se no seu momento non compartín a construción dese vial polo seu trazado, polas súas características e a agresividade do entorno, pois, hombre, ahora non podo compartir que se faga todavía moito máis agresivo convertindo ese trazado nunha autovía. Por lo tanto, nós vamos a votar en contra. Grupo Popular, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Señor Rodríguez Villarino, sin acritude, como diría o señor González, se hoxe fose o 28 de decembro, que non está lonxe, poderíamos chegar a entender esta moción, pero como non é así, é de inocentes, igual temos o xusto, aunque vostede poida pensar o contrario, teño que ratificarme sin remedio no xa exposto neste pleno ao denunciar un xeito de facer política baseado na manipulación e na falsidade. Isto, ou tamén unha manifesta incompetencia política, a saber, como pode vostede, señor Rodríguez Villarino, pedir a esta corporación que inste a Xunta de Galicia a completar a ronda este de Ourense, como se chama, cando é competencia do Ministerio de Fomento? Non sería máis ético pola súa banda demandar do Ministerio de Fomento que execute os 2 tramos que faltan desta ronda este para unir a autovía A52 ca futura autovía de Ourense-Ponferrada A76? E xa de paso, que licite dunha vez por todas o primeiro tramo doutra autovía, a A56, Ourense-Lugo, indispensable para esta circunvalación e tamén largamente demandada. Estou seguro de que non chegou a ler, ou non quixo ler, o Plan Sectorial Viario de Ourense e a súa área de influencia, do que fala na súa moción. Porque de telo realmente consultado e comprendido, vería como di textualmente, que o Ministerio de Fomento nos últimos documentos públicos de planificación recolle a execución da autovía A76 Ourense-Ponferrada e a futura ronda este de Ourense que comunicará a autovía A52 ca citada A76 da que se acaba de falar agora aquí. É dicir, Plan Sectorial Viario incorpora un vial denominado Ronda Este de Ourense que está na planificación do Ministerio de Fomento e di moi clariño tamén que o desenvolvemento e financiamento deste novo vial, no que vai incluído o enlace do polígono, correspóndelle ao Ministerio de Fomento. Resulta evidente, pois, que o que está a facer a Xunta de Galicia é adiantar o primeiro dos tramos dos que consta esta ronda este enlazando a autovía A52 e a autovía Celanova co polígono de San Cibrao. Polo tanto, a Xunta de Galicia sí que está a traballar para favorecer a conectividade, a mobilidade e a competitividade do polígono de San Cibrao, do Parque Tecnolóxico, e non nos olvidemos do polígono de Pereiro de Aguiar, o que vostede non menciona en ningún momento. Pero onde están os 2 treitos que faltan, que son competencia do Ministerio de Fomento? Que está a facer o goberno do PSOE para continuar este vial?
Pois mire, xa llo digo eu, nada. Tanto como nada que para facer realidade a Ronda Este deberíamos ter a autovía A76 Ourense-Ponferrada tamén de competencia estatal. E para ter a autovía A76 deberíamos contar coa autovía A56 Ourense-Lugo e nin siquera o Ministerio de Fomento está a avanzar co primeiro subtreito desta A56 que é Airas Vedras, Quintela en Ourense capital. Aínda máis, faltan 11 días para que remate o ano e o goberno do Partido Socialista, o goberno en funcións do señor Sánchez, aínda non licitou as obras desta variante cando os vixentes orzamentos xerais do Estado, e, repito isto, os vixentes orzamentos xerais do Estado, os que eran horribles, pero sirven para gobernar en funcións xa non sei cantos meses, os do ano 18, os do señor Rajoy, consignaban unha partida de 2,5 millóns de euros para a licitación dos traballos existindo claramente disponibilidade orzamentaria, polo que o único que é preciso é vontade política de licitar, pero polo que se ve non a teñen, porque un goberno en funcións, señor Villariño e señor Gómez Pérez, non é un goberno sin obrigacións, é un goberno con obligacións, e polo que se ve é en función solo por o que interesa. É máis, Lémbrolle que o señor Sánchez presentou a principios deste ano, non o olviden, falouse aquí tamén neste pleno, un proxecto de orzamentos para o ano 19, no que para este tramo do que falamos non existía consignación algunha, é dicir, nin licita o que había, nin consigna nada nos próximos. Espero que o novo goberno, con uns socios tan importantes, se acorden destas actuacións. Por certo, onde estaban vostedes nese momento? Pois polo que se ve, escondidos. En resumen, e para que lle quede clara a todos os cidadáns, o enlace da autovía A52 co polígono de San Cibrao forma parte dunha circunvalación a chamada Ronda Este que na contorna do polígono de San Cibrao, do Parque Tecnolóxico, do polígono de Barreiros e o Parque Empresarial de Pereiro de Aguiar, así como do proxectado Val da Rabeda, ten 3 tramos. O primeiro deles, o que está executando a Xunta, cunha inversión en torno aos 20 millóns de euros e que está executada no 70%. Outros 2 tramos, os que agora exixe o Grupo Socialista e que precisamente darían continuidade ao enlace que construa a Xunta, están asignados ao Ministerio de Fomento, tal e como recolle o Plan Sectorial da Rede Viaria de Ourense, e o seu grado de execución é 0. Polo tanto, faltan vostedes a verdade, señor Rodríguez Villarino. Eu digo claramente que están vostedes, ou polo menos intentan manipular a opinión pública, porque a Xunta de Galicia, co total apoio deste goberno provincial e en resposta a unha antigua demanda dos empresarios, decidiu dar paso e construir un enlace para favorecer a conectividade, a mobilidade e a competitividade das empresas instaladas nese cinturón industrial. Unha conexión rápida e segura ca autovía 52, e non o digo eu, senón os empresarios, os que parece que vostede non consultou, e que permitirá reducir a siniestrabilidade, a contaminación acústica e a conexión viaria que sufren os veciños do polígono, que move por estrada máis de 3 millóns de toneladas de mercancías ao ano, equivalente a 120.000 camións. Un enlace que reduce o 60% do percorrido actual para chegar ata a autovía, percorrido actual que provoca a perda d'1 millón de horas ao ano. Realmente pensan vostedes, ou vostede en concreto, señor Villariño, que poden manipular a realidade para facer crer á ciudadanía que os gobernos do Partido Popular non están a apostar por o desenvolvemento da maior área empresarial de Galicia? Ningún pode poñer en dúbida o compromiso deste goberno provincial co polígono de San Cibrao, apoiando, sin dúbida algunha, cantas iniciativas nos presentan desde a Asociación Empresarial e mesmo asumindo unha tarefa de vital importancia para a seguridade das empresas como é o Servicio de Emerxencias e Incendios. E aínda máis, pois o pasado 6 de novembro o presidente da Xunta de Galicia
avanzou a súa intención de propoñer ao Parque Tecnolóxico de Galicia que poña a disposición do polígono de San Cibrao 421.000 metros cuadrados de terreos para consolidar o seu liderado e dar resposta á demanda de superficie empresarial. Falan tamén na súa moción de mobilidade dos traballadores. Tampouco se deron por enterados, señor Rodríguez Villarino, do anuncio da posta en marcha en xaneiro do plan de transporte co que o polígono pasará a estar servido por un total de 14 rutas de transporte interurbano, o que supón un incremento de casi o 50% no número de frecuencias de autobús. Se o sabe, ocultouno. Señor Rodríguez Villarino, con esta moción, vostede e o seu partido, se a asumen como tal, perden calquera credibilidade porque son vostedes os que non fan absolutamente nada polos empresarios. E máis, se ao final consiguen formar goberno con eses socios tan especiales de Podemos, Bildu, Junqueras, etc., van quedar retratados cando chegue o momento, que chegará máis cedo que tarde, polo que se ve, no que se poña enriba da mesa a petición dos empresarios dun estudo que defina a construción dunha estación de ferrocarril para mercadorías dado o crecemento do polígono e das cargas que se moven. Esperamos que postura adoptarán ao respecto. Por certo, un proxecto que os nosos representantes, os do PP en Madrid, se comprometen a plantexar nesta legislatura. Espero que os de vostedes tamén. Ou que pensan facer vostedes entón, señor Villarino? Calar unha vez máis? Espero que mo diga. Anúnciolles, por tanto, que votaremos en contra da súa moción por extemporánea, oportunista e chea de demagoxia que o único que pretende é manipular ou desprestixiar unha obra de vital importancia e largamente demandada, como vostede dixo, para a maior área industrial de Galicia e tamén para o Parque Tecnolóxico e para a área empresarial de Pereiro de Aguiar. De momento, nada máis. Moitas gracias. Ábrese unha segunda quenda de intervencións. Ten a palabra o Grupo Socialista. Sí, bueno, vamos a volver ao positivo e olvidar algunhas cousas, porque senón teríamos moito que falar, e vamos a falar de todas maneiras, porque vamos ter tempo hoxe, señor Plácido. En calquera caso, teño que comentarlle a compañeira de Ciudadanos que vamos a ver, non é só neste caso que digan os empresarios do polígono, sino tamén o que dixeron os técnicos da propia Xunta de Galicia e o que dixeron outros moitos empresarios que están moi preocupados con este enlace. E están preocupados, entre outras cousas, porque ten unha pendente do 6%, e eses camións de carga e descarga quero ver eu como baixan por aí, porque de feito, a Petancor, que creo que non é sospeitoso de nada, decía esta asociación que eles non ven precisamente eso. En todo caso, hai unha confusión bastante notable en todo o que están dicindo uns e outros, non falo da señora Lama, falo de que o problema é realmente que hai un enlace que non se chegou a facer, que no seu día é incomprensible que non se fixera, que era o de Componte a Noalla, non este outro. Un enlace que iba directamente precisamente a dobles viais que xa estaban construídos por a propia Xunta de Galicia, pero que por a posición veciñal, nese caso non se levou á práctica. Entendido? En este caso, o que si ocorre é que con esta outra obra, que é unha cousa totalmente distinta, planificouna e introduciuna no propio plan a Xunta de Galicia. O que pasa é que algunhas persoas, neste caso, non se dan por enteradas. E non se dan por enteradas, como, por exemplo, neste caso, teño que falar do señor Plácido, que ten o perfil característico do maltratador. É dicir, é unha persoa que di, primeiro non, sen acritude, e acto seguido, chámame a mí manipulador, falsedade e incompetencia política. Faltalle algo máis por decir? Eu penso que non. Debe ser porque, agora que ten dedicación exclusiva, xa pode dedicarse en corpo e alma a calumniar permanentemente nos plenos da Deputación Provincial. Bueno, adiante, porque cada un defínese por as súas palabras. En todo caso, teño que dicirle que vostede non sabe ler, ou non entende, ou non ten comprensión lectora, porque o que ven xustamente nesta planificación é que son 3 tramos, efectivamente, pero ten que facer, neste caso, a Xunta o primeiro e o segundo, e o terceiro, o que enlaza ca futura autovía que ven desde Ponferrada e todo eso, o que ten que facer o Estado. Como vai a facer se o primeiro non está rematado? Mire, ademais, foi que a conselleira outro día, e dice, execución do vial que conectará directamente o parque empresarial, mentindo, porque isto non conecta directamente. Sabe cal conecta directamente? Conecta directamente o segundo,
O segundo, que eu sí que me levo as cousas, e non falo por boca de outros que seguramente o asesoraron mal, o segundo tramo é do que salen dous viais que se conectan directamente, non a través dunha autovía, sino son dous viais que salen desa autovía inicial que había, son os que conectan directamente co polígono de San Cibrao. Pero como os empresarios, a ver, onde me poden decir, como que os empresarios non queren unha autovía para conectar as mercadorías co propio polígono? Pero de onde sacan iso? O que sí é certo é que se perden 6 millóns de euros. E miren, que cousa tan curiosa que o día a propia moción esquécense en todas partes. Eu tamén me esquecín adrede porque sabía que o iban a ocultar, non? Neste caso, pois miren, o novo porto exterior da Coruña, onde apenas hai empresas instaladas, nada que ver co polígono que temos aquí, leva neste caso un investimento de 80 millóns de euros. 80 millóns de euros. E aquí non van 20, non engaña a xente. Non van 20. Aquí son 13 millóns máis IBE, que son 15, e inicialmente eran 17 máis IBE, que son 20. Que curioso, hai que decirlo, que isto dá que pensar, verdad? Son destas cousas que un dice, vamos a ver, temos aquí neste caso o proxecto, non, de Vial. En este proxecto de Vial, dice, entre outras cousas, e isto, señor Caride, vostede creo que, supoño que se dedica á abogacía, e que os técnicos da Xunta algún valor terán para estas cousas, non? Dice, no estudio informativo, vou a ler literalmente, non? Estudio informativo e estudio de impacto ambiental de la nueva carretera de conexión de la A52, está en castellano, é a Xunta, con la Nacional 525, Polígono Industrial de San Cibrao, Valdarrábeda, clave OU, todo isto, unha serie de números, aprobado provisionalmente mediante resolución de 25 de agosto y sometido a información pública el 8 de septiembre de 2010, ¿vale? E dice aquí, estudio informativo y estudio de impacto ambiental de la nueva carretera de conexión de la A52 con la Nacional 525, Polígono de San Cibrao, Valdarrábeda. Es decir, tráficos que deben utilizar y que utilizan parcialmente la autovía A52 se ven obligados a transitar por la Nacional 525 para su acceso a este polígono. La inexistencia de una conexión directa entre la autovía A52 y la Nacional 525 en el entorno del polígono de San Cibrao das Viñas provoca problemas de congestión de tráfico en estas carreteras. Esto dará lugar a incrementos notables en los tiempos de recorrido y provocará problemas de seguridad vial. Por ello, se considera necesaria la ejecución de 2 nuevos viales. Uno que permita establecer una conexión entre la autovía A52 y la carretera nacional 525, que evite la incorporación del tráfico de medio y largo recorrido a esta carretera, y otro vial que canalice el flujo de vehículos generalmente pesados entre el polígono de San Cibrao y el futuro polígono de Valdarrábeda. ¿Vale? Isto está posto aquí, señor Plácido, a ver se lemos un pouquiño os proxectos e non acusamos aos demais sen saber que os demais sí que os coñecemos, entendido? Entón non diga cousas que non son certas. Por lo tanto, é vostede o que minte, é vostede o que minte. E aquí pone, las características básicas del trazado tenidas en cuenta a la hora de desarrollar las distintas alternativas fueron las siguientes. Para la conexión de la carretera nacional 525 con la A52 se consideró un vial clasificado dentro del grupo 1 de la norma 31-IC, trazado con calzadas separadas y una velocidad de proyecto de 80 km/h, un radio mínimo de 250 metros, una pendiente máxima del 6%, la pendiente mantena, y una sección de tipo calzadas separadas con 2 carriles de 3,5 metros de anchura por sentido, arcén exterior de 2,5 metros e interior de 1 metro, mediana de 2 metros y bermas, non sei que é, bermas, sinceramente, de 1,5 metros. 2 carriles. Ademais, feito de modo como autovía, posto por a Xunta de Galicia. Xunta de Galicia, isto non é unha teima nosa, e vostedes renuncian a isto. Está ben sabelo. E mentres en Coruña gastan 60 millóns de euros, aquí baixan nada máis e nada menos 6 millóns de euros no primeiro tramo. O segundo tramo, que é competencia, repito, competencia e infórmese, e non descalifique, por favor. O segundo tramo é competencia da Xunta de Galicia e o terceiro tramo, que xa queda na parte exterior, unha vez circunvalado o polígono de San Cibrao, mire os planos, entérese o ler os planos, esa parte é competencia do Estado. Pero como vai empezar o Estado a facer nada se resulta que os tramos que ten que executar a Xunta de Galicia non se comezaron? E este segundo que veu outro día a conselleira Etel Vázquez, por certo, a mesma que lle deu me gusta un tuit onde decía que estaba co paritoio de Verín, terá os seus problemas con Feijóo, supoño, ou a mellor equivocouse, que é o máis probable. O certo é que neste caso, a verdade non é máis que unha, e está posta por escrito por o propio Partido Popular, que é o que está rexendo neste caso a Xunta de Galicia. Que estamos pedindo nós? Que estamos pedindo nós? A quen tacha de persona que fai unha petición extemporánea. Oiga, estamos pedindo que di a propia Xunta.
A ver, se lemos os proxectos, a propia Xunta di que ten que facer 2 carriles con autovía, e ora desdícese. A Xunta di que ten que facer unha conexión directa, ven aquí a consellera e di que hai unha conexión directa, e é falso, porque está a 2 kilómetros. Ou non sabemos ir hasta ali e verlo in situ. O que pasa é que, para algunhas persoas do Partido Popular, ver as verdades costalle moitísimo. Nin siquiera tendo as de diante. E, en todo caso, con tal de mentir, non pasa nada. Míntese e xa está. É así de fácil. E, por tanto, demagoxia. Demagoxia de quen? Mire, no ano 2015, na moción aprobada aquí, pedíase o mesmo, instar a Xunta de Galicia que axilice e dote de máis orzamento o enlace do polígono industrial de San Cibrao que a autovía A52. A ver, extemporáneo? Instar a Xunta de Galicia a redacción e execución do citado enlace. É dicir, fixo o primeiro tramo, o segundo tramo nin comenzou coa redacción. E isto, votaron ustedes que sí daquel momento, pero hoxe é demagoxia, extemporánea, forma parte dunha maniobra de manipulación, de falsidade, de incompetencia política. Siga. Ese tipo de cousas califican a quen nas di, non a quen nas recibe. En todo caso, a altura ética súa e a miña son bastante distintas, afortunadamente para min. Mire, se eu tuvera que creer na Ourense que usted cree, abdicaría ahora mismo ou apostataría. Porque, de verdade, non teño nada que ver con vostedes, porque eu non engaño a xente continuadamente durante 32 anos. Nin engaño, cando temos aquí un proxecto da súa propia Xunta de Galicia. Oiga, de verdade, parece que isto redactou o Partido Socialista. E, ademais, é unha cousa moi curiosa. Isto chamoume moito a atención. Isto é casi materia de análise bastante sesudo. Sí, sen dúbida. Se tuviera un diagnóstico, pois teño rápido. Pero mire, aquí temos aquí feito unha memoria do Plan Sectorial da Rede Viaria de Ourense aprobado no ano 2013, e sabe que cantidade lle puña para o enlace da A52 que a A76? Non o sabe porque non o leo. Pois mire, ponlle unha cantidade de 15.300.000 euros. Que curioso. 2 anos despois, licita por 6 millóns máis do que sale aquí. E, finalmente, axudícase por a mesma cantidade a Copasa. Que curioso. Verdad? Que coincidencias ten a vida. É dicir, orzamenta, parece que é o orzamento real, licita por 6 millóns máis, e despois, na axudicación, é outra vez o que estaba ao principio. Alguén sabía dos números. Bueno, mire, podemos falar de tantas cousas, verdade? Pero, mire, como neste caso estamos a falar de algo que eu non podo entender. Mire, máis alá das filias e fobias, que son lexítimas, como verá, eu non lle falo de acritude, nin cousas por estilo, o que teño que decir, digo yo directamente. Neste caso, o que teño que decir é que a vostede é incomprensible que non apoyen o que di a propia Xunta de Galicia. Que non apoyen. E, mire, digo lle máis, é importante a mobilidade. Vou dicir algo ao señor Caride, que fala do enlace nuclear, según a mobilidade de Benposta, neste caso, con o polígono, non? A ver, se iso é a clave da mobilidade, léase tamén enteiro todo o proxecto. Porque hai cousas moito máis importantes que esas, pero esas non lles vou contar eu, leve traballo que xa as contaremos nós onde teñamos que contalas. E mire, Cronos é unha empresa de 300 empregos que se vai a situar precisamente nese entorno, que vai necesitar de tráfico adecuado e de viales adecuados para conectarse. Isto é de febreiro de 2019. Con unha autovía iría moitísimo mellor todo, sen dúbida ninguna. Ora que a quitamos, pois nada, Coruña 60 millóns de euros, nos perdemos 6, quedámonos tan anchos en 13, non pasa nada. Temos 5 novas máis extensións de empresas, isto se leu no ano 2018, tamén que se van a colocar aí, e temos colectivos que alegaron contra a A52 por problemas como as pendientes, a dificultade para conectarse, como é a Petancor. Desde a Asociación de Profesionales del Transporte de Mercancías de Ourense a Petancor señalan que en sentido Vigo de entrada ou de salida non tiene sentido subir hasta Rante para despois bajar a Ourense, é dicir, vanse negar a utilizar ese trazado. E vanse negar tanto sexa con autovía como sen autovía, porque o trazado inicial, que era o que realmente tiña que haberse levado a práctica, non se fixo. Ora, cunha pendente do 6%, vamos a ver canto sabe vostede de camións de mercancías. Eu xa lle digo que nada, pero por o que din eles, é moi complexo utilizar esa vía. Vamos a ver que vía vanse poñer a utilizar. Pero mire, eso non é asunto de discusión desto, porque creo que cousas que están da súa competencia da miña non deben tratarse aquí. O que debe tratarse aquí é que se cumpla, que é o único que pedimos, e vostedes votan en contra, que se cumpla o que planificou a Xunta de Galicia, que non nos resten
que deixen de discriminar esta provincia permanentemente. Ahora quitándolle unha autovía, deixando con vial normal e corriente. E que, ademais, que o fagan en prazo. Tiña que estar rematado o segundo tramo, señor Plácido, no ano 2020 rematado. No ano 2020 rematado. E resulta que o segundo tramo non está nin redactado. Nin redactado. E do primeiro, a conselleira di que está feito o 70%. Eso dio ela. Porque se vostede vai ali, como fun eu, e o comproba, gustaríame saber como é o 30% restante. Porque a ollos vista de un neófito, que eu sono, e recoñezo, pois o mellor si que é o 70%, a mí non me parece. En calquera caso, é incomprensible que veña aquí a atacar ao goberno do país cando non corresponde. Eu non veño a atacar a Xunta de Galicia. Veño a decirlle a instala, como no ano 2015, e a instala a través de vostede, como se fixo no ano 2015 e aprobouse, a instalo a que a Xunta de Galicia cumpla. Pero vostedes, incomprensiblemente, asombrosamente, descaradamente, están a outras cousas. Están a criticar ao goberno do Estado que se faga ou non se deixe facer, se non vimos a falar deso. Están tamén criticando o Partido Socialista chamándolle a esta moción extemporánea, oportunista e demagóxica. Dígalle vostede a conselleira. E dígalle vostede tamén ao señor Feijóo que foron os responsables e siguen a ser, de momento, hasta maio ou setembro. Xa veremos cando fan as eleccións en Galicia. Siguen a ser os responsables destas cousas. Despois, noutro momento, xa terá vostede a oportunidade de traer esta mesma moción para instarlle a futura Xunta de Galicia que faga as cousas que non fixo esta. De momento, nada máis, porque eu xa acabo aquí, que é unha lástima. Ciudadanos, cando queira. Moitas grazas. Brevemente, simplemente, pois volver a explicar o meu posicionamento e que eu considero que é necesario escoitar a todos os xentes implicados para chegar a unha conclusión, e considero que o que falta nesta sala hoxe é iso. Tamén dicirlle ao Grupo Socialista que ten un dato erróneo, ou eso me trasladan os directivos do polígono de San Cibrao, e que non son 4 millóns de metros cuadrados, sino que xa pasa dos 5 millóns de metros cuadrados de superficie, e que me volveron a incidir de que non queren unha autovía, ninguna vía de alta capacidade, que pretenden buscar outras alternativas e outras solucións, porque, volvo a repetir, eu creo que o consenso entre a cidadanía e a empresa é importantísimo, e máis aínda cando o núcleo rural de San Cibrao está moi pegado ao polígono. Por lo tanto, eu considero que o que temos que avanzar e o que temos que chegar é a propiciar pois unha mesa de xestión e de debate sobre este tema para chegar a unha conclusión que sea beneficiaria tanto para os empregados como para os empresarios e para os veciños. Tirarnos os trastos aquí para decir que tú dixeches e que a Xunta dice que o Estado fai e que agora toca a quen. Non, o que temos que facer, señores e señoras, é sentarnos todas as institucións, sentarnos todos os grupos políticos que gobernen nas distintas institucións e buscar unha solución, pero unha solución que lle guste a todos os axentes implicados, volvo a repetir. Por lo tanto, eu non podo votar a favor dunha moción na que unha institución e unha asociación de empresarios me din que non están de acordo para nada nos acordos levados a cabo nesta moción. Entonces, decirlle ao Partido Socialista que considero que é importante escoitar para avanzar. Así que o meu voto, repito, vai a ser abstención. Moitas grazas. BNG, non fai uso do seu turno. Democracia Ourensana, cando queira. Sí, brevemente. Mire, señor Villarino, dixo vostede que eu non sei nada de transporte. É a actividade económica da miña familia toda a vida, con empresas de transporte sentadas no polígono industrial de San Cibrao das Viñas. Incluso eu xerenciei a empresa do meu pai cando non pudo seguirla compatibilizando ca miña actividade de abogacía. Coñezco o polígono de San Cibrao, coñezco a Asociación de Empresarios do polígono de San Cibrao, coñezco a situación. Mire, vostede leu os informes da Xunta. Efectivamente, usted dixo que este vial está previsto un tráfico a medio e largo percorrido. Iso que dixen na primeira intervención, que era a conexión ca A52, medio recorrido, cara a Vigo e cara a zona de Pontevedra. Largo recorrido, cara a Madrid. Non é un vial de conexión de mobilidade ca cidade. Vostede falou de que plantexa unha vía de 2 carrís. Por definición legal, unha vía de 2 carrís é unha carretera nacional, porque as autovías de autopistas defínense como calzadas independentes. Non sei se o leu, pero, bueno, calquer caso non vou entrar nese tema. Eu plantexelle unha realidade que coñezco e desde fai moito tempo. Vostede desprecia ao enlace de Benposta que a 525 é un vial de pouco máis de 1 quilómetro e medio, que é un vial que
sirve de conexión ao polígono, bifurca o tráfico, nós temos o tráfico, o problema de tráfico que temos na cidade que a relación co polígono é que os dous viales de conexión do polígono que utiliza a xente é precisamente a carretera de Imposta por un lado e por outro lado a Nacional 525. Ese é unha obra sinxela, fácil, ten un coste, efectivamente, ten un coste, e estamos intentando facela. En canto á conexión do polígono, xa lle dixen, igual que sucede con outras cuestións e con outras obras que están levando, o que non podemos enganar a ciudadanía. É dicir, cando unha obra está o proxecto aprobado, o proxecto en execución, é dicir, que se fixeron as expropiacións pertinentes, que se adxudicou e que as obras están en curso, evidentemente, hai un momento que é o punto sin retorno, é dicir, aí non podemos modificar o proxecto, nin modificar os trazados. E, por lo tanto, pedir que se paralicen obras ou pedir que se modifiquen os trazados ou que se revisen os proxectos non é o momento. O que ten que facer é rematar esa obra e entrar a xuízo. Xa lle dixen que eu, personalmente, polo meu, e aquí xa estou falando a título personal, nunca estuven a favor do trazado desa conexión e da súa variante, das dúas variantes que se plantexaron. E, polo tanto, non penso que nestes momentos sexa o máis idóneo, entre outras cousas, imagínese o que é a duplicidade de coste. Tamén é certo que temos que medir as cuestións en termos de inversión, de investimento. E eu concordo con vostede, a pesar de que igual en eso non concordo no meu socio de goberno, que a investimento no Porto Exterior da Coruña é algo inaudito, xa o dixen moitas veces, pero non sempre se miden as cuestións en términos de investimento, hai que medir as cuestións en termos de oportunidade, en termos de necesidade, de practicidade, e, como dice a compañeira Montse Lama, evidentemente, eu penso que antes de presentar esta moción debería escoitar as persoas que realmente teñen máis interés en este tema, que son os empresarios do polígono, porque eu coñezco a súa opinión, e non me parece tampouco moi correcto que dixo nun primeiro momento que non só había que escutar aos empresarios, o sea, que se os empresarios do polígono, as empresas que teñen o sustento económico do entorno da cidade de Ourense, basicamente a provincia, non se lle escuita nunha cuestión relacionada ca comunicación, ca mobilidade, pois, home, pareceme sorprendente que diga eso. Penso que hai que escoitar, sobre todo, os interesados nestas cuestións, como se escoitan en outras. Eu simplemente, sin maior acritude e sin entrar en disquisicións políticas, porque eu, entendo que o debate político é tenso e intenso, eu aquí collería aquelas vellas palabras daquele entrenador do Deportivo da Coruña, non, Arsenio Iglesias, que dicía, hombre, non vai ser todo política. Ás veces non vai ser todo política, a veces hai que descender as cuestións concretas e as necesidades do día a día e o que necesita a xente, e non facer desto pois unha causa, unha guerra política e unha dialéctica como acabamos de escoitar aquí. Calquer caso, sin acritude, eu lle dou a miña opinión. E eu, como coñecedor desde fai muitísimos anos desta cuestión, penso que esa proposta que vostedes traen aquí pois non é a proposta máis asentada. Tamén teño que concordar co que dixo o señor Plácido en canto aos compromisos do Estado Central respecto da construción de unha serie de viais que afectan o entorno da cidade de Ourense, como é a A76, como é a futura autovía de Lugo, como é o primeiro tramo desa futura autovía de Lugo, que é a variante norte da cidade, que é algo absolutamente imprescindible para poder desenrolar o Boulevard Termal, por certo, un maravilloso proxecto, foi presentado polo seu partido fai tempo, pero que leva desde o ano 2011 parado porque non acabamos a liberación dese ramal de acceso a traverso hacia a A52 pola zona do Pino de Outariz. É dicir, non empecemos a discutir quen ten a culpa. É dicir, o que temos é que procurar que se fagan as obras e se fagan os investimentos. En este caso, e aí concordo co señor, co portavoz voceiro do Partido Popular, en este caso ten muitísima culpa Fomento, porque quen está paralizando o entorno todo do plan viario de Ourense e a comarca é o propio goberno central. En este caso, a Xunta está cumplindo, ben, mal, pero está cumplindo. Pero é que o Goberno Central nin siquiera empezou, realmente nin está licitado, nin se sabe nada da licitación, nin do tramo da variante norte, nin tampouco sabemos onde está ou cando se espera tanto a autovía de Lugo como a 76 autovía de Ponferrada. Por tanto, neste caso, vostedes que teñen representantes políticos tanto en Santiago como en Madrid, fagan o traballo de exixir o que hai que exixir para a cidade de Ourense. Nada máis. Grupo Popular. Gracias, presidente. Moi brevemente, señor Rodríguez Villarino.
vostede ven aquí, tenos por costumbre, repartindo, non sei se ten o síndrome de profe gruñón ou algo así, ven aquí repartindo notas, aprobados, suspensos, sobresalientes. A usted sempre se dá unha matrícula de honor. Os demais non sabemos nada, non sabemos ler, non sabemos... Bueno, creo que o fai na súa casa para non fala connosco, os que estamos enfrente. En todo caso, dentro da súa elegancia, chamoume mentiroso varias veces. Supoño que para chamarmo hai que o dicir de algún xeito. Eu non sei como chamarlle a usted manipulador e que basea moitas intervencións en falsedades. Admítolle, por Dios, non quero clases de usted, pero por unha excepción que confirma a regla, dígame como yo teño que decir. Porque se yo direi elegantemente para que non se sinta molesto. He dito isto, teño dedicación exclusiva, evidentemente, e creo que me la gano, con creces, con creces. Vostede xa o poño en duda. A de vostede xa a poño en duda. Eu, por lo menos, traballo en pro da provincia e desta Diputación. Vostede non sei a que se dedica, aparte de montar espectáculos, ás veces, diante de pancartas e fumes e cousas desas, non? E simplemente lle fago unhas preguntas. Donde estaban vostedes para alegar o que se está facendo nesta obra de vital importancia para toda esa área industrial de Pereiro, Parque Tecnolóxico, Polígono de San Cibrao? Donde estaban vostedes cando se fixeron os estudios previos e se redactou o proxecto para aportar ideas? Supoño que non estaba usted ainda moi metido en política e como os seus compañeiros de Santiago e del resto del mundo pois non lle chegan á suela do zapato, pois chegou usted como redentor desta provincia e salvador da patria, e espero que nos indica como se fai eso, que ao mellor copiámoslo, Que pretenden agora? Poñer en dúbida unha obra de tanta importancia para unha área industrial como a que acabo de citar, cando se está executando xa, e usted pon en duda o 70%, eu teño que me fiar dos datos técnicos, vostede, como só se fía de si mesmo, pois igual eso tamén é mentira. Por que oculta vostede maliciosamente, supoño? Porque como é tan inteligente e lo sabe todo e os demais somos unhos piernas, como oculta vostede as competencias do Ministerio de Fomento nesta ronda a que nos referimos? Díganos tamén os 2,5 millóns dos presupostos Montoro malignos e horribles para este país, por que non se executan? E por que o proxecto de presupostos que presentaba o señor Sánchez para o ano 19 que non foron adiante non preveía nada para isto? Un conselliño navideño, señor Rodríguez Villariño, dende a miña humildade, dende a miña ignorancia, dende todos eses calificativos que usted me queira por, un conselliño navideño. Non siga vostede por ese camiño, senón vai acabar guisándose na súa propia salsa. Moitas gracias. Breve turno de peche, Grupo Socialista. Sí, bueno, teño que dicirle a compañera de Ciudadanos que, bueno, sorpréndeme todo isto dos empresarios, non? Porque eles, aí ten razón o señor voceiro do Partido Popular, tuveron tempo de alegar, nese caso contra o doble vial, non o fixeron, sorpréndeme moitísimo, non de todos os demais que se manifestaron abertamente. Teño que dicir que eu intentei en varias ocasións, non agora mesmo, noutro ámbito, quedar cos empresarios do polígono de San Cibrao, e sempre se me negou, cousa que non ocorreu cos de Barreiros, teño que dicilo, É dicir, ali non había nin problema ningún, pero dixérame daquele momento o presidente do polígono de Barreiros, aposto que queres a que non te reciben por ser do Partido Socialista. E, bueno, veremos, de momento doulle a razón, pero estou disposto a falar con eles, claro que sí. Claro que sí. Sorpréndeme moitísimo que unha agrupación de empresarios desprece melloras dun trazado. É dicir, non podo entender que non queira, además voulle decir claramente, porque, a ver, vostede tuvo unha empresa de transporte, mire, sabe máis do que eu pensaba, porque, sinceramente, señor Caride, descoñecío, pero voulle ler novamente, e a ver en que me confundo, e a ver se isto é unha vía convencional de 2 carriles. Mire, voulle ler novamente, Las características básicas de trazado tenidas en cuenta a la hora de desarrollar las distintas alternativas, estamos falando, neste caso, da conexión da A52 co polígono, decía, para la conexión de la carretera nacional 525 con la A52 se consideró un vial clasificado dentro del grupo 1 de la norma 3.1-1-IC. Bueno, hasta aí non dice moito. E ahora dice, trazado con calzadas separadas, y una velocidad de proyecto de 80 km/h, un radio mínimo de 250 metros, una pendiente máxima de 6% y una sección tipo calzadas separadas con 2 carriles de 3,5 metros de anchura por sentido, arcén de 2,5 metros e interior de 1 metro. Si é unha carretera convencional que vaixe Dios e que vexa. Non o que se cambiou agora, pero no proxecto isto é unha autovía toda a vida.
No, bueno, memoria, vale. Ahora o problema é que era unha memoria. Bueno, mire, este é o que se cambiou. Eu quero, a ver, volvo a repetilo, non quero confundir, nin manipular, nin dicir cousas que non son verdade, por eso leo un documento da Xunta, que fala de que isto era unha autovía. Era unha autovía. Bueno, estaba mal, ahora está ben sendo o mesmo trazado sin ser autovía, claro, sen dúbida ninguna. Ese é un gran logro, Pero mire, a ver, cando eu digo que non só empresarios, non quero dicir que non conte cos empresarios, non terxiverses as miñas palabras. Quero dicir que tamén os empresarios, claro que sí, pero hai moitas clases de empresarios e non todos están representados precisamente no polígono de San Cibrao. E hai máis polígonos. Certamente ese trazado eu e calquera que o vexa, hai outras alternativas que houberan sido moito mellores, porque o 6% dependente, vostede se é dunha empresa de transporte sabe o que significa, non o quere nadie, nin antes, nin agora, nin despois. Non o quere ninguén. Di que non é a proposta máis axeitada, pois diga a Xunta de Galicia. Porque é que na fixo. Isto non o fixo o goberno de Pedro Sánchez, Esta é unha proposta da Xunta de Galicia, entonces non sei onde está o problema. É que algo é que é tan asombroso, Por favor, non interrumpa o que voceiro. é tan asombroso que, bueno, eu quedo así, claro, de profe gruñón, home, non sei, eso digo vostede, pode preguntar ao señor Pablo que lle din clase, pregúntelle se eu era gruñón, pregúntelle se eu era un profe gruñón. Seguramente non, verdad? Seguramente que non. Exactamente, non ten queixa. Non ten queixa. Por favor, non se interrumpan. Mire, diga que eu fago espectáculos. Non, home, non. Mire, eu o que non fago é dicir cousas dos demais que me pasan a min. Entende? Entonces, vostede acúsame de falsedade emitindo falsedades. Mire, voulle regalar, de verdade, é un agasallo de Nadal. Este é o plano oficial. Bueno, pois entonces ratifícome, unha de dúas. Pois mire, hai dúas cousas. Unha é que non entenda planos, que ten remedio, e outra cousa que manipule, que eso xa é peligroso. Pois estaba falando entonces dunha perversión. No, eso doulle terapia, para as perversións dase terapia, non se dá clase. En todo caso, mire, deixe vostede de liar a xente, xoga o papel que xoga, que para iso lle pagan. Que se defenda el, que fale el. E, sobre todo, executar, que é o que estamos pedindo. Como poden sair tan anchos, de verdade, como poden sair tan anchos deste debate, sair aí fora e dicir que votan en contra dun proxecto da propia Xunta de Galicia? Como é posible? Pero fan eso e fan máis cousas, porque son tan descarados, a súa estatura ética é tan alta, como o comité de ética que saliu correndo desta casa e non volveu nunca máis. Hai que recordalo. Entonces, agasallo navideño non o quere que xa o ten. Pois míreo. Se necesita alguén para que lle explique lectura de mapas, non me chama a min, que eu desto non sei, pero si lle podo recomendar a quen lle axude. En todo caso, prégolle a vostede, tamén lle pregaría neste caso a representante de Ciudadanos, que fai unha visión, eu creo que limpa, do asunto, con todas as súas, digamos, incoherencias por parte dos empresarios, porque non podo entender, sinceramente, digo incoherencias dos empresarios, que boten pedras contra o seu propio tellado, a non ser que políticamente alguén lle diga quietiños. Que é posible. Pero o que sí é importante é que Democracia Orensana, que non ten ningún argumento como Partido Popular para votar en contra desto, ningún, como vai a argumentos, home, se o que di aquí é que materialicemos o que di a Xunta que hai que facer. A ver, mire, se en Coruña lle dan 60 millóns para un área que non ten prácticamente empresas, e aquí de 21 que había, vamos a quedar agora en 15, con IBE estamos falando, non? E que nos restan infraestructuras, como poden dicir que eso está ben e botar de culpa a Pedro Sánchez ao mesmo tempo? Non, home, non, aquí non ten sentido. Non se dan conta de que a xente que está aquí olle, escoita e entende. Pois mire, isto é o que hai. Voten en consecuencia, pero pensen o que voten, porque, mire, acumulando incoherencias e descalificándome personalmente a min, non van a ningún sitio. Bueno, sí, van a un sitio, pero ese sitio é o que tiñan que estar xa agora se non houbera pactado Democracia Orensana, que un día sí e outro tamén se desdice continuamente, e que ben estaría, señor Caride, con un goberno en coherencia, donde pudera decir de verdade o que pensaba, e non este no que está constantemente apoiando cousas que sabe que non ten razón. Que lástima, que mágoa. Nada máis, gracias. Rematado o debate, sometes a votación a moción. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada.
Pasamos ao punto 12. O punto 12 é a moción conxunta do Grupo Popular, Democracia Ourensana e Ciudadanos para a defensa dos servizos do Hospital de Verín e a reprobación do portavoz do Grupo Socialista. A esta moción presentou emenda de sustitución, en primeiro lugar, o BNG, e, en segundo lugar, presentou emenda de sustitución o Grupo Socialista. Ten a palabra, en primeiro lugar, o Grupo Popular. Moitas grazas, señor presidente. Moi bo día, distinguidas señoras e señores, medios de comunicación, de información, gráficos, escritos, público que asiste a este plenario e indirectamente aos que nos están vendo e observando, e sobre todo xente, traballadores que se atopan do Salón de Plenos da comarca de Monterrey. Permítame unhas aclaracións previas antes de argumentar a posición do Partido Popular, de Ciudadanos e de Democracia Ourensana a favor do paridoiro do Hospital de Verín. Por certo, a favor dende o minuto 1 que se soubo do seu peche, que foi o 22 de novembro, ou polo menos cando nos enteramos. Hai uns minutos que por unanimidade dos componentes deste plenario aprobouse a acta do pleno anterior, do pleno do 29 de novembro. Vostede tamén, señor Rodríguez Villarino, tamén estaba e votou a favor da acta. Si, só sei que sí, porque a votou, non fai falta que redunde, se está nervioso, calmes un pouco, que usted é psicólogo. Pois ben, nesta acta aprobada recóllese unha contestación miña diante da intención de introducir unha emenda por parte do señor Aurentino Alonso no preciso momento que empezábamos a debater unha moción sobre a sanidade, pero, ollo, de Valdeorras. Neste preciso momento, unha emenda en forma de moción sin certificación oficial algunha, absolutamente algunha. E eu lles vou a trasladar, según o vídeo acta, cales foron as miñas palabras. Leo textualmente. Voulle dicir, señor Aurentino, non, pero non a emenda, e voulle explicar por qué. Primeiro, tiveron tempo en presentar esa emenda, todo o tempo, hai unha semana que sabemos do tema, e non vir aquí agora, neste momento, ademais en forma de moción, que eu ata pensei que poderan presentar por vía de urxencia. Por lo tanto, ese outro debate, leo textualmente, o de Verín é outro debate, que é un debate sanitario, e por suposto que é importante e que a sociedade debe sabelo todo. Que quede claro, leo textualmente, non a emenda presentada neste mesmo salón de plenos a última hora porque tiveron outras ocupacións onte e antes donte, que se saiba que viñan de disolver a xunta local e tiveran problemas políticos e eu deixaba iso. Por lo tanto, é falso, de toda falsedade, e o que di falsedades é falso, mentiroso ou manipula, que os diputados do Partido Popular votaran en contra do paritorio de Verín, sendo favorables e tratalo de xeito independente, cousa que solicitamos e pedimos. Por certo, que era o que trataban era unha emenda a unha propia moción súa. O sea, se autoemendaban, algo que nunca ocurriu aquí do Salón de Plenos, se leva uns cuantos anos, verdad, presidente? Que se autoemendara o Partido Socialista. Falando de Valdeorras, ocurriuselle que a mellor de Verín podía colar e facían unha emenda á súa propia moción, unha autoemenda. Isto dá para escribir algún día. A verdade é que vostedes andan ao límite, tarde, mal e daquela maneira. Porque o que nos sorprendeu, que xa non cabe sorpresa algunha cando se trata do señor Rodríguez, que minutos despois de rematado o pleno e que non se debatira nada de nada sobre a sanidade do Hospital de Verín, don Rafael Rodríguez Villarino, públicamente, da súa conta de Facebook, pon, aquí o teño, e vou lerlo tamén textualmente, o ínfimo nivel político do Partido Popular, Democracia Ourensana e Ciudadanos fai que voten en contra da proposta de mantemento do servizo do paritorio do Hospital de Verín. Albricias, pan de Madagascar. Albricias. Pero vamos a ver, voten en contra de que proposta, señor Villarino?
Señor Villarino, non interrumpa, non este nervioso, hombre. Que minte usted con tanto descaro que cando di unha verdad é cando se sonrosa. A verdade é que sí. Nós non votamos, nin este grupo, nin Democracia Ourensana, nin Ciudadanos, en contra de ningunha proposta. Nin se debatiu ningunha proposta. Por lo tanto, señor Rodríguez, é falso que os diputados do Partido Popular votaran en contra da reapertura do paritorio de Verín. Por lo tanto, que se saiba que a primeira moción sobre o Hospital de Verín é a que trae o Grupo Popular conxuntamente con Democracia Ourensana e Ciudadanos. É a que traemos aquí. Hoxe é a primeira. Un asunto importante para vostedes, para o Grupo Socialista. En aquela mañán do 29 de novembro foi a renuncia do diputado provincial alcalde de Verín. Para isto anduveron moi agudos. A isto non o aviaron. Isto sí que o trouxeron en tempo e en forma. Por lo tanto, explicareime, señor Rodríguez Villarino, porque usted entende pouco, e antes tacharon o de mentiroso e de falso, e efectivamente algo hai. Non interrumpa, este tranquilo, hombre. A Diputación de Ourense, como administración autónoma da provincia, e por mandato constitucional, ademais, e como concello dos concellos da provincia, ostenta un obxectivo prioritario e, ademais, responsable, que é de dar servizo aos pequenos concellos da provincia mediante o desenvolvemento de plans, de convenios e de programas e liñas de axuda coas que respostar as necesidades dos municipios, desos concellos e aos seus veciños, que é o máis importante, ao tempo que estes disfruten do mellor benestar e da mellor calidade de vida. E a maiores que por razóns de equidade, e en este caso de equidade sanitaria, poidan disfrutar todos os ourensáns e tamén da comarca de Monterrey dos mesmos servizos de benestar, independentemente onde vivan ou onde residan. Creo que está claro, conciso e taxante. Non sei se máis alto, pero máis alto estou dicindo tamén para que me entenda ben, señor Villarino. E con independencia de argumentos e de criterios técnicos e científicos por parte dos profesionales da materia, de sanidade, de médicos, de sociedades científicas, o Partido Popular, o Grupo Provincial do Partido Popular e o Partido Popular de Ourense di claro que o prescindir do paritorio do Hospital de Verín non contribúe a garantir esa igualdade da que estou falando, esa igualdade de oportunidades, esa igualdade de servizos que ten que ter os veciños, independentemente de onde vivan, e que a poboación de referencia demanda, a poboación de Monterrey e de Conso Frieiras, e que a Diputación de Ourense tamén, que non quede dúbida algunha. Por lo tanto, a Diputación está ao carón dos veciños en este tema, o presidente desta Diputación estivo desde o minuto 1, pois se ríe. Eu tiña un veciño que lle chamaban ali que non estaba moi ben cando ría solo. Non sei como estará vostede. E, polo tanto, dicimos que tiñen que ter o mesmo tipo de accesos aos servicios sanitarios por razóns de equidade sanitaria. Agora ben, tratándose dunha temática tan necesaria, tan preocupante, tan sensible, como a sanidade e a atención sanitaria para as persoas, onde todos somos susceptibles de ser atendidos en calquer momento e de necesitala, e sempre queremos unha sanidade de proximidade, unha sanitaria que, ademais, sexa segura e con calidade, non pode nunca, señor Rodríguez, ser utilizado e aínda menos manipulada de forma torticeira e de forma malévola, como fai vostede, únicamente para conseguir réditos políticos. É o que fixo vostede, para conseguir réditos políticos. Sí que se pode reivindicar, como non? Unha reivindicación social en toda regla, sí que se pode reivindicar. Pero vostede, polo visto, e poñendo as fotografías de todos os membros do Partido Popular en ese Facebook, manipulou, falseou. Eu mesmo lle puxen que era un mentiroso compulsivo, non me respostou.
Pero sigo dicindo, vostede é un mentiroso compulsivo mentras non quite esas fotos que vostede puxo para conseguir réditos políticos, nada máis. Por lo tanto, falsidade, señor Rodríguez, o atreverse a dicir que 3 grupos, Partido Popular, Democracia Ourensana e Ciudadanos, votaron contra unha proposta para manter o servicio do paritorio do Hospital de Verín cando non se tratou do pleno. Repito, cando non se tratou do pleno. Manipulación, pois publica nas redes sociais como unha moción sen certificación oficial ninguna. Pois sigue rendo. Bueno, pois ríase vostede. Mentira, xa que efectivamente a diputada de Ciudadanos presentara en xunta de portavoces unha proposta de declaración institucional sobre o Hospital de Verín que o señor Rodríguez rexeitou para arrogarse despois a iniciativa no pleno pretendendo outra vez máis obter unha rendabilidade política a que se opuxo o Partido Popular, defendendo que un tema destas características non merecería un título ou unha frase, senón un acordo de apoio determinante para a mellora dos servizos sanitarios nunha comarca tan importante como é a de Monterrey. É que as saiban os traballadores que así foi e así está recollido na acta. Por lo tanto, señor Rodríguez, sei que cada vez que yo digo se mosquea, parece que ten así un baile un pouco floxo, falsidade, manipulación e mentira son os meus criterios para facer política sanitaria para vostede, os que lle dou porque de outra maneira non pudo. Chega a extremos inaceptables publicando eso nas redes sociais. O castigo do embustero é non ser creído aínda cando diga a verdade. A verdade que é a que dixo vostede que non se semella á verdade obxectiva. Por lo tanto, hai uns acordos claro e taxantes dos 3 grupos políticos do Partido Popular, de Democracia Ourensana e de Ciudadanos, en concordancia co dito hasta agora. Pedir á Consellería de Sanidade que dote, mantella mellor aos servizos sanitarios que se viñan prestando no Hospital Comarcal de Verín para garantir a calidade asistencial da veciñanza no Oriente Ourensán, nomeadamente do servicio do paritorio. Segundo, reprobar o portavoz do Grupo Socialista, don Rafael Rodríguez Villarino, pola súa desprezable práctica política de manipulación, mentira e insulto que vén de facer como representante do Partido Socialista de Galicia PSOE na Corporación Provincial e nomeadamente polo rexeitable rédito político que está a procurar con un tema de tanta sensibilidade social como é o peche do paritorio do Hospital Comarcal de Verín. E, en terceiro lugar, dar traslado destes acordos á Presidencia da Xunta de Galicia, á Consellería de Sanidade, á Dirección do Sergas, á Xerencia do Chúo, profesionais médicos e sanitarios do Hospital Comarcal de Verín, os colexios profesionais de médicos e de enfermería de Ourense, así como os concellos, partidos políticos con representación municipal e agentes sociais e económicos das zonas afectadas. Creo que somos claros, concisos, taxantes e en voz alta para que non quede ningún atisbo de dúbida. Aquí, dende o minuto 1, se estuvo cos ciudadanos da comarca de Monterrey e de Conso Frieiras. E dende o minuto 1, o presidente provincial e o presidente da Diputación de Ourense tamén o dixo en voz clara. Da segunda intervención demostrarelle isto con datos e señales. Nada máis e moitas grazas. Turno para a Democracia Ourensana. Ten a palabra. Gracias. O primeiro punto, realmente importante, que é o do paritorio de Verín, sen ambaxes de ninguna clase, non existe xustificación alguna que motive o peche deste paritorio, nin técnica, nin de ninguna outra clase. Ese paritorio ten que permanecer como ten que permanecer os servizos que se prestan nos hospitais comarcales. E iso é unha posición que non ten a máis mínima dúbida. Todo o que se poda dicir a maiores en relación con esta cuestión sobre a defensa do paritorio, penso que está dito. E ten que ser escoitado porque ten que ser escoitado. Por lo tanto, non vou ascenderme. É innecesario. Supoño que todo o que se diga aquí son verbas ao vento, porque a xente ten moi claro o que quere, o que precisa e o que os políticos temos que facer. Dito eso, suscribo íntegramente o resto das palabras do voceiro do Partido Popular, neste caso, o señor Rosendo. O
segundo punto, que é certamente desagradable, porque a miña primeira experiencia nun plenario no que hai que reprobar a un voceiro, miña. A primeira miña, personalmente, non me resultou nin agradable tratar deste tema na Xunta de Voceiros, nin me resulta agradable. Alguna xente pode pensar que a mí me resulta ata agradable, divertido vir aquí, enfadarme, facer soframas, pero, bueno, ás veces, cando é necesario, non queda outra solución. En todo caso, volvo a dicir o que dixen antes, parafraseando aquel famoso entrenador do Deportivo da Coruña, non todo é política na vida. E isto, evidentemente, é unha cuestión que entendo que alguén quixo pilotar políticamente, e isto non hubiera sucedido se na Xunta de Voceiros, previa ao pleno anterior, se hubiera aceptado por Partido Socialista a proposta da nosa compañeira Montse Lama de Ciudadanos de facer unha declaración institucional nun folio que non levaba membrete de ningún partido. E rexeitouse. E a partir de aí desenvolveuse o que se desenvolveu. E simplemente para rematar, porque penso que é innecesario seguir falando desto, simplemente que dicir, señor Villarino, eu non teño xa Facebook, porque é unha filosofía personal. Penso que hai moito máis negativo no uso das redes sociales nos tempos recentes que de positivo, de transformar información e de intoxicar. Calqueira caso, a mí me chegaron capturas de pantalla e, sinceramente, o texto que vostede publicou, a foto que vostede publicou, eu non a recibín. Aquí non nos deron traslado deso. Outra cousa distinta é que in voce se faga unha proposta, hai un regulamento e o único que se di nas mocións in voce, as emendas in voce, o único que aceptan é a parte dispositiva, a parte resolutiva, pero a xustificación, a motivación, non se recolle nas emendas. Evidentemente, aparecían aí unha serie de cuestións vertidas sobre as cuales aquí non se discutiron. Entón, pareceme bastante pouco leal utilizar as redes sociais e, sobre todo, insisto, que dixo o voceiro do Partido Popular, publicar fotos e nomes, sinalar. Dicir, eso non me parece certamente democrático, porque o mellor, equivocados, podemos manter unha posición distinta á de vostede, pero non por eso nos salen os cornos e o rabo. A ver, a democracia, se dixen eu no anterior debate, cando me enfadei, dicir, hai que ter unha lealtade institucional. E dentro desa lealtade institucional caben as opinións dentro dun marco xurídico e constitucional. Pero as opinións poden ser acertadas ou poden ser equivocadas. O máis importante neste tema é o contido, non a forma. E o contido é loitar para que non se peche o paritorio de Verín. E non é unha loita aceitada convertir isto nunha loita política para que quen tomou a decisión equivocada e non querer dar o brazo a torcer porque se lle está presionando políticamente ou lle pode ter consecuencias políticas, non recule. O importante é que se manteña o paritorio aberto. E se se consigue, aquí salimos todos felices. O resto sobra. E facer confrontación política nas redes sobra. Por lo tanto, eu súmome a proposta e firmo esta proposta de reprobación porque se dixe noutro pleno que ás veces temos que vernos a nós mesmos. É dicir, examinar cales son os nosos comportamentos. Vale, estou falando eu. Xa sei que o señor Ignacio Gómez pois se lle ven a cabeza a outras persoas, xa lle dixen reiteradamente en anteriores plenos. E, por lo tanto, o importante é o importante, que non se peche o paritorio de Verín. E a partir de aí, todo o que se faga, todo o debate que é perfectamente lícito, todas as discrepancias dende o reparto dos fondos, o plan Varela, se se quere chamar Varela, e todos os debates políticos que teñamos aquí, pois que se conduzcan pola lealtade institucional. Por lo tanto, penso que está máis que xustificada a proposta de reprobación do señor Villarino, cousa que, ademais, a min personalmente non me agrada. E digo sinceramente, ainda que alguén pense que cando lle fago algunha felicitación, pois que a fago con certa necedade, pois se conoce que non me conocen ben. Nada máis e moitas gracias. Voceira de Ciudadanos, ten a palabra. Moitas grazas, señor presidente. A miña labor hoxe vai a ser aquí explicarlle ás persoas que nos acompañades, porque eu considero que coa verdad, tanto en política como na vida, se chega a todos lados. Entón, eu vou a relatar a realidade dos pasos que aconteceron na Deputación Provincial relativo a este tema.
cerrado o prazo de rexistro de mocións por parte de todos os partidos políticos desta Deputación. 2 días despois dese peche de rexistro, saltou o tema do paritorio, de que se pechaba o paritorio de Verín. Foi un venres, creo recordar, e o luns nos tiñamos xunta de portavoces. O Partido Socialista registrara nunha moción que falaba en xeral sobre a sanidade na provincia de Ourense e en particular na sanidade do barco de Valdeorras. Ben, eu ante esa moción o que fixen, e é como xa me levades escoitando todo este pleno, o que fixen foi ir ao barco de Valdeorras e falar cos empregados do Hospital do Barco de Valdeorras e vir aquí e poñer o meu posicionamento según o que eu ali escoitei, non? Porque considero que é o que se debe facer. Ben, salta o problema do paritorio de Verín e eu considero que é importantísimo na Xunta de Portavoces chegar a unha declaración institucional de todos os grupos que conformamos esta corporación, pero sin color político. Porque para min, facer política dun problema social tan grave é lamentable, é deleznable e, sobre todo, reprobable. Ben, moi ben, eu vou ao meu grupo, eu, neste caso, que estou eu de deputada, asistimos a esa xunta de portavoces e, como ben dixeron os compañeros que me precederon na palabra, levei un borrador dunha declaración institucional que fixen de corazón, que incluso o voceiro do Partido Socialista me pediu de onde había sacado esas verbas, pois foron feitas de corazón por a miña propia man. Leveina sin ningún tipo de logotipo. O logotipo de Ciudadanos non aparecía por ningún lado e así yo trasladei aos meus compañeiros que consideraba que deberíamos posicionarnos todos xuntos porque Verín non se importa. Non me importa a min máis porque eu sea de Xinzo, non. Nos ten que importar a todos da mesma maneira porque todos temos os mesmos dereitos e os mesmos deberes e dá igual en que zona de Ourense vivamos. Ben, a primeira persoa que lle deu freazo a esta declaración institucional foi o voceiro do Partido Socialista. Dixo, non, muller, non fai falta, xa que a moción do Partido Socialista que engloba a situación da sanidade provincial, con eso xa basta. E eu me enfadei, lóxicamente, porque entendo que ante unha problemática social que sale nun momento determinado, o que temos que facer os políticos é darnos a man e avanzar hacia adiante con todos vostedes. Ese é o meu parecer. O Partido Popular me trasladou, plácido neste caso na Xunta de Portavoces, me trasladou que estaban á espera dos últimos informes técnicos, como é lóxico, porque eu tamén fun a moción que acabamos de falar, eu me fun ao polígono de empresarios e fun a preguntar que é o que pasa antes de posicionarme, pois o Partido Popular me dixo plácido que estaba á espera de 2 ou 3 informes tamén, pero por suposto que estaban completamente de acordo en que o paritorio de Verín non se podía pechar. Eu estoulles contando a realidade que pasou. A realidade. Despois vostedes poden valorar ou opinar o que queiran sobre o que vostedes decidan. Moi ben, cal é a miña sorpresa? Eu viña e, ademais, trouxen a declaración institucional ao pleno e me deixaron ler en rogos e preguntas porque me parecía importante que se soubera a verdad. Cal é a miña sorpresa? Que chego ao pleno da Diputación do mes pasado e o Partido Socialista aparece in voce unha emenda de engádega na súa propia moción da sanidade pública, en específico do barco de Valdeorras, e cal é a miña sorpresa que fan unha moción, unha emenda in voce para incluir as palabras paritorio Verín. Para min, iso é querer abanderar políticamente un problema social. Porque previamente, 4 días antes, eu, e da igual eu neste caso, levou unha declaración institucional acerca do paritorio de Verín e se dixo que non taxantemente. E se mentiu, porque o Partido Socialista ese venres, ás 3:15, que aínda estábamos aquí neste pleno, puxo denuncia o PSOE nas redes sociales. Denunciamos a desvergonza do PP de Ourense e de DEO e de Ciudadanos que hoxe antepuxeron intereses partidistas os intereses da veciñanza, o negarse a aprobar unha moción na Diputación. Eu votei a favor da moción do Partido Socialista sobre a sanidade e o barco de Valdeorras porque fun ao barco de Valdeorras e así me trasladaron os médicos. Eu non votei en contra da moción do Partido Socialista. Eu votei en contra de facer política noxenta dun problema social tan grave como é o paritorio de Verín. E eu, ao día seguinte, fun a manifestación de Verín como unha veciña máis de Xinzo e veciña vosa de Verín.
E non me puxen ali de diante dos medios de comunicación, nin convoquei os medios de comunicación para dicir ni unha sola palabra. Porque ante todo son veciña e muller que paire. E igual as mulleres de Xinzo podíamos ir pairir a Verín, sin necesidade de vir a Ourense. E así habería máis partos. Polo tanto, eu vos pido simplemente que teñades a información. Logo, cada un que a xestione como lle pareza oportuno, porque cada un temos a liberdade de xestionar a información como nos plazca. Pero a min é que me gusta ir coa verdade. Non sei se mira ben ou mal en política, pero eu coa verdade vou ir a todos lados. Entón, lles pido, e lles pido o resto de grupos políticos, e pido ao Partido Socialista, que tamén me parece increíble que esas fotos que se subiron ás redes sociales, que a min persoal, a mí non me fan daño político esas fotos, porque a min o tema político neste tema importame un pimiento. A min fíxome daño personal, que amigos meus de Verín me mandaran esas mensaxes, porque eso non só foi nas redes sociales, é que se mandaron a través de WhatsApp a moitísima xente de Verín. E iso non é verdade. Eu non votei en contra do paritorio de Verín. Eu fui a primeira que se posicionou públicamente en xunta de portavoces por este tema. E ese señor, neste tema, fixo algo deleznable, e é querer abanderar políticamente un tema tan serio como é a sanidade pública. Entón, polo tanto, máis que ninguén nesta sala, eu vou a reprobar ese señor polo feito de querer facer política do paritorio de Verín, e por iso vai incluído neste punto. Pero, sobre todo, eu son a primeira persoa que non quere que se peche o paritorio de Verín, e non como política, sino como muller. Moitas gracias. Benega, ten a palabra. Bueno, en primeiro lugar, vou puntualizar que esta moción ten, efectivamente, un punto 2, que é do que se está a falar ao final, non do paritorio de Verín, que fai referencia á reprobación do voceiro do Partido Socialista. Seguramente merecerá ser reprobado por moitos defectos que atesoura. Indudablemente o que lles fala tamén ha de ser reprobado 100 veces, porque tamén seguro que atesouro moitísimos defectos. Pero non nesta moción. Esta é unha burla máis neste serio asunto. Debo recordarlles que na Comisión Informativa os voceiros de Democracia Ourensana e Cidadáns concordaban co BNG na posibilidade de votar separadamente este punto. O PP non quixo, porque o singular non é o peche do paritorio, é o comportamento máis ou menos atinado de Rafa Villarino. Pois sea, reprobado queda, por nós non vai quedar. Pero agora vamos ao importante. En primeiro lugar, enviar o noso recoñecemento e alento a toda a veciñanza e profesionais da comarca de Monterrey que continúan a loitar por un hospital de Verín e unha sanidade pública dignos. Grazas. Grazas por defender os dereitos de todas e todas diante dun goberno do Partido Popular indecente. Desde o que o pasado 22 de novembro a Xunta tomara a decisión unilateral de suprimir os servizos de paritorio máis urxencias pediátricas, asistimos a un espectáculo permanente de manipulación por parte do goberno, con versións contradictorias, silencios cómplices e mentiras sen máis. Non pode cualificarse doutra maneira, e hoxe aquí imos desmentir esas mentiras e exixir o punto final a esta situación. Un punto final que só pode pasar por unha vía, a rectificación da política de desmantelamento deste hospital por parte da Xunta de Galiza. Unha política de desmantelamento que non é nova, porque queren facer do hospital un centro de saúde grande. Problemas de persoal no bloque quirúrxico, derivación de dermatoloxía a Ourense, a sospeita cada vez máis clara de que coa apertura da nova cociña do Chúo pecharase a de Verín. É indecente como se xestou esta decisión de costas ao persoal, e mentindo sobre a folla de ruta do goberno galego. Se os profesionais non sabían nada, non foron sequera consultados, e máis, o máximo responsable de xinecoloxía nen sequera estaba no hospital. As enfermeiras que deixaban a quenda de noite tiveron que avisar de urxencia da reunión ás que entraban pola mañá. Iso xa de por sí dá idea de como traballa a xerencia, con premeditación e alevosía. E explica por que hai tantos profesionais que deciden marchar de Ourense, porque non soportan o caos permanente ao servizo dunha xenda neoliberal da Consellería, recortes e recentralización de servizos nas grandes cidades. Pasou aquí en cirurxía pediátrica tamén, en Ourense. Resumindo, o xerente que non lles valía para Vigo, puxéronolo en Ourense. Non só era algo programado, premeditado e unilateral, e que o negaron no Parlamento. 9 días antes do anuncio do peche, o BNG preguntoulle ao señor Almuíña, o 3 de novembro,
que pasaba coas listas de espera de pediatría de toda a provincia de Ourense. Pedimos os datos reais e aínda seguimos agardando. E advertimos que isto ia a pasar. No diario de sesións consta literalmente: a súa axenda oculta é que en Verín nuns anos non se atendan nin partos nin os nenos. Negouno e sacou unha nota de prensa vergoñenta que literalmente dicía: estánse adoptando as medidas posibles para asumir estes servizos no Hospital de Verín e Valdeorras. É certo, erramos. Non era nuns anos, era 9 días despois de que dixera isto. Unha panda de hipócritas e mentirosos. Aquí sí que cabe dicilo. Esta falta de decencia invalida o señor Almuiña para ser responsable político de algo tan importante como a sanidade. E vostedes neganse a reprobalo. O peche do paridoiro é inaceptable, porque todas e cada unha das nais desta parte do país deben ter os mesmos dereitos que unha nai da Coruña, de Vigo, de Lugo ou de onde sexa. Porque todos e cada un dos nenos e nenas desta parte do país teñen o mesmo dereito á protección e á saúde que calquera outro neno galego. Pero o que aínda é peor é que nos toman por imbéciles. Toman por imbéciles a veciñanza, os traballadores e traballadoras, os alcaldes e alcaldesas, incluídos os do PP, as mulleres deste país, pensando que lles vai funcionar a política do medo. Infravaloraron a resposta social. Pero aí está, 20.000 persoas saíron á rúa, segundo datos da Protección Civil de Verín. Porque en Ourense hai moito tempo, por sorte, que a xente deixou de ter medo. Aí está un pobo que non se rende, e o noso deber como deputados desta provincia é respaldalo, claro que sí. Isto non foi unha decisión técnica, mentira, foi unha decisión política. É unha decisión política do PP. Non é de técnicos, non é de profesionais, é do Partido Popular. Que o conselleiro tardara 10 días en vir a Ourense e só despois de se pecharen os profesionais non converte unha decisión unilateral e política nunha decisión técnica. É unha cuestión de seguridade? Tampouco. É unha vergoña que estean poñendo o discurso do medo. Están falseando e manipulando os datos. Durante días falaron de 45 partos cando xa houbera máis de 60. Saben que as derivacións innecesarias que se estiveron facendo a Ourense suporían máis de 100 partos. Usan un estudo desfasado de 2009 sin acabar de ler o que di. Cando fala das distancias, eso non interesa. Pero non son números, son persoas. E os servizos públicos non obedecen a números, senón a dereitos. Cuestionan a profesionais dos equipos, en probas, e con clasismo que ignora o que están a dicir colectivos profesionais como as matronas e enfermeiras. Só nos adorna o oído aquilo que queremos escoitar. Deixan entrever que o persoal que levan anos formándose en Verín e traendo nenas e nenos a este mundo non sabe facer o seu traballo, cando despois botan o persoal en todo tipo de servizos sen darlle tempo sequera a formarse. Non é unha cuestión de calidade asistencial nin de seguridade, e os seus débiles argumentos caen por si solos. Fagámonos varias preguntas. En que cabeza colle que sexa máis seguro non ter urxencias pediátricas que telas? Alguén pode entender que para un meniño con febre de Prado Cabalos, Viana do Bolo, ou de Mazalbos, a Mezquita, ou de Oimbra, ou do propio Verín, é mellor non ter urxencias e ir a Ourense en hora e media de viaxe que ter urxencias? Almoiña di, son recorridos seguros. Fala de seguridade un conselleiro que veo a Ourense a informarnos que non é o mesmo un farto que un infarto. Moitas grazas. Xa estábamos nela. E veu dicirnos que, que un parto, dura como mínimo 3 horas, que hai tempo de sobra para ir a Ourense. A primeira foi na fronte. O primeiro parto xa foi para explicarlo. Pero que vergonza é esta? Ben se nota que non ten que parir el, que non ten que ir con contracións e dilatando 1 hora no mellor dos casos. Ese non é o tipo de partos que merecemos neste país. Falando de seguridade das mulleres, eu non vin preocupación porque en Ourense xa unha taxa do 25% de cesáreas cando a OMS recomenda do 10 ou 15. Esos sí son criterios científicos. Almuiña di, vai haber menos traslados, haberá menos en ambulancia, porque iso tampouco garanten, pero ir de Oimbra a Ourense será trasladarse. Non é unha cuestión técnica nin de seguridade, é unha decisión de recortes e improvisación. E aproveitan a causa última
incapacidade para traer pediatras, que sí, esa é a causa última. Pero é unha responsabilidade, para eso fan como que gobernan, fágano. Se tan inseguro e imposible parir e ter urxencias pediátricas en Verín, como se explica que convocaran no verán plazas de pediatría nos Sergas e que agora mesmo, ante a presión social, se volvan a sacar esas plazas? Se era inseguro antes, será inseguro agora. Digan que son uns inútiles e que queren recortar en Verín para non ter un problema maior en Ourense para aproveitar e recortar servizos. Pero non nos mintan a cara. Non imos ceder dereitos pola súa incompetencia. Isto non vai ser a costa dos dereitos das mulleres. Logo falan, neste salón de plenos e no salón dos deputados, da aposta polo rural e discriminación positiva. Chove sobre mollado. E o PP ten corpo para presentar esta iniciativa en Ourense, mentres os seus representantes no Parlamento galego, nin votando en segredo, votaron a favor dela, da mesma. Trátannos como ovellas, pero xa está ben. Que se pode agardar dun non presidente da Xunta de Galicia que di que as mulleres pairan en Verín bajo su responsabilidade? Soa chiste malo. O martes, algún deputado provincial do PP foi ao Parlamento. Supoño que sería para aplaudir a decisión, xa que, se non, o éxito da misión foi nulo. Se foron para conseguir que os seus deputados votaran, ao contrario, sei que non foi. Insisto, esta moción foi proposta no Parlamento galego para a súa votación e os deputados do PP por Ourense votaron contra ela. A quen pensan enganar? Por suposto, o BNG vota a favor do mantemento do paridoiro e o servizo de urxencias pediátricas no Hospital de Verín. E retira a súa emenda de sustitución do punto 2, propoñendo in voce como emenda de engádega, co obxectivo de reprobar os verdadeiros culpables e incompetentes, os señores Feijóo e Almuriña. Verín non se pecha. Nada máis e moitas grazas. Grupo Socialista, te dá a palabra. Bueno, moitas grazas. Ante todo, como sempre, a defensa de Verín. Verín non se pecha ante todo. Eu vou a ser unha persona que vai ser reprobada neste pleno, pero eu non importo. E isto é o que confunde os do Partido Popular. Pensaban que eu iba a votar en contra da miña reprobación para votar en contra de Verín. Pero eso caise solo por o seu peso. E di o señor de Democracia Ourensana que lle doi moito isto, pero como entonces vota a favor de reprobarme a min se non ten nada que ver? Faga unha moción aparte, repróbeme. Pero non faina na mesma, porque pensa que somos de tan baixa catadura moral como a vostedes. E para evitar a miña reprobación que vou votar en contra de Verín. Pero como se lles ocurre iso? Non entende que non me importa nada a súa reprobación? Mire, aquí foi reprobado o presidente da FEGAM e alcalde do Barco por pedir fondos obxectivos para esta provincia. Foi reprobado. Foi reprobado despois quen era voceiro naquele momento, o señor Ignacio, simplemente porque decían que era un mentireiro, reprobado tamén. E ora reprobanme a min dicindo que minto, cando minten vostedes. Miren, a min reprobaranme, sabe, por votar contra o peche do Hospital de Verín. A vostedes reprobárono polos seus vicios. E mire unha cousa. Vamos a falar de cousas claras hoxe aquí. A primeira, isto que teño na man, isto é terrible. Mire, é a primeira vez que pasa algo semellante. Nos queríamos, porque o señor Rosendo Fernández, sí, gustalle moito extractar cousas das actas, pero as que lle convén. E nos queríamos imaxes. E pedimos unha pantalla. É que sabe que nos contestan por primeira vez, que non nos la deixan. A empresa tecnolóxica provincial, a administración máis moderna de Urbi e Torbe, resulta que non deixa que poñamos unha pantalla. E dice expresamente, isto así, está contemplada, dice, en contestación á petición de data 11 de decembro con número de registro, bueno, un número bastante longo, indicarlle que no regulamento orgánico da Deputación Provincial de Ourense non está contemplada a instalación de pantallas no salón de plenos para a celebración da sesión plenaria. Que non este contemplada quere dicir que está prohibido. É a primeira pregunta que me fago. E a segunda dice, en todo caso, é unha cuestión que afecta a todos os grupos políticos con representación. Obviamente, non vai afectar só ao Partido Socialista. E debe someterse á consideración da Xunta de Voceiros para a súa unánime aprobación. Donde dice eso? Aquí e dice vostede. E non o dice en ningún sitio máis. Por qué? Porque non lle gusta verse as caras. Ese é o problema.
O problema é que é moi triste, verdad, salir e verse as caras. Iso foi o que lle mancou. Iso foi o que lle mancou, efectivamente. Por iso vostedes reaccionaron con esa virulencia, insultos e todo o demais. Porque, mire, puxen as súas caras un a un para que vira todo o mundo que vostedes votaron contra a emenda in boche que presentou o Partido Socialista, como acaba de presentar ahora, por exemplo, o compañeiro do BNG, para que se contemplara que non se pechara, neste caso, o paridoiro de Verín. E miren, vostedes manipulan todo. Teño que traer un ordenador aquí, para que se vexan. Me temo que desde aí atrás non sei se o verán. Vamos a intentalo. Non, xa o viron, entonces non fai falta. O que si lles vou a dar é algo que, bueno, que, mire, isto son copias, isto é realmente, este é a acta na que dice don Aurentino Alonso Araújo, acta feita por o señor secretario que está aí, non está sospeitoso de ser do Partido Socialista. Dice, portavoz do Grupo Socialista di que o seu grupo ten unha emenda de adición á súa moción que formula oralmente, consistente en engadir unha referencia á situación do Hospital de Verín no punto primeiro e un terceiro punto para que se manteña aberto o servicio do paridoiro do Hospital de Verín. E máis adiante, a propia acta dice, a continuación somete a votación a emenda in voce, que non se someteu a votación, seica, presentada polo Grupo Socialista, que é rexeitada, ao obter o voto favorable do Grupo Socialista e o voto en contra do Grupo Popular, de Democracia Ourensana e de Ciudadanos, Partido de la Ciudadanía. Isto é unha acta. E miren, eu como son unha persoa bastante concienzuda en algunhas cousas, gruñón me chama aquí o señor Plácido, vou entregarlle a xente que está aquí esta acta para que se queden con ela de recordo. Perfecto. Todo perfectamente acreditado. Xa non hai dúbida. Mire, pero non acaba aquí a cousa. O señor Rosendo, que di o que lle parece, cando nos presentamos precisamente esta moción, esta emenda, mellor dito, vamos a falar con propiedade, sabe que dixo? Que todo formaba parte das queixas continuadas do Partido Socialista con respecto á sanidade en Ourense. Este é o titular da región. El PP critica la letanía de la oposición en materia sanitaria. A letanía. O nós estamos nos queixando constantemente esta letanía. Pero, mire, non é letanía ninguna. Vostedes dedícanse permanentemente a desmantelar a sanidade en Ourense. Vostedes. E, mire, xuño de 2017, moción de urxencia sobre o desmantelamento do Servicio de Cirurxía Pediátrica do Complexo Hospitalario Universitario de Ourense. Voto en contra do Partido Popular. Da señora Lama, por certo, que tamén estaba no Partido Popular. Moción para retirada do anteproxecto, agosto de 2017. Moción para retirada do anteproxecto de lei de modificación da Lei 8/2008 de mantemento da área sanitaria de Valdeorras. Voto en contra do Partido Popular. A señora Lama seguía estando ali. Xaneiro de 2018. Neste caso, moción tamén pedindo, neste caso, exixir a Xunta de Galicia de maneira inmediata e ante os datos publicados no Rexistro Galego de Atención ao Infarto de Miocardio e no INE e no propio Sergas a implantación do servicio de hemodinámica 24 horas. Voto en contra do Partido Popular e da señora Lamas, por certo.
Xullo de 2018, moción sobre a construción dun aparcadoiro público e libre na contorna do complexo hospitalario universitario de Ourense. Voto en contra do Partido Popular. Da señora Lama, que tamén estaba ali. Moción contra a discriminación da provincia de Ourense no tocante ao servicio de hemodinámica do complexo hospitalario universitario de Ourense. Voto en contra do Partido Popular. A señora Lama ainda estaba nesta, na seguinte xa non. Moción para que se proceda ao rescate da concesión do aparcadoiro de titularidade de Deputación que se atopa no complexo hospitalario universitario de Ourense baixo o nome de aparcadoiro Santa María Nai. Voto en contra do Partido Popular e DDO, como non, xa están no mesmo bote a partir de entonces, e a abstención neste caso de Ciudadanos. Vale. Chegamos a novembro de 2019, esta é a moción sobre a situación do Hospital Comarcal de Valdeorras e Sanidade no Rural, co voto en contra de quen xa saben vostedes, e, neste caso, a nosa emenda en voce, emenda que tiña dúas partes. No punto 1 pedía instar ao Conselleiro de Sanidade que tome as medidas urxentes necesarias para que o Hospital Comarcal de Valdeorras e o Hospital de Verín volvan a ser hospitales resolutivos, no punto 1. E no punto 3, instar ao Conselleiro de Sanidade a que manteña aberto en funcionamento o servizo de paritorio no Hospital de Verín, anulando calquera decisión que pudese supor o peche do devandito servizo. Parece que non estaba claro, señor Rosendo. Pois está bastante claro, está bastante claro. Ben, o que ocurriu con todo isto é que unha vez presentado, e unha vez que vostedes votaron en contra, o que lles molestou a vostedes non é votar en contra, o que lles molestou moitísimo a vostedes é que as redes sociais, esa cousa demoníaca, sabe por que vostede non ten redes sociais? Porque as tuvo que eliminar para borrar todo o que decía de democracia orensana, entre outras que era un obxectivo central de democracia orensana acabar co baltarismo. A partir de aí, eliminou todo. Claro que sí, home, claro que sí. No, vaya, 3 veces lo negaré. Entonces, en todo caso, esta é a realidade, Están agora repartidas fotocopias, están as cousas clariñas. O certo é que si houve unha emenda de adición, o certo é que si se falou de letanía por parte do señor, neste caso, Rosendo. Sí que houve desmantelamento, como é consistente, claro, en todas as mocións desde sempre, desmantelando a sanidade, desmantelando perpetuamente, e o que lles molestou realmente foi esa identificación pública. Que eu podo dicir unha cousa, puxeno no meu Facebook, claro que sí, e non respondín aos teus, señor Rosendo, como vou responder? Eu non me dedico a responder aos Facebooks de nadie, eu poño nos meus. E non mandei nada a ningún sitio vía WhatsApp. Pero mire, hai unha cousa, señora Lama, que esa virulencia que ten comigo, a ver se ten algunha vez co Partido Popular, que parece que xa está no tripartito, pero si lle vou dicir unha cousa. A verdade é que a veces hai que ter unha paciencia, Mire, vostede, cando fala de que vostede fixo unha declaración institucional, mire vostede fixo un papeliño, declaración súa, donde non hai, en un só sitio, a palabra Verín, en ningún sitio. E por elegancia, nin siquiera respondín que non rexeitei nada, Non rexeitei nada. Quen son eu para rexeitar? Non están os demais partidos políticos. E aprobárona. Mire, de verdade, é que é algo tan asombroso, Declaración institucional. Teño que lela. No, é que se leo esta declaración institucional, de verdade, é algo tan asombroso chamarlle declaración institucional a isto, que, en fin, entonces chamarlle así. Tinis Galicia é moi pequena, e digoche Galicia é un mundo, cada terra é como se fora o mundo inteiro. Sabias palabras pronunciou Vicente Risco ourensán, que consideraba a nosa terra Ourense un mundo inteiro. E ese sentimento é o de todos os veciños e veciñas da nosa provincia. Ourense é o noso mundo, a nosa casa, o noso fogar, sentados a carón do lume, rexurde un gran sentimento de arraigo, e así hasta o final. Eu digo, isto non é unha declaración institucional, este é un traballo, ao principio, ni máis ni menos, non falo da ESO, de primaria, e gracias. E mire, o certo é que despois de eso sale un comunicado destes que se escandalizan ahora e que traen ao enxiareiro desa parte para ver se lle bota unha man, porque son todos moi cobardes e moi valientes cando están por aí. Pero mire, señor Rosendo, vostede e eu temos falado moitas veces, e vostede sabe que está engañando a xente, e non é inconscientemente, sabe que o fai a conciencia, xoga o seu papel, como o señor Plácido.
Pero, mentras sigan xogando o seu papel, mal lle vai ir a esta provincia. Moi mal lle vai ir a esta provincia. E aquí sacan un comunicado baltarista, porque é redactado por Manuel Baltar, que cabe duda, o nivel de lata. E aquí é onde se fala de que, fíxense o que dicen, neste comunicado, dicen falsedade, falsedade, ao atreverse a dicir que os 3 grupos políticos que asinan este comunicado, que o asinou usted, señora Lama, votaron en contra dunha proposta para manter o servizo de paritorio de Verín, asunto que non se tratou na sesión. Eso está por escrito. Saben que o escrito queda? Como que non se tratou na sesión? Simplemente vostedes votaron en contra. E despois, claro, a vostedes desagradalle moitísimo reprobarme. Claro. E di despois que, ademais, que é mezclar dúas cousas. Non, mire, está descoberto, fai moito tempo. E mire, o que pasa realmente é que vostede, a saña que utiliza no seu día contra o señor Baltar, que hasta lle chamou a atención o fiscal, cando aquel caso tan feo, verdad? Cando aquel caso tan feo está na prensa. Está na prensa donde de Democracia Ourensana acusaba de intercambio de traballo por sexo. Ese caso levouno vostede. E ademais está o fiscal chamándolle atención a vostede. Sí. Home, cando queira. Mire, seguimos agora. Ahora, cando se empeza a falar do asunto do desmantelamento a quen está nesto desde o primeiro momento? Mire, 22 de novembro, Gonzalo Caballero chega a Ourense e ven a falar da sanidade pública galega está agora nunha situación crítica. Será unha prioridade fundamental para o novo goberno galego liderado por o PSDG. Vale. Vamos a ver, despois do día 28, vamos hasta o hospital de Verín. Ali falamos con Rogelio Viñán. E despois de falar con Rogelio Viñán, trasládase unha carta aos medios que redactou el do seu puño e letra, falando de que era un asunto político, que non era outra cousa. E despois, os socialistas na Deputación aquí dicen, sacamos un comunicado donde decimos onde está Baltar mentres a Xunta destroza a sanidade de Ourense e recordan que isto non pasaría se estivese o seu pai. De aquí sale o complexo de Edipo. E que o complexo de Edipo salen todas as cousas. Salen as mocións, salen as descalificacións e sale todo o demais. Desde o minuto 1 estaba nesto. Desde o minuto 1 e vota en contra. E non está nos asuntos anteriores. E o día da manifestación sabe onde estaba vostede? Pois mire, aquí estaba nunha xornada de portas abertas da Deputación. Desde o minuto 1. E despois onde estaba tamén? Estaba tamén inaugurando unha exposición de Blanco Amor. Desde o minuto 1. A que lle chama vostede minuto 1? O minuto 1 é claro, aquí está. Manuel Baltar, dende a Corporación Provincial estamos en contra dende o minuto 1 do peche do paritorio de Verín. Caramba, como contradicen os feitos as palabras. Isto é realmente nin máis nin menos o seguinte. É patético o esforzo que fan vostedes por demostrar hoxe ante Verín e ante o mundo a súa cobardía. Cobardía que se materializa non só neso, sino que, mire, isto é unha recollida de sinaturas que nos pedimos ás matronas de Verín para que se manifestase desde o minuto 1, señor presidente. Eu fui ao seu despacho, persoalmente, e sei que non estaba, e volvía, pero sei que non volveu. E dende aquela está sin asinar. Que ocorre? O señor Pablo Pérez sí que o encontrei, e non pudo decir que non. Ven a asinar isto, e xo non o asino. Dende o minuto 1. Dende o minuto 1. Claro, cando hai que votar. Dende o minuto 1. Oxe vai no votar, claro que sí, porque me vai reprobar a min, que é o único que lle importa. Pero sabe que pasou? Había unha concelleira de San Xoán, de Río, que sí estaba aquí, ou de Río, como se chama? De Ríos, home. Bueno, unha concelleira, mire, a ver, xa encontraron o puntillo. Unha concelleira de Ríos, do Partido Popular, que traballa aquí, e votou. Por qué? Porque ten moita máis dignidade que a vos, que a todos vos. Que pasa? Que se deriva de todo isto? Que se deriva? Que de minuto 1 nada. Pudo vir a votar, Pero, e ademais de vir a votar, pudo vostede tamén facer que todos os deputados, ou vostede non manda nada aquí en Ourense, todos os 9 deputados do Partido Popular na Xunta de Galicia no Parlamento de Galicia, ante unha proposición non de lei, no Parlamento, quedalle ben, Parlamento, nunha proposición non de lei do Bloque Nacionalista Galego, donde ademais se pediu o voto en urna para escapar das presións, todos eses deputados do Partido Popular
votan en contra. Caramba, igual que aquí, igual que aquí, igual que aquí. Mire, o señor Rubial, aquí o temos, un dos que pedimos que precisamente pois, se cese, non reprobalo porque hai que cesar. Dice, se a tendencia sigue nunhos anos terán que derivarse a Vigo os partos complicados. Claro, nós basándonos nesto levamos tamén unha moción directamente ao Concello de Ourense para que apoyaran que non se pechara, neste caso, o paridoiro de Verín. Metémola por urxencia. Saben quen votou en contra? PP e DO. PP e DO votaron en contra. Mire que ben. E aí quitemos eso que tanto lles gusta, porque algúns teño que confesar que non nos coñecía de nada. Tal é a súa aportación para esta terra. Estes son os parlamentarios de Ourense do Partido Popular que no Parlamento de Galicia votaron non, e que se saiba. E porémolo nas redes sociais, co nome de cada un deles e a súa fotografía. Carlos Gómez votou que non. Marta Rodríguez Bispo votou que non. Antonio Mouriño votou que non. Miguel Santalices, médico, votou que non. José González votou que non. Cristina Romero votou que non. Jacqueline Elizabeth votou que non. Moisés Blanco votou que non. Marta Novoa votou que non. Estes son os representantes do Partido Popular de Ourense, neste caso no Parlamento de Galicia. Os mesmos que dependen de vostede como secretario provincial, bueno, non sei como chaman, presidente, no caso do Partido Popular. Eso todo é así como funciona. Mire, nos presentamos, claro que sí. Mire, eu vou a ser un máis dos reprobados, claro que sí. Mire, non me preocupa en absoluto, tamén yo digo. Pero, ademais, vou ser autorreprobado, vou me reprobar con gusto, porque fago por Verín, non por vostedes. A min tanto me ten, Mire, nós vamos a facer tamén, vamos a pedir, neste caso, igual que o compañero do BNG, vamos a pedir tamén, bueno, xa pedimos de feito unha emenda de engádega que dice o seguinte: punto 1, pedir á Consellería de Sanidade que dote, manteña e mellore os servizos que se viñan prestando no Hospital Comarcal de Verín para garantir a calidade asistencial da veciñanza no Oriente Ourensán, nomeadamente do Servizo do Paridoiro, e instar a Deputación de Ourense, móllese, a que aporte a Xunta de Galicia os fondos necesarios para reabrir e manter en funcionamento o paridoiro, no caso de que o Goberno galego non rectifique a decisión. Faga como fai, neste caso, o Goberno de Verín, que poñan a disposición de calquera pediatra casa. Poña vostede medios, se non é capaz de poñer orde nos seus deputados. Poña polo menos medios. Segundo, reprobar ao conselleiro de Sanidade, Jesús Vázquez Almuiña, non a min, que non ten sentido, por ser o responsable, eu non decreto o peche ou a apertura dos paridoiros, é que é tan ridícula a moción, mesturando estas dúas cousas. Reprobar ao conselleiro de Sanidade, Jesús Vázquez Almuiña, por ser o responsable directo do peche do paridoiro de Verín, decisión que impide garantir a igualdade e os servizos para unha calidade de vida digna nas comarcas de Monterrey e Conso Frieiras, e reprobar ao presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, por refrendar esta decisión política que pon en perigo o futuro do noso rural. Fago unha engádega en voz neste punto, e aos deputados de PP, Ciudadanos e de DO que votaron en contra da emenda, e os do PP que votaron en contra do Parlamento. Vale? Todos eles. Vamos a reprobar a todos os que non fan nada por esta provincia. 3. Instar a Consellería de Sanidade o cese inmediato de Félix Rubial Fernández, xerente de Estrutura Organizativa de Xestión Integrada de Ourense, Verín, o Barco de Valdeorras, de Miguel Abad Vila, xerente executivo do Hospital de Verín, e de Consuelo Balado, subdirectora de Enfermaría. E, agora sí, dar traslado destes acordos á Presidencia da Xunta de Galicia, Consellería de Sanidade, Dirección do Sergas, Xerencia de Estrutura Organizativa de Xestión Integrada de OSI, a todos os organismos que teñen que ver ca sanidade e ca política no goberno galego. Mire, é lamentable que o seu único obxectivo para defenderse sexa atacarme a min. Deféndanse facendo algo por esta provincia, deféndanse facendo algo por esta provincia. Mire, a súa deixadez de funcións e a súa incompetencia política son tan palpables que non se escapan mentindo. Non se escapan mentindo que está desde o minuto 1 facendo algo do que non está facendo, nin escapando de asinar cousas, nin ademais non impoñéndolle
ou renunciando, como fixo seu pai no seu momento, poñendo o goberno galego en un tris se non fan caso para que non se peche o paridoiro de Verín. A eles facíanlle caso, a vostede non. Eles van así igualmente e votan. Claro, pois estaba ali a cómplice, mire por onde. Apoia a loita por responsabilidade política, demostre que ten valía política en algo, non en faroladas. Mire, acabando por deixar de reprobar a quen evidencia as súas eivas. Primeiro, cando foi o alcalde e presidente da FEGAM, despois o meu compañeiro e en aquel momento alcalde de Ribadavia, e ora por min. Non nos vota as nosas culpas das súas eivas. Verín, Valdeorras, Ourense, todo o rural están esperando por quen os defenda. Únase, non minta, nin descalifique, e alo menos deixe de estorbar se non é capaz de facer nada. Nos queremos rédito cidadán. O político xo darán as urnas despois. Moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, Grupo Popular. Grazas, presidente. Mire, vou empezar por lo final, señor Rodríguez. Independientemente que do último pleno se autoemendaron, porque emendaron unha propia moción súa sobre Valdeorras, a ver se falo. Vostede non sabe o que di, e perdóneme que lle diga que non sabe o que di. Unha emenda de engádeda, di vostede. Vou a ler, señores. O Rafael Rodríguez Villarino presenta unha emenda de sustitución. De engádeda, sustitución, hai unha diferencia abismal. E dixo dúas veces que era de engádeda. Mire, é que non sabe o que di. Ponse nervioso, quer dicir tanto, non se lle veñen as ideas, se lle marchan, lle veñen, e confunde. A ver, é de engádeda ou de sustitución? Pois entonces hai que retirar isto. Isto non vale. Porque pon de sustitución. Non, hombre, non. Dixo que puxo unha emenda de engádeda e dixo dúas veces. Nunca dixo a de sustitución. Pero mire, vostedes entende moito, por eso non lle fará moito caso a reprobación, porque entre vostedes, ademais están sentados, solamente está a señora Elvira polo medio, aunque tuvo que participar dese cáliz, saben non o que é reprobar, senón decapitar. Entre vostedes se decapitaron. Me queren dicir cantos portavoces tuveron, non queren deixar falar, hombre, non se preocupe que eu teño máis voz que vostedes. Cantos portavoces tiveron do mandato anterior? Iso de plurales. Non se decapitan e por eso son inmunes a calquer tipo de reprobación. Mire, señor Rodríguez, vostede, sin ética e de xeito partidista para conseguir réditos políticos, manipulou, falseou e mintiu e di públicamente que votamos contra unha proposta. Non votamos contra unha proposta en absoluta porque non se debatiu. É máis, vayamos á orde do día e a ver se hai esa emenda ou esa moción sobre o Hospital de Verín. É a proba máis clara que hai. Vayamos á orde do día que trouxemos aquí e non hai nin emenda ni moción sobre o Hospital de Verín. Hubo unha autoemenda que é o que fixo vostede. Mire, señor Villarino, a mí me parece que vostede dice que votamos unha proposta porque é unha proposta que debe ser fantasma que non a tivemos. Pero non me extraña en absoluto. Os que creen e falan de ovnis, como vostede, claro, as fantasmadas lle veñen. Vostede entende moito de ovnis. E incluso entende que cando os socialistas da provincia o fixeron secretario provincial, dixo que había que desparasitar a Diputación. E este é un intruso sanitario, porque desparasitar corresponde aos veterinarios. E vostede de veterinario, nada, pois non deixa falar. Pois siga vostede que non deixa falar, pero teño máis voz. Vostede de desparasitar non entende nada. E desparasitar é unha acción de unha profesión que son os veterinarios moi digna e moi respetable. Non vaya un psicólogo a desparasitar nada en forma de intrusismo profesional. Segundo, me ratifico, é vostede un manipulador. É un manipulador porque, efectivamente, o título que sale aí en el diario La Región dicen letanía sobre a asistencia sanitaria, pero dentro dunha moción sobre o barco de Valdeorras, sobre o Hospital do Barco. E sabe por qué? Porque vostedes, do mandato anterior, trouxeron varias mocións, efectivamente, sobre o sistema sanitario e era catastrofismo, peche, recortes. E, concretamente, sobre o Hospital de Valdeorras chegaron a dicir que iba a convertirse en un ambulatorio. Mire,
desde o tempo remotos que levamos oindo isto, nin o Hospital de Valdeorras é un ambulatorio, nin hai privatización da sanidade pública, pero levan dicindo hai anos, anos e anos. Por lo tanto, que quede moi claro. Segundo, as declaracións institucionais que se fixeron aquí desde que estou, e hai moitos anos, como dixen antes, sempre foron por unanimidade. Viu usted e rompeuse e rachouse a unanimidade. Por que será? Por que será que se rachou con vostede? Dito o que dito, señor Varela, vostede aquí hoxe é un convidado. Sabe por que é un convidado? Vostede non estuvo do pleno anterior donde se debatiu sobre a sanidade. Non sobre a de Verín, porque se autoemendaron, pero se falou de sanidade e vostede estaba aos seus asuntos particulares. Non estuvo. Onde estábamos todos? Oiga, estábamos todos. Oiga, señor, estábamos todos. Vostede fallou. E vostede agora alegremente, sin estar do pleno, quer falar de sanidade. Polo tanto, o único que lle dou a razón, sabe o que é? Que lle gustaría, como dixo das comisións, centrado o debate no que verdadeiramente importa, que é o peche do paridoiro. A nós tamén, efectivamente a nós tamén. Pero independentemente que digamos e que sexamos tres grupos políticos os que traigamos aquí a primeira moción, a primeira iniciativa sobre o tema de Verín, non resta que antes nin hubo nada, nin ninguén se preocupou. E a máis o que se preocupou foi para alcanzar réditos políticos e partidistas. Mire, señor Varela, desgraciadamente, e remarco desgraciadamente, o segundo punto da nosa moción está directamente vinculado ao asunto central da nosa proposta, que se manteña e se mellore o servicio do paritorio. Certo é que a decisión política do peche do paridoiro de Verín e do goberno autonómico non é noso, que por nós non estaría pechado neste momento, absolutamente que non. Pero tamén insisto, que, aparte dos políticos autonómicos que puderon e fixeron ese peche, vostedes están dicindo que nadie sustentaba ese peche. Oiga, dende logo, o presidente do Colexio Médico e o jefe de servicio de ginecología non son sospeitosos de ser do Partido Popular. Non son sospeitosos de ser do Partido Popular. E, sin embargo, o vostede tamén quiso maquillar que só era dos políticos do Partido Popular. Non, porque se manifestaron públicamente. Por lo tanto, os partidos que a cidadanía situou na oposición teñen outros instrumentos para mostrar que as decisións executivas teñen que ser responsables e non manipulando. Por que non traen vostedes aquí e non trouxeron en tempo e forma unha moción? Por que non recolleron asinaturas e as trouxeron aquí? Non, solamente se quixeron autoenmendar. Por lo tanto, señor Varela, por iso reprobamos o portavoz socialista e non o Partido Socialista, que quede moi claro, aunque nos gustaría escoitar deste partido o que o seu representante non foi nada responsable ca súa opción. En calquera caso, o grupo do Partido Popular Provincial da Diputación, encabezado polo presidente provincial Manuel Baltar, dende o momento 1 solicitou a Xunta o mantemento do paritorio en Verín. Dende o momento 1. Minuto 1. Súas son as palabras que todos avalamos. Leo textualmente. No estamos hablando de salvar servicios y que no existieran, sino de mantener los que existen y no bajar la calidad asistencial. Pidió que se mantenga el servicio. A continuación, o presidente da Diputación dice: como corporación no podemos permitir que decaiga la atención médica y sanitaria en la provincia, sino que tengamos obligación de defender los intereses de los vecinos. Para refrendar esa postura, Baltar resaltó el sentimiento que se percibió en la movilización del pasado sábado en Verín tras la decisión de suprimir el paritorio. Despois destas declaracións, señores, non queda ningún atisbo de dúbida sobre o paritorio de Verín en canto o Partido Popular de Ourense e en canto o Partido Popular ou o Grupo Provincial na Diputación. A non ser que pretenda que nos autoinmolemos, pero se nos vamos a autoinmolar non vamos a conseguir absolutamente nada. Pero quero recordar algo. Quero recordar que hai que ser coherentes, consecuentes na defensa dos servicios públicos e da defensa dos veciños. Vostedes, concretamente o Grupo Socialista, e tamén tiña parte o BNG
con aquel bipartito? Non recordan que gobernaron a sanidade galega do 2005 ao 2009 e da responsabilidade de xestión son que retiraron un médico en Cartelle, eso non é recorte. Retiraron un médico en Vilar de Vos, non é recorte. E non sabe vostede que no Hospital de Verín carece dende o ano 2006 da unidade de pediatría? Quen a retirou? A unidade de pediatría, quen a retirou? A ver, quen a retirou? Por favor, por favor, escoitemos con respeto, por favor. Non había unidade de pediatría do Hospital de Verín dende o 2006. Iban os médicos de primaria. Estamos de acordo? Iban os médicos de primaria a atender e pagados pola atención primaria. Por lo tanto, en eso tamén teñen que ver. Por favor, manteñan orde. Por lo tanto, señor Rodríguez, mire, los mentirosos compulsivos, los patológicos, como que esteven aquí para ganar réditos políticos, falsean a realidade como unha vía de escape para obter, eso, atención e incluso admiración, e entra en ese círculo vicioso que se acaba deixando en un laberinto sin mentiras. É o que está vostede facendo aquí. Temos e debemos, e así estamos, que dar prioridade á prestación dos servizos sanitarios de proximidade, como de Verín, e garantindo a seguridade e a máis alta calidade na prestación de estos servicios. Por lo tanto, garantir aos veciños e ás veciñas de Verín e a súa contorna a proximidade, a seguridade e a calidade de xestión sanitaria é unha máxima que abogamos dende aquí e creo que todos os estamentos. E como non, impulsar a carteira de servicios e novas prestacións do Hospital de Verín, a hospitalización a domicilio, o programa de saúde a muller, o cribado de neo de service ou un novo servicio de urxencias. E ao mesmo tempo tamén hai que espabilar e demandar e coordinar dos distintos gobernos da nación que as plazas MIR hai que convocalas. Por certo, fíxose unha OPE en maio e fíxose unha OPE hai unhas semanas. Por lo tanto, eu creo que está cumplindo a Consellería de Sanidade con eso. E máis, eu mesmo aquí dixe unha vez que se aparecía un pediatra que me mandaran que se contrataban. Me contestaron se eu ofrecía ofertas públicas dende a Diputación. Pois sí. Se teñen un pediatra, por favor, mándenlo. Fago unha OPE desde aquí e se o teñen, pois contratamos xa. Independentemente de todo o dito, eu quero facer unha labor de gratitud aos alcaldes e voceiros do Partido Popular das comarcas de Verín e Conso Frieiras. Primeiro, estuveron tanto os alcaldes como as alcaldesas como os distintos portavoces da comarca de Monterrey na manifestación. Fixeron declaracións institucionais a favor do paritorio, tanto da mancomunidade como da declaración institucionais que están levando os distintos alcaldes da comarca aos plenos correspondentes. E leo declaración dos alcaldes e voceiros do Partido Popular das comarcas de Verín e Conso Frieiras. Os alcaldes e voceiros do Partido Popular das comarcas de Verín e Conso Frieiras ante a decisión do Sergas de pechar o paritorio do Hospital Comarcal de Verín o 1 de decembro queremos facer as seguintes manifestacións. Queremos mostrar o noso apoio e recoñecemento a todos os profesionais da sanidade pública que desenvolven o seu labor no Hospital Comarcal de Verín e que o fan con gran eficiencia e gran profesionalidade, tratando de dispensar a mellor atención de calidade a todos os pacientes que pasan por esta institución. Segundo, aínda entendendo as razóns expresadas polo xefe de Servicio de Ginecología e Pediatría baseadas en criterios técnicos e científicos e apoiado nestes días por outros profesionales, as cales non entramos a discutir, creemos que este servicio que se pretende pechar é fundamental para o desenvolvemento das nosas comarcas. Unhas comarcas cada vez máis deprimidas co abandono paulatino de moitos habitantes das mesmas que non atopan as oportunidades para vivir dignamente e con esta decisión, sin dúbida, vai a empeorar. Os alcaldes e voceiros do Partido Popular das dúas comarcas queremos informar á poboación que dende o momento que coñecemos a decisión do peche do paritorio, que foi o mesmo día que se anunciou, solicitamos unha reunión urxente co Consello de Sanidade e diversos técnicos sanitarios. Dita reunión celebrouse ao día seguinte do anuncio, onde lle manifestamos a nosa disconformidade con tal medida. E cuarto,
queremos manifestar o noso compromiso firme de traballar de forma incansable para que tan pronto se poidan conseguir pediatras se revirta a situación anterior e se volva a abrir o paritorio do hospital para que as mulleres das comarcas de Verín e Conso Frieiras poidan parir con garantías neste hospital e non teñan que desplazarse á capital da provincia. Creo que é de alabar a dignidade e a valentía dos alcaldes e portavoces da comarca de Monterrey e Conso Frieiras. E aínda máis, non estou inventando nada do que dixen ata de agora. La Diputación e el Partido Popular de Ourense contra el cierre del paritorio de Verín. Non o digo eu, xa que vostede quita a prensa, o quito a tamén. Non, isto non foi agora, isto foi a principio de dicembro. Estamos a día 20 ou 21. Feijóo insiste en la seguridad para explicar el fin de los partos en Verín, pero Baltar replica, reclama el servicio, deben rectificar a política e algo máis que criterios técnicos. Son contrastables os datos. Baltar llama a escuchar el clamor unánime para reabrir el paritorio. Baltar pide la reapertura del paritorio de Verín horas después de que Feijóo avalase el cierre. Aquí está a solución. Aí está apropiarse e alcanzar réditos políticos cun tema tan sensible como é a sanidade. E que vostedes non están desgraciadamente descontentos porque a súa actuación dende o primer momento foi autoemendarse dun tema da sanidade de Valdeorras para conseguir réditos políticos e mentir e falsear das redes sociales tratando de dicir que se debatiu unha proposta cando non se debatiu absolutamente nada. Por lo tanto, me ratifico. Minte vostede con tanto descaro que cando di a verdade e cando se sonrosa. Nada máis e moitas grazas. Democracia Ourensana, ten a palabra. Gracias, presidente. En fin, eu respeto o punto primeiro, nada que engadir o que dixen na miña primeira intervención. Non teño a máis mínima dúbida de que hai que manter aberto o paritorio de Verín e dotalo de todos os servicios e necesidades que procedan. E, por tanto, pouco máis vou engadir a este debate que é o que realmente importa. Pero sí quería deixarlle algunhas reflexións ao señor portavoz do Partido Socialista, porque a forma en como abordou este debate hoxe, a mí, sinceramente, pareceme que se enlaza co que dixen en un anterior pleno. Creo que hoxe sí que hai que felicitalo porque ganou muitísimos puntos cara a súa organización interna para manter o liderato que lle discuten. E o que máis me duele a min desto é a tremenda politización que vostede está facendo desto. Vostede, en canto veu esta cuestión, dixo, esta é a miña. Aí teño un filón, e aí vou atacar, e chega ao punto de dicir, como dixo agora na súa intervención, que un documento que fai unha diputada, a señora Montse Lama, o califica de reacción de EGB. Vamos, é de un desprecio absoluto hacia o traballo dun compañeiro. Mire, vostede ven aquí e non sabe o día de mañá o que pode pasar, ou a quen pode necesitar, ou como pode ser o xogo político no futuro. E queima as naves. Eu xa estou queimado e xa podo falar con liberdade. E voulle dicir o que penso, claro. Vostede ven e pensa que teñe unha autoridade moral e intelectual por encima dos demais que a min pareceme repugnante. Sí, no, verdad, e a chulería, sí, a chulería que ven, e a chulería que trae, e a falta de empatía que pode ter ca xente, xa yo dixen nunha anterior intervención. Mire, vostede dixo unha serie de cuestións aquí, despreciando o traballo dos demais. A vostede dá a sensación de que dá igual o que nos acordemos, dá igual o que nos votemos. Aquí o que importa é que vostede veña o seu lucimento personal, a ganar puntos cara a súa organización e a facer a campaña que va a haber dentro de 8, 9 meses e empeza a campaña electoral aquí. Eso é o que realmente a vostede lle importa. E o que pasa é que está trasladando esa confrontación á sociedade cando o que tiñamos que ter aquí neste debate, podemos debatir, podemos criticar a actuación da Xunta como fixo o señor Bernardo Varela, se pode estar de acordo ou non está de acordo, pero fixo un relatorio de feitos totalmente fundamentados, organizados e estructurados.
Insisto, pode un estar de acordo ou un desacordo, pero é unha intervención netamente obxectiva e de un político que xa yo dixen outras cosas, pareceme un bo político. E vostede é todo o contrario, vostede é o antipolítico, o que ven aquí a facer esa sonrisa irónica, o que ven aquí a dicir que usted está por encima dos demais, é máis listo que todos os demais, ten unha autoridade moral, recurre sempre á coletilla da moralidade, da ética, xa yo dixen nun anterior pleno. Iso é o que lle falta, é do que critica a outra xente. Por certo, o meu grupo, que ao mellor pode ter usted parte de razón, pero peca vostede moito do mesmo. Sí, no, esa risa. Entón, se nun primer momento lle digo que non me gusta reprobar a un compañeiro de corporación, aínda que ese papel mollado, é papel mollado, non vale para nada, agora vai me dar moitísimo placer que quede vostede reprobado, porque merecio, pero é unha honra para ele, unha honra, sí, bueno, pois é unha honra tremenda, estar reprobados, vale, perfecto. Para mí non sería unha honra, sinceramente, pero bueno, se algún día me reproban, fascinante. Pero bueno, insisto, e mire, ese non é o camino. Ese non é o camiño, xa yo dixen. A min non me parece dun bo político facer o que está facendo vostede aquí. Vostede ven cargado de argumentos, seguramente. Eu son o primeiro a dicir que hai un error, un tremendo error por parte da Xunta de Galicia e o presidente da Xunta de Galicia en como se planteou este tema. E eu tamén quero mostrar a miña posición crítica cara a él. Estou falando, oiga, faga favor. Pero bueno, as actitudes de chulería, as actitudes para decir, eu si son a miña compañera Monse Lama, e me di que unha proposta, un documento que traigo é unha redacción de patio de colegio, vamos, non lle volvo a falar, sinceramente, porque me parece unha falta de educación, me falta unha falta de respeto e me falta unha parte do... E ademais, outra cousa, lee parcialmente o documento, porque o documento eu leíno e vino, e ese documento, se se houbera aceptado por vostedes en xunta de voceiros e o veremos suscrito todos, non tiñamos este debate, que é o que vostede non quería. E aquí hai un erro moi grande, o maior erro somos nós traer esta moción para darlle a vostede o xogo, é o que vostede estaba esperando, ter este momento de lucidez, este momento de grandilocuencia para ganar puntos. Pois mire, se a súa organización o mantén aí, augurlle mal futuro as organizacións autonómicas. Ciudadanos, ten a palabra a voceira de Ciudadanos. Moitas grazas. En primeiro lugar, me gustaría pedir desculpas por o lamentable proceso que está a vivir toda a xente que nos acompaña hoxe aquí. Da igual o color político que representemos cada un dos que estén aí sentados. Por eso, da igual. Por favor, non interrumpan o pleno. Señora voceira de Ciudadanos, ten a palabra. Prosiga. Eu vou a seguir explicándolles ou intentando que vexan cual é a realidade e logo vostedes, o que dixen antes, teñen o seu criterio propio que me parece completamente defendible. Eu non vin en ningún momento, tras o que expliquei na miña primeira intervención, non vin en ningún momento por que o portavoz socialista rexeitou un borrador, BORRADOR, borrador de declaración institucional, que se podría modificar, ampliar, subir, baixar unha coma. Non, era un borrador sin un logotipo. E el ven aquí a desprestixar ou a intentar chamarme a min infantil ou intentar desprestixar o meu traballo. Xa lle digo, sendo unha deputada sola e con moitísimos medios técnicos co Partido Socialista e moitísimos menos medios económicos que o Partido Socialista, estou, creo que, dándolle a vostede leccións de clase política en cada un dos plenos. E penso que vostede o que queda retratado en cada un dos plenos e así acaba de ser evidenciado hoxe. Tampouco vin por parte do voceiro do Partido Socialista cando a vostedes lle dixen que eles, en directo, no pleno da Deputación Provincial, dixeron que Ciudadanos votou en contra da moción. Repito, por favor, compañeiros do Barco, votei en contra da moción do Barco de Valdeorras. Ben, é que aquí puxose moción. Vale. Aí está. Moción.
Despois respostarei aos compañeiros. Eu é que son moi respetuosa e non me gusta faltar yo respeto a ninguén, nin me gusta que, mentras eu estou falando, ninguén aporte comentarios que non despectivos ou que intentar difamar a unha persoa. Acaba de dicir o portavoz de Democracia Ourensana e ten toda a razón. Se o Partido Socialista ese día non quixera abanderar a problemática do paritorio de Verín, fai un mes, todos os grupos políticos desta institución hubiéramos vido cunha declaración institucional, me dá igual quen a redactase, eu levei un borrador. Me dá igual que lle cambiaran todas as palabras, eu tiña eu claro, o paritorio de Verín non se pecha. Vale, e o que aportou o portavoz do Bloque Nacionalista Galego, estou completamente de acordo, pero non son eles os responsables, Os responsables son os parlamentarios, que acaba outra vez o portavoz do Partido Socialista, que xa lle digo que ten un nivel político baixísimo, o sea, xa lle digo que estou por encima súa en calquera aspecto político, xa lle digo. Vostede hoxe quedou completamente retratado. A verdade é que a veces non comprendo cando un político fai un posicionamento, e me dá igual o color, repito, fai un posicionamento e aínda así é criticado, porque eu entendo que os alcaldes do Partido Popular que están aquí sentados ou que están aí na bancada con vostedes se posicionaron desde o primer momento a favor de que non se peche o paritorio de Verín e aínda así haxa certa alarma social aínda que o fixeran. Digo, eu vin a moitos na manifestación, eu vin a moitos. Eu aos únicos partidos... Eu aos únicos... Eu é para que simplemente teñades a información e logo a utilicedes como queirades. Eu aos únicos partidos políticos que vin convocar a medios de comunicación na manifestación de Verín, a cal eu asistín como unha muller máis, aviso, eu aos únicos partidos políticos que vin con convocatoria de medios de comunicación foi o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. Non vin a ningún outro partido político que convocara aos medios de comunicación. Quero isto dicir, o meu apoio, o apoio de Ciudadanos, que aquí simplemente son unha deputada, pero o meu apoio desde o primer momento, e sobre todo tedes o apoio de non politizar un problema social, porque considero que é o que temos que traballar. Por favor, non interrumpan. Prosiga, señora deputada. Como vou ter o último turno de intervención, direi un par de cousas das que me descalificou o portavoz socialista, que sinceramente xa non creo que veñan ao caso, pero é importante poñer a xente no seu sitio. O que si lles digo é que esta deputada vai a estar con vostedes para as necesidades do rural, porque eu vivo no rural, eu coñezo o rural, e eu me gustaría, e eu trasladei moitas veces ao partido do rural, as mulleres de Xinzo, de Villar de Barrio, de Sarreaos, por que non vamos a parir a Verín? Entón, polo tanto, eu como pedín en moitísimas ocasións, creo que é necesaria unha mesa de diálogo entre todos os axentes implicados na comarca de Verín para solucionar os problemas e, sobre todo, as necesidades que... Remate, por favor, e prego que... As necesidades que demanda a sociedade de Verín. Por outra banda, para que quede claro, porque logo recortarán vídeos e dirán que Monse Lama, aquela que estuvo no PP e ahora está en Ciudadanos, votou en contra de... como é? Reprobar ao conselleiro... Yo dixen ao compañero do BNG en... Bien, yo dixen ao compañero do BNG en comisións informativas. Eu non podo admitir unha emenda de sustitución á propia moción que eu firmo, porque entón a miña moción marcha, para que se entenda. Eu si acepto a moción a emenda de sustitución e a emenda de sustitución do Partido Socialista, lógicamente a miña moción non se votaría. Polo tanto, que quede claro, para que despois saquen o vídeo, si o Partido Socialista, o Bloque Nacionalista Galego, ou Democracia Ourensana, ou o Partido Popular, houberan traído ou traen unha moción para reprobar a lamentable xestión
por parte do conselleiro e do presidente da Xunta de Galicia, son a primeira que levanto a man. Non voto a favor desta emenda de sustitución porque quere sustituir a miña moción, para que quede claro. Nada máis e moitas grazas. Voceiro do BNG ten a palabra. A ver. Por isto último que acaba de decir a compañeira de Ciudadanos, xa anunciei que a emenda de sustitución que propoñía por punto 2, unha vez vou a votar a favor, a traslado como emenda de engádega e, efectivamente, aí o que se solicita é a reprobación de don Alberto Núñez Feijóo, presidente da Xunta de Galicia, e de don Jesús Vázquez Almuíña polo desmantelamento da delegación dos servicios que veña prestando o Hospital como alcalde de Verín e nomeadamente o servicio de paridoiro. A partir de aí, porque ao final estamos nun pleno da Diputación, aínda que a veces non o pareza. Eu, respecto da proposta que trae o Partido Socialista, vou máster por unha cuestión. No punto primeiro, pon instar a Deputación de Ourense a que aporte á Xunta de Galicia os fondos necesarios para revivir e manter o funcionamento do paridoiro no caso de que o Goberno galego non rectifique a decisión. Non, non pode ser. O Goberno galego ten a obriga legal, moral, de manter esos servizos. Como vamos a pagar eso desde a Diputación Provincial de Ourense? Home, tenemos outras moitas cousas que facer, pero, sinceramente, eu este punto, se o retiran, non hai problema ningún en que apoie estes puntos, pero ese non, porque creo que os fondos desta Diputación están para o que están e a Xunta de Galicia ten unha obriga para que os veciños e veciñas de Verín e de toda a súa comarca de cara a manter eses servizos básicos. Don Rosendo, efectivamente, viñen aquí de espectador. E lamento o espectáculo. Sí, dixo. Que estamos, pero espectáculo que estamos a dar como representantes públicos. É o que lamento. No noso deber de defender os intereses dos veciños e das veciñas, que ao final é o que nos debemos. Eu estou aquí para eso, senón voume para a miña casa. Ainda antes estuve toda a noite atendendo emerxencias en Allariz e non dormín, o sea que casi me cumpría. Pero non, supoño que estamos aquí para eso. Sabe perfectamente que non era posible antes deste pleno meter unha moción a este respecto. E unha vez a metían vostedes, home, podemos facer 10 mocións, pero ao final é falar do mesmo, non? Creo que o importante non é falar, o importante é actuar. E sí que recoñezo que Ciudadanos trouxe a declaración institucional á Xunta de Voceiros, que foi inmediatamente despois do anuncio, e que nese mesmo intre quero recordar que respaldei. Por certo, os representantes do Partido Popular que estaban naquela reunión, é certo que non a negaron de partida, pero dixeron que máis adiante. Non sei se tiñan que consultar con alguén a ver se sí ou se non. E creo que neso non me desmentirán. Mire, eu pensei que hoxe ian facer acto de contrición aínda que fora daquel xeito. Pero non. Acúsanme de que estaba nun tema privado. Estaba nunha Asamblea Xeral da Federación Galega de Municipios e Provincias que era ese día. Eso é privado. Onde pola tarde, por certo, se incorporou algún dos deputados que comparten este salón de plenos. Supoño que non me poderán desmentir en que eu estaba ali presente, falando de temas desta institución e dos concellos, por suposto. Por certo, no que estou en desacordo é en que isto non sexa política. Por suposto que o peche é pura política. Como que non? Si cando a presión social ata o señor Feijóo dá tímidos pasiños deixando un resquicio na porta. Dámoslle unha patada á porta e reabramos o paridoiro de Verín. Grupo Socialista, ten a palabra. Bueno, non importamos, señora Monselama, nin vostede, nin a súa moción, nin eu. Para nada. Aquí o que importa únicamente é buscarlle solucións ao tema do paridoiro de Verín. Mire, señor, Bernardo, compañeiro, eu entendo a túa... Podría incluso compartir, non, o tema da abstención, pero por que se fai por que se inclúe nunha moción, que ademais sabemos que non a van a aprobar, porque é visto, non? Porque pedíamos ao menos un compromiso económico
xa que non é capaz de ter un compromiso político cos seus propios deputados, polo menos un compromiso. Mire, en San Cibrao, en Lugo, iba tamén, neste caso, un exemplo, non é o que debe ser. Iba tamén o Concello, que cando perderon un médico, o propio Concello pagou un médico. Aquí en Verín non digo que o Concello nade na abundancia, pero é capaz de pagar unha casa, pero é vontade política, non ten que pagar ningunha casa ao Concello de Verín. Non ten neste caso que poñer a Deputación de Ourense nada, pero un simple xesto político debería servir para ter un pouco de competencia onde non había. Non importa nada todo o que digamos aquí se na Xunta de Galicia non se cambian as cousas. E esa é a única realidade. Non vale de nada decir que aquí se apoia algo se despois onde hai que cambiálo non se fai nada. Mire, isto do desmantelamento desta provincia da que vostede é cómplice, iso do desmantelamento ven de lonxe e afecta moitas cousas. Eu trouxen tamén a petición, ademais, nunha reunión que temos de voceiros, teño que dicilo, falamos dun asunto de reivindicar a loita contra o desmantelamento do campus de Ourense. Propuxen naquel momento que a plataforma pro campus, para que non fósemos ningún dos grupos políticos os que abandeirásemos eso, senón todos, os que propuxeran o documento. Ese documento pasei aos voceiros, dixeronme que sí, a señora Lama, díxome que sí, o señor Bernardo Varela, aínda estou esperando a contestación de Democracia Ourensana e o Partido Popular. Non o vexo na orde do día. Polo tanto, entendo que tampouco lles interesará moito apoiar ese tipo de cousas. Polo tanto, aquí non hai máis que falar. Aquí vai haber unha moción que vostedes van a aprobar, na que van a decir novamente que agora sí, desde o minuto 1, que é o minuto 1 dese día de decembro do que fala o señor Rosendo, que non antes. E isto xurde todo unha cousa, cando lle viron as orellas ao lobo, cando ninguén contaba que iba a pasar o que pasou en Verín, cando se levantou todo isto e saltou á prensa, ás televisións, aos medios de comunicación, cando todo o país foi testemunha do que estaba ocurrindo, cando ese mesmo momento o propio Feijóo se deu conta do que pasaba, e entonces primeiro era unha cuestión técnica. Vostede mesmo dixo que non hai pediatras, o sea, había que botar de culpa aos pediatras. Eu dixenlle daquelas, teño coñecido excusas moito mellores. Dixenlle nunha xuntanza xustamente de voceiros. Todo isto xurde porque un pobo se alza. E cando se alza é imparable. E sábeno vostedes moi ben, os que nos acusa de quitar réditos políticos, ese o quere quitar hoxe aquí, lavar a cara. Pero mire, non hai ningún tipo de lavamento de cara. Aquí só hai un compromiso puro, e ese compromiso ten que ser o de dicir, neste caso, que se porán todos os recursos medios necesarios e senón que este grupo de goberno fará que os seus deputados no Parlamento de Galicia tomen as decisións que teñan que tomar. E poñer un compromiso claro e explícito, non hai máis. E senón, ir pola vía que non nos gustaría a ninguén de que teña que ser a propia Deputación Provincial ou o Concello de Verín quen saquen adiante o que non é capaz de quitar Alberto Núñez Feijóo, un presidente de Ourense, un presidente que non ten moita sensibilidade cos partos, polo menos na sanidade pública. De feito, a súa muller foi parir á privada. Quero dicir, a sensibilidade neste tipo de cousas é importante. Non todo o mundo é un privilexiado. O rural non cumple ratios, nin cumple partos Verín, nin Burela, nin o Barco, nin moitos outros sitios. Pero dámonos conta agora. Solo dicir que este é un tema político, non é un tema de planificación estratégica, non é culpa dos pediatras. Eu invítolles a que lean unha declaración, neste caso que fai unha nota de prensa da Xunta de Persoal da Área Sanitaria de Ourense, Verín e o Barco, de data 19/12, onde queda bastante claro todo isto. E cando nos propuxemos fora desta sesión plenaria que puxera recursos á Deputación Provincial, o primeiro que dixo é que non era unha competencia, que era unha competencia impropia. Non o debe ser, polo que se ve, darlle nos últimos 4 anos máis de 1 millón de euros á Fundación San Rosendo, eso parece que non é. Darlle 5 millóns de euros para un campus de FP que non quixeron na zona franca de Vigo, porque, claro, había que poñer cartos, pero aquí poñémolos ainda que non sexa competencia propia, porque é importante sacalo para diante. Non é competencia dar 300.000 euros ao este ano a TVG para facer unha serie. Para ese tipo de cousas hai cartos, claro, pero para a sanidade pública en Verín, en outros sitios, non hai un can. Polo tanto, vou a ser reprobado, claro que sí, vou votar a favor, claro que sí. Se vostedes pensaban o contrario, están moi equivocados, moi equivocados. Bueno, podería replicar ya tantas cousas, pero que me fale de ética o representante de Democracia Ourensana, ten coña. Que me fale de ética o calquera representante do Partido Popular, ten coña. Dous grupos políticos desesperados por manterse un aquí e outro no Concello, dous
dous partidos políticos que están demacrando esta provincia que xa é un pelexo, e que é o momento de que isto remate. Rematará agora ou rematará máis pronto nuns meses, afortunadamente. Que ninguén esqueza os partidos políticos que loitamos sempre por a defensa da saúde, dos benestar, dos dereitos políticos e sociais das persoas, non vamos a permitir que siga ocurrindo este tipo de atropellos, e menos engañar a xente. Eu esperaba, como decía o señor Bernardo, moi atinadamente, non, que hoxe houbera un mínimo de, pois, sentímolo. Pero non. O que hai é unha reacción furibunda, buscando un enemigo, localizando o enemigo, descalificando. Aquí escoitei de todo, pero non son importantes, repito. O importante é que hoxe algunha das enmendas que houbera aí polo menos se aprobara. Pero me temo moito que a altura de miras deste grupo de goberno non chega a tanto. Eso me temo. Turno de peche, Grupo Popular. Grazas, señor presidente. Lamentablemente teño que dicir, señor Rodríguez, que é vostede un ser deleznable e miserable. E me explicarei, aparte de mentiroso, falso e manipulador, que a muller do presidente da Xunta vai a parir, como dice vostede, a privada. Oiga, a muller é unha señora que ten autonomía para ir a donde lle pete, e non que vostede o poña pleno uso de xuicio aquí públicamente. Oiga, ou vostede, cállese, que vostede ainda ben novo, hombre. Estou defendendo as mulleres, hombre. Por favor, non interrumpan, non interrumpan. Que teñen que ir a parir a donde mandan os homes ou a donde manda o político. Pero foi a donde ela considerou oportuno. E iso é un tema moi personal e non é un tema político. O que pasa que, como se queren aproveitar de cualquier circunstancia para facer réditos políticos, o señor Rodríguez o fai. Iso é deleznable e miserable. Eu digo unha vez máis. Segundo, espectador, dixen convidado. Non ven tampouco moita diferencia. Pero mire, todos estes diputados, ou a maioría deles, estaban invitados a ir a Fegán, pero por responsabilidade, e tamén porque se debatía un tema político, neste caso da sanidade de Valdeorras, estiveron aquí e se incorporaron pola tarde. Primeiro viñeron aquí e despois se incorporaron. Estamos de acordo? Vostede non o fixo. Falta de responsabilidade. Acepto. Acabo de ler a declaración dos alcaldes e voceiros do Partido Popular da comarca de Verín e Conso Frieiras, e tamén, efectivamente, hai unha declaración institucional da Mancomunidade de Municipios da comarca de Verín sobre o anuncio do peche, que non o vou ler inteiro, pero en todo caso manifestan o noso frontal rexeitamento á decisión anunciada do peche do paritorio do Hospital Comarcal de Verín a partir do 21 de decembro, a nosa total solidariedade cas mulleres embarazadas e as súas familias para que estas poidan seguir dando a luz no noso hospital, e o noso total apoio aos profesionais da sanidade pública que traballan e se esforzan en manter un servicio de calidade, e, en consecuencia, demandamos da Administración Sanitaria que se revoque a decisión anunciada e se manteña e mesmo reforce o actual paritorio do Hospital Comarcal de Verín, buscando a fórmula que permita garantir a súa permanencia no tempo e que en este mesmo apoio decidido se faga extensiva a cantos outros servicios ou especialidades médicas do hospital así o demandan, que os futuros veciños e veciñas da nosa comarca poidan seguir dicindo eu nacín en Verín, que creo que é claro e ben claro. En terceiro lugar, vostede está moi errado, aparte, efectivamente, errado, xa non lle vou dicir máis descalificativos, non por omitilos. Mire, o tema de Verín non é un problema económico. Non é unha cuestión económica. Ninguén falou, ni me pode enseñar, que se fixera manifestación algunha por calquer político provincial ou autonómico que era un problema económico. Non. É unha competencia da Xunta que non poderíamos facelo. Vostede confunde, mire, no Centro Galego de Innovación da Formación Profesional que vostede acaba de dicir, o que gastamos nos, o desenvolvemento das competencias e da Xunta, os gastos en docencia, investigación a personal, non se confunda a competencia autonómica. Nos o que facemos é a infraestructura, igual que fixemos do campus de Ourense no seu momento. Por lo tanto, non confunda, que eu creo que, máis que confundir, visto lo visto, está quitando tamén rédito, está mentindo. Eu creo que sí.
Pois sí, porque este señor acaba de dicir que igual que fixo ca formación profesional que podía facer con isto, e non, porque unha cousa é comprar a infraestructura e outra cousa é dotala e darlle contido. E ele o sabe ben. Entón non é que non se confunda. Esa é outra cuestión. Por lo tanto, nos ratificamos que a primeira moción oficial que viu a este pleno foi a do Partido Popular con Democracia Ourensana e con Ciudadanos. A partir de aí, o demais é autoenmenda e aproveitarse de que o SIL pasa cerca do Miño ou é un afluente para falar de Verín. E a partir de aí, máis mentiras, máis fabulacións e máis confusión por parte do señor Vilariño para quitar rendabilidade política. Nada máis e moitas gracias. Democracia Ourensana. Gracias. Moi brevemente, para rematar, cando a política pasa de ser finalista a ser dirixista, sucede o que sucedeu hoxe, un espectáculo certamente pouco edificante. O fin é solucionar os problemas, evitar o peche do paritorio. Esa é a cuestión fundamental, todo o demás sobra. Pero claro, se convertimos este debate en un debate dirixista, dirixido non a politizar, cando digo politizar non quer dicir que non sexa política, evidentemente todo é política, as decisións son políticas, pero politizar e converter nunha dirección política, nun xogo político, e sacar rentabilidade política. E iso é o que me levo deste debate. Un intento de ter rentabilidade política. E volvo a dicir o mismo, cara ao futuro. Todos cometemos erros, todos seremos merecedores de ser reprobados, se cabe, todos temos, pero temos que tener un concepto moi claro. A política ten que ser finalista e non dirixista. Ciudadanos, ten a palabra. Moitas grazas. Grazas a todos vos por asistir a este pleno. Encantada de escoitarvos en calquer momento que necesitedes. O que sí penso que queda claro, eu creo que son dos portavoces a persoa que máis recriminei a actitud do voceiro do Partido Socialista e creo que a todavía nos dous turnos de intervención, que xa non ten máis, non explicou por que non tuvo a ben un borrador da declaración institucional e hoxe non estaríamos aquí durante 2 horas e vostedes, que seguro que teñen moitas cousas que facer, non estarían aquí porque a declaración institucional xa houbera saído fai un mes desta institución. En canto, xa remato, xa os deixo marchar, en canto ao señor portavoz do Partido Socialista e aos meus compañeros deputados do Partido Socialista lle agradecería un pouquiño de educación e saber estar, porque estamos nunha institución que nos puxeron os nosos compañeros de partido e os nosos veciños, polo tanto considero que deben ter un alto nivel institucional e iso é o que tamén lle debemos aos nosos veciños. Señor Rafa Villariño, vostede ten moita voz, quedounos claro, pero moi pouca palabra. No reino animal, vostede sería como un buitere. Non se pode utilizar a política. Non se pode utilizar a política para desmerecer o traballo de ningún compañeiro. E máis, dice vostede que a miña declaración institucional era de nivel primaria. Pois mire vostede que nin siquiera entendeu así, de nivel de primaria. A lealdade institucional está por riba de calquer color político. Por riba. E vostede dice que eu actúo con vostede con virulencia. Eu non son virulenta con ninguén, nin con vostede. E se fora así, eu debería abandonar o meu escaño. Eu son unha muller con bastante personalidade, eso sí, eso queda evidenciado, pero valiente, que se enfrenta a calquer persoa ou político que pretenda amordazar a verdade e que pretenda humillarme e desprestixarme. Xa yo aviso, eu non teño medo nin a ninguén, nin a nada. O último personaje político que tentou acabar comigo políticamente está na súa casa inhabilitado por 12 anos. Xa yo aviso. As batallas non se gañan sempre, aínda que sexan xustas, pero de cando en vez os bos ganamos os malos. E vostede, para esta provincia, é malo. Porque o que necesitamos en Ourense e o que necesitan os nosos veciños de Ourense, en especial os de Verín, son a boas persoas que se dediquen á política. Porque o humano vai íntimamente ligado á maneira de facer política.
e facerlle o ben aos nosos veciños debe ser o primordial nas nosas políticas. Polo tanto, xa anuncio que vou a votar a favor da emenda de engádega do Partido do Bloque Nacionalista Galego para reprobar ao conselleiro e ao presidente da Xunta de Galicia por as súas malas decisións e a súa mala xestión da política de sanidade non só en Verín, sino tamén en toda a provincia de Ourense e, dende logo, o paritorio de Verín non se pecha. Moitas grazas. Moi ben, rematado o debate, entramos no momento das votacións. Primeiro corresponde votar a emenda do BNG, que, según dixo o seu voceiro, non é de sustitución, sino de engádega. Acaba de decir. Entón, votos a favor da emenda do BNG? Votos en contra? Non hai abstencións, queda rexeitada. Votamos agora a emenda de sustitución do Partido Socialista. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada e votamos agora a moción do Grupo Popular, Democracia Ourensana e Ciudadanos. Votos a favor? Unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao punto 13, que é a moción do BNG polo dereito a nacer, traballar e morrer na provincia de Ourense dignamente. Ten o uso da palabra o voceiro do BNG, cando queira. Bueno, pois escribía fai uns días un contador de historias do xornal provincial por excelencia que o problema real do que está a acontecer co paritorio de Ourense, de Verín, non é o feito en sí, mal xustificado cun informe técnico, sino máis ben a grave enfermidade. Decía el a metástase que está detrás, a despoboación. Estamos ante unha provincia en estado comatoso. As cifras retratan unha provincia que vai camiño de non ser. Unha provincia onde desapareceron nos últimos 39 anos 120.000 habitantes, máis do 30% da súa poboación actual, cunha reducción anual no período 2012 a 2019 de 3.500 cidadáns ano. A provincia que ten situados a 32 dos seus 92 concellos nos últimos postos a nivel galego por ratio de persoas cotizantes frente a xubilados, onde o ritmo de nacementos nos 10 primeiros meses do ano 2017 foi 1.606. No 2018 só quedaron 1.422 e no 2019 quedaron en 1.177 bebés. Un ritmo de decrecemento do 20% anual e medrando, o que confirmaría as desafortunadas verbas do xerente da área sanitaria de Ourense, que situaba as mulleres da nosa provincia parindo en Vigo cando baixemos da mítica cifra dos 800 nacementos, que a este ritmo non será máis alá de 5 anos. Falaba outro profesional do outro medio de comunicación con ampla implantación na provincia que esta parece a casa que un abandona, da que se van quitando móviles de xeito que en algún momento xa non hai nin onde sentarse, onde incluso se permitiu que no canto de servizos pediátricos e xinecolóxicos pasáramos a precisar cuidados paliativos, verbas que reflexan a desgrazada realidade desta provincia. Os señores e señoras do Partido Popular e os que agora os acompañan deberán facer conta de cara a onde nos levan coas súas políticas, de non ter conseguido, a pesares de todos os seus observatorios e fondos públicos investidos, que as empresas aposten por Ourense, nen en termalismo, nen en ningunha outra actividade. De feito, agora temos menos áreas termais das que tiñamos. Non teñen conseguido que a xente nova aposte por asentar aquí o seu fogar cunha desoladora cifra de 35.000 mozos menos en 10 anos. Fiel reflexo dunha taxa de actividade de 47,41% frente ao 57,1% de media do Estado e alonxándonos da provincia de Zamora que nos antecede neste triste escalafón. En debates previos coa vicepresidente desta institución e os voceiros dos demais partidos representados, falamos de cal é a solución á despoboación. E como avanzamos no debate, dende o punto de vista do BNG, non fan fallas sesudas análises. A xente quere traballo e servizos. O éxodo rural que padece Galiza en xeral e a provincia de Ourense en concreto non dá lugar a un crecemento das urbes do noso país, nen sequera, senón a procesos migratorios agravados polos efectos dunhas políticas que fomentan a concentración poboacional no Estado e a unha Deputación máis interesada en manter a súa estructura electoral que en fixar poboación no territorio.
Así, o 17% dos habitantes do Estado concentran o 30% dos recursos que o Estado lle concede ás entidades locais. Refírome ás grandes cidades de máis de 500.000 habitantes. E os concellos turísticos de menos de 20.000 habitantes non teñen ninguna axuda do goberno das que sí que disfrutan os concellos turísticos de máis desta cifra. Curioso, non? Tamén é significativo o modelo de financiación que a Diputación de Ourense mantén cara aos concellos da provincia. Unha xestión que só dá lugar a unha sangría poboacional coñecida xa como a Galiza minguante. Xa basta de discriminación na distribución de fondos. Isto vale tamén para a Diputación Provincial e os concellos da provincia. É hora de que apostemos por unhas inversións productivas que poñan en valor as inmensas potencialidades que esta provincia posúe, porque non somos pobres. Tamén os tempos son chegados de exixir que se respeten e melloren os servizos públicos que na maioría dos casos estamos a sufrir máis que a desfrutar. Isto é o que pode supoñer un revulsivo para o noso territorio e a súa minguante poboación. Por estes motivos, solicito aos grupos políticos da Diputación Provincial de Ourense a toma dos seguintes acordos. Primeiro, a Diputación Provincial de Ourense exixe a Xunta de Galiza o compromiso de manter e reforzar todos e cada un dos servizos públicos que son da súa competencia, concretamente nos ámbitos sanitario, de mobilidade, educacional, da dependencia, xustiza e gandeiría, etc., como o único xeito válido de amosar o seu respaldo á nosa cidadanía. Segundo, a Diputación Provincial de Ourense exixe ao Goberno de España unha financiación xusta e equitativa para as súas entidades locais con regras obxectivas que teñan en conta a dispersión poboacional e o avellentamento como criterios para a dotación de servizos. E como lle require estes criterios de equidade do Estado, comprométese a aplicalos cara aos seus propios recursos. Terceiro, a Diputación Provincial de Ourense comprométese a elaborar coa colaboración de todos os grupos políticos e os seus amplos recursos técnicos un verdadeiro plan de desenvolvemento provincial que se fixe como obxectivo prioritario a captación de empresas que xeren postos de traballo e especialmente daquelas que poñan en valor os ingentes recursos dos que dispón o noso territorio. Nada máis e despois, como supoño que farán defensa desa moción de sustitución que presentan, que eso sería un tema a tratar, supoño que nunha xunta de voceiros, que se poda deturpar de tal xeito unha moción. Eu entendo que se pode estar de acordo, se pode estar en desacordo, se poden plantexar enmendas ás mocións que presentemos os grupos, pero quitar totalmente o sentido da moción, sinceramente, considero que é algo, non sei se antidemocrático, pero cando menos, vamos a decir que non pasa en moitos sitios máis alá desta Diputación Provincial. Pero, bueno, como vostedes o plantexarán, falaremos deso. Ciudadanos, ten a palabra. Moitas grazas, señor presidente. Seguindo ao fío do que dice o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, non comprendo que a última hora de onte tanto o Partido Socialista como o Partido Popular entregue, xa pasadas as comisións informativas, xa pasada a Xunta de Portavoces, entregue emendas de sustitución. Eu considero que se deben facer as cousas de outro xeito e que eu vexo valor a política de outra maneira, porque hoxe o Bloque Nacionalista Galego trae unha moción que non vai a ser aprobada, vai a ser aprobada unha moción do Partido Popular. En total, hoxe o Partido Popular vai a aprobar 3 mocións e só rexistrou unha en tempo e forma. Me refiro, eu creo que o modelo democrático en canto a utilizar no salón de plenos e en canto de saber facer política, creo que debemos revisalo e así o trasladarei na próxima xunta de portavoces tamén. Considero que esta moción do Bloque Nacionalista Galego, se o Partido Popular e a Democracia Ourensana ou a quen sexa, ou o Partido Socialista neste caso que trae trouxe unha emenda tamén de sustitución á moción de Democracia, Ciudadanos e Partido Popular. Entendo que simplemente o que teñen que facer é debatila e explicar aos nosos veciños porque non consideran que é unha moción apta para ser aprobada por unanimidade. Aínda que poida estar recollido legitimamente que se poida facer este tipo de emendas de sustitución, o que sí pido é que se faga
previa ás comisións informativas, como ben fixo o compañeiro do Bloque Nacionalista Galega, que atroixo ás comisións informativas, eu creo que é a mellor maneira de facer política, porque eu onte me chega ao despacho ás 12:30, 1 da tarde, dúas enmendas de sustitución que o que van a facer é que non se aprobe unha moción completamente distinta que presentou neste caso o compañeiro do Bloque Nacionalista, e tamén a próxima moción que vamos a debatir sobre os conservatorios, que vostedes tamén traen unha emenda de sustitución, e o Partido Socialista é como se non houbera entregado unha moción. Dito todo isto, eu xa o dixen e o mantive e o mantiño, o Bloque Nacionalista Galego ten o meu voto a favor nesta moción. Eu o que se lle pediría era ao Grupo de Goberno que se quere cambie sustitución por engádega, porque todo o que sea añadir e sumar é como vamos a avanzar, e polo tanto estou á espera do que vostedes decidan, sobre todo non vexo necesario que haxa que ser tremendistas, eu non son unha política tremendista, pero sí que é verdade que estamos nunha situación complicada na nosa provincia en diferentes aspectos, como xa nomei anteriormente, de tanto de problemas de emprego, de nacemento e de despoblación, e considero que hai que facer medidas urxentes e necesarias para frear esa situación, senón no ano 2023, nas próximas eleccións, estaremos moitísimo peor. Así que, polo tanto, eu quedo á espera do que digan o resto dos partidos políticos, pero xa anuncio o meu voto a favor á moción do Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas. Democracia Orensana. Hola, bos días. Falo eu. Bueno, cando lín esta moción, eu non estuve nas comisións informativas, pero xa leo na acta pertinente que todos os grupos, nun principio, se manifestaron pois a favor da razonabilidade da moción. Pero, claro, aquí encontrámonos cun problema que xa é moi recurrente, tamén no Concello de Ourense, que é traer mocións tan xenéricas e tan abstractas que é totalmente imposible estar en desacordo con elas, pero ao mesmo tempo bastante inútiles, non? O que habitualmente se chaman brindis ao sol, non? Eu vou, xa por quitarlle un pouco de tensión ao pleno, que levase desenrolado pois con bastante crispación, vou contar un chiste e unha cousa que foi verdad para ir perfilando a miña idea sobre a moción, non? O chiste que conto era do Farruco. Non sei se lembran vostedes o Farruco, un humorista galego, no que un chaval dunha aldea roubaran na iglesia e decía: eu sei quen roubou na iglesia, eu sei quen roubou, e a Guardia Civil. Pero dinos quen foi, Bueno, tuveron así unha serie de hasta que ao final dixo: eu sei quen roubou na iglesia, foron os ladróns. Ese é un chiste. Obviamente nadie podía estar en desacordo con él. E outro chiste, que non é un chiste, isto foi real, cando estaban na guerra dos 6 días, cando había aqueles conflictos entre os israelitas e os palestinos, un dirixente, non me acordo ahora quen era, nin de que país, hasta creo que era español, pero non me acordo ahora moi ben, dixo: eu sei moi ben como se resolvía o conflicto entre israelitas e palestinos. Como? Bastaba con que ambos se comportasen como vos cristianos. Isto foi verdade. Bueno, isto foi por quitarlle un pouco de hierro. Quero dicir que a veces hai cousas que se dicen. Eu tamén outro día no pleno do Concello de Ourense trouxes unha moción, non era esta, pero, bueno, tiña certa similitude. Esta está máis concretada porque concretase na provincia de Ourense. A de outro día do Concello falaba da autonomía en xeral. E eu dixen nese pleno: miren, eu non entendo nada de fútbol, pero sei como hai que facer para ganar un partido. Hai que diseñar estrategias axeitadas que nos leven a que ao acabar o partido o noso equipo marcara máis goles co outro. A ver quen vota en contra deso. Entonces, claro, xa lendo a moción, a moción ten bastante de datos obxectivos, de datos sociolóxicos. Algunhas cifras son interpretables. Ten aquí outra cousa que eu resaltaría, ademais xa dice aquí, en debates previos coa presencia do vicepresidente desta institución e os voceiros dos demais partidos, falamos de cal é a solución á despoboación. E como avanzamos no debate, o punto de vista do BNA non falla. A solución é que a xente teña traballo e servicios.
Que a xente teña traballo e servicios. Hai que meter máis goles co outro para ganar. Lóxicamente, non se pode estar en desacordo con isto, lóxicamente. E claro, temos para votar, pois, que a Diputación Provincial de Ourense exixe a Xunta de Galicia o compromiso de manter e reforzar todos e cada un dos servicios públicos. A Diputación Provincial exixe ao Goberno de España unha financiación xusta e equitativa para que as entidades locais con reglas obxectivas que teñan en conta cales son as reglas obxectivas, cal é a financiación equitativa. E o terceiro punto xa é para quitar o sombreiro. A Diputación Provincial de Ourense comprométese a elaborar coa elaboración de todos os grupos políticos e os seus amplos recursos técnicos un verdadeiro plan de desenvolvemento provincial que fixe como objetivo prioritario a captación de empresas que xeren postos de traballo e especialmente daquelas que poñen en valor os inxentes recursos dos que dispón o noso territorio. Como se pode estar en contra disto? Isto é imposible estar en contra disto, pero claro, é tan xenérico como o que dicía eu. Como se pode estar en contra de que o sistema de ganar un partido de fútbol é meter máis goles co outro? Ou como decía aquel señor do... Non, o que decía... Como se pode estar en contra de que o que roubou foron os ladróns, non? Claro, cando se fala con este grado de generalidade e de abstracción, é facilísimo estar de acordo. Pero vou dicir unha cousa, aquí a cidadanía non nos vota para que decidamos se é mellor que a xente teña traballo ou non a teña. A cidadanía non nos vota para saber se é mellor que decidamos se é mellor que a xente teña servicios sanitarios ou que non os teña. A cidadanía non nos vota para saber, para que decidamos se é mellor que a xente teña educación ou non a teña. Iso dáse por suposto. Home, sempre pode haber por aí algún... Sempre pode haber algún non sei, na cola da campana de Gauss, como falan os estadísticos, algún colectivo que cuestione eso, non? Pero no grosso dos partidos políticos demócratas, estas son cousas que se presupoñen certas. Ahora a diferencia ven no como. Aí ven a cuestión. Como? E entón aí é onde empezamos a discutir. Todos estamos de acordo en que a población ten que ter a mellor educación posible. Pero como? Este xeito, este currículum, este outro, educación pública, educación privada, educación concertada, así, asá, etc. Que todo o mundo ten que ter asistencia sanitaria? Tamén. Como? Aí está a historia. Entón, claro, a esta clase de moción sempre lle falta o como. Non solamente xa esta, sino a moitas outras que veñen así, que aplican o que eu entendo chantaxe emocional. Aquí antes o portavoz do PSOE falou do perfil dos maltratadores, e unha das características dos maltratadores, dentro dos meus escasísimos coñecementos de psicología, é que aplican a chantaxe emocional. O sea, que darte a que non podías negarte a unha obviedade, pero que ao mesmo tempo non vale para nada. Entón, claro, como iríamos votar en contra disto? Pois non, vamos a desenmascarar esta clase de emocións, que xo fixemos dentro da nosa coherencia como partido nos mandatos pasados. O meu compañeiro Jacome era máis radical e hasta decía de votar en contra, porque como non dándolle cartas de naturaleza a esta casa de propostas. Pero, bueno, eu vou dicir, mira, lóxicamente, como un xeito de desenmascarar estes brindes ao sol, acórdame tamén, porque isto ten xa unha longa tradición, non? A Constitución de 1812, cando foi? 1812, non? Na Cortes de Cádiz, la Pepa e tal, ustedes leen os artículos que votaron ali e era los españoles deben ser todos amistosos e fraternos, ou algo así. Bueno, había unha serie de artículos que, claro, aquelas leías e dicías, como va a estar en contra desto? Pero, claro, a historia demóstranos que eso non vale absolutamente para nada, que hai que partir de outros esquemas. Entonces, eu penso que hai que mollarse. Alguén pronunciou xa aquí a palabra hai que mollarse, isto hai que dicirlo tamén, neste caso, ao portavoz do bloque. Hai que mollarse con mocións que propoñan unha maneira concreta de resolver estes problemas en cuya existencia coincidimos todos, pero que propoñan unha maneira para rexeitala ou para aceitala ou para modificala, pero cousas máis concretas. Hai que mollarse, páganos para mollarnos nesto. Entonces, polo menos a emenda do Partido Popular mollase. A emenda do Partido Popular mollase, porque, dando por suposto que comparte o espírito, que comparte, pois, digamos, o esencial da moción, e ao mesmo tempo a súa inutilidade práctica, por as razóns que dixen, pois, polo menos propón unhos xeitos concretos de levar a cabo, propostos por eles, unhos xeitos concretos de levar a cabo estas finalidades, que nunca se sabe se serán a solución ou non, porque, claro, a sociedade
non é caótica, pero está moi cerca, está moi cerca. Quer dizer, non é determinista. Un pode tomar unha decisión pensando que a sociedade vai reaccionar dun xeito e logo reacciona do outro. A historia a veces apórtanos algunhas claves, non? De que se toman unha decisión, pois pasa... Pero claro, a historia tampouco se repite, aunque decía un famoso poeta que non se repite, pero rima, non? Bueno, entonces, o que digo é que esta moción, polo menos, aporta un xeito como de facer as cousas, que un pode pensar que pode dar resultado ou non dalos, pode estar, como son bastantes puntos, porque son 10, un pode estar máis a favor, poderíamos estar como partido máis a favor de un, sí, bueno, quero dicir como partido individualizado, se non o trouxéramos en conxunto ou nun debate pois máis particularizado, podíamos pensar, porque a verdade é que formamos un goberno bipartito, entonces a moción é bipartita, pero podíamos pensar que algunhas podíamos atribuir un maior grado de probabilidade de cumprimento ou menos, porque antes hasta o señor do Bloque, cando se falou do plan do Inorde, dixo que tampouco era cuestión de estar en contra de todo, non? Porque había algunhas cousas que se podían estar máis a favor, outras que se podían máis estar, ou que pensaras que podían funcionar mellor ou peor, porque a seguridade absoluta acerca de que unha medida vai funcionar ou non vai funcionar, iso é imposible telo. Un ten que traballar en base a probabilidades, en base á información que ten, pois a veces de tipo persoal, de tipo histórico ou coñecementos que teña, non? Pero xa é sabido, un mínimo cambio, un movimento dunha mariposa pode cambiarlo todo, non? Bueno, entón, nese sentido, imos votar a favor da emenda, imos votar en contra da moción do BNG, porque non é máis que un brindis ao sol, é como unha especie de aviso para navegantes, de que non se traigan esta clase de mocións que parece, como o que decía antes, que parece que queren únicamente chantaxear emocionalmente, e que se traigan, cando se traigan mocións con propostas concretas, para analizalas e para votalas a favor ou en contra, pero sempre falando acerca do como e non acerca do que, porque do que estamos todos de acordo, xa o dixen antes. Entonces, na miña primeira intervención non vou a decir nada máis que eso, en contra da moción do BNG e a favor da emenda por o grado de concreción que ten, polo menos ten un grado de concreción do que adolece a moción do BNG. De momento, nada máis. Grupo Socialista. Ben, bueno, non sei que pinta os chistes do Farruco nunha moción cando se está falando de despoboamento, se está falando de recortes sanitarios, se está falando de propostas para traer traballo, emprego, xerar emprego á provincia de Ourense, non o sei. En tal caso, nós imos falar da moción que presentou o BNG. Falando do primeiro acordo, no que se plantexa, se exixe a Xunta de Galicia pois reforzar todos os servicios públicos, do ámbito sanitario, mobilidade, educación, dependencia, pois nós, o Partido Socialista, defendeu dende o minuto uns servicios públicos de calidade nos que non se pode dar un paso atrás. En este caso, as cartas de cada un están ben á vista, como levamos visto xa nos últimos meses. En esta idea, a Xunta leva amosando as súas intencións e que xa dá igual o rural ourensán. Neste punto tamén podemos falar en demandar a propia Xunta, que é quen ten as competencias en materia de políticas activas de emprego, que para iso recibe cuantiosos fondos do Estado e do Fondo Social Europeo a que faga unha programación para a formación acorde co que demanda o tecido industrial ourensán e o propio desenvolvemento da provincia. E que non pase, como co programa Emprendou, onde a Deputación recoñece que a iniciativa estatal para xerar emprendedores do rural é máis efectiva que a que leva a Xunta, a pesar de ter as competencias transferidas. Dito de outra maneira, o Estado transfire fondos á Xunta para políticas activas e é o propio Estado quen ten que intervir pola ineficacia do goberno autonómico. Falando xa do punto segundo, onde a Deputación Provincial se propón que a Deputación Provincial de Ourense lle exixe ao Goberno de España unha financiación xusta e equitativa para as súas entidades locales, nós, dende logo, sempre estamos a favor de que haxa unha mellor financiación para a nosa provincia, para a provincia de Ourense, que é a que temos que defender, aínda que sabemos que o actual Goberno do Estado xa mostrou a súa vontade de introducir novos criterios na financiación local. E xa meténdonos un pouco máis nun punto importantísimo, que é onde se propón un plan de desenvolvemento provincial que é o que fala de xerar emprego, polo tanto, de forma directa,
de fixar poboación, pois aquí nós creemos que, sen dúbida, debemos revitalizar os nosos concellos garantindo o acceso aos servicios públicos, a conectividade digital e física do territorio. Pero, ao mesmo tempo, debemos propiciar a xeración de emprego, ben sexa a través de asentamento de novas empresas ou de emprendedores. Impulsando, por exemplo, e isto é un exemplo, o noso sector agroalimentario, partindo dos estudios cos que xa se contan, climáticos, edafolóxicos, topográficos, que xa están, aparte, moitísimos proxectos que se levaron a cabo en diversas zonas da nosa provincia e que, en colaboración cas universidades, empresas do sector e o resto das administracións, pois sexa o ente provincial quen guíe e estimule aos ourensáns, as empresas e os inversores do valor desta provincia e os cultivos ou actividades máis rentables e que mellor se adaptan ao noso entorno. Ao mesmo tempo, penso que é unha asignatura pendiente nesta provincia que debemos informar aos consumidores das ventaxas dos consumos dos produtos chamados quilómetro cero, o que tamén aquí nos levan moitísima ventaxa outras provincias que están a apostar por elo. Tamén o turismo sostible de interior, que ten que ser fonte de xeración de riqueza, aquí o termalismo, a gastronomía e a paisaxe da nosa provincia ten que ser un valor seguro polo que apostar. O que non podemos agardar que veña xente a Ourense só porque non quedan prazas hoteleiras en Vigo, como vimos neste Nadal, ou que sexa camiño de volta a Madrid. Temos que profesionalizar o sector para competir e lograr do turismo un pilar económico importante para a nosa provincia, cousa que agora mesmo non o é. A provincia tamén ten que apostar por enerxías renovables. O seu fomento non só mellora a calidade do noso aire, senón que tamén é fonte de emprego estable. E para rematar, quixera dicir que é algo que sempre comento, todos os que estamos aquí estou seguro que este tema do que estamos a falar hoxe é recurrente en moitas conversas, e dicir que o actual despoboamento e envellecemento nos leva a que, lóxicamente, existan poucas iniciativas na nosa provincia. Isto é un círculo vicioso, que leva, ademais, a falta de competitividade, a resignación e incluso a unha baixa productividade debido á imposibilidade de negociar con proveedores, compradores, de compartir criterios, de compartir coñecemento, compartir maquinaria, compartir personal cualificado, e por eso debe ser esta institución, e nós tendemos a man para elo, a que lidere a reversión do despoboamento con medidas serias, productivas e, sobre todo, sen agardar máis tempo. Por eso nos tomamos moi en serio esta moción que presenta hoxe o BNG. E sin olvidarme tamén da que non vou a falar, ou non imos a falar, que a emenda de sustitución, e non imos falar por unha cousa, porque se acollemos a emenda de sustitución e nos fixamos en todos os verbos polos que comeza, fala fortalecer, aproveitar, seguir facendo, continuar, potenciar, consolidar e continuar. Todo o que se leva facendo hasta ahora, que é o que se está a defender aquí. Nos parece ben que haxa xente que queira apoialo, pero, dende logo, o que non se pode dicir é que se aposta polo cambio. Se se apoian os verbos fortalecer, aproveitar, continuar, potenciar, consolidar e continuar, e seguir facendo, dende logo, esas non son as medidas que van cambiar o rumbo desta provincia. E se queremos, a única novedade é que se lle pide ao goberno AVE aquí. E se pensamos que cando unha comida non está ben, lle botamos sal, sigue estando mal, seguimos botándolle sal, seguimos lle botando sal, o único que estamos a facer é acabar con o noso propio organismo. Polo tanto, lles pido que, por responsabilidade, non se vote a favor da emenda de sustitución e sí que se faga na do BNG, e nos instamos a que traballaremos sentados xunto con vostedes para intentar revertir o futuro desta provincia. Moitas gracias, nada máis. Grupo Popular. Moitas gracias de novo. Bueno, para intentar centrar el debate desta moción e intentar evitar entrar en demagogias estériles, me gustaría que centráramos la atención en lo fundamental que se refleja en la misma, que es la necesidad de abordar los desafíos a los que nos enfrentamos y abordar el reto demográfico. Pensamos, casi puedo entender que se haga alguna alusión al exceso de uso de las enmiendas de sustitución, lo puedo entender, compartirlo en unas ocasiones sí y en otras no, pero en este caso concreto, que lo explicó muy bien nuestro compañero de Democracia Orensana, Armando Gea, ante mociones que entendemos tan genéricas y generalistas que no concretan nada,
creímos que podía ser positivo y constructivo intentar centrarla y concretar acciones concretas para dotarla de sentido y de contenido. Señor Varela, usted y yo nos conocemos hace muchos años y nos apreciamos, por cierto. Y no me importa nada decirlo aquí en este salón de plenos, que lo tengo enfrente. Ojalá alguno de los que estamos aquí tuviéramos la fórmula mágica que diera con la solución a la cuestión que usted plantea, porque después de todo lo que escribe en ese texto expositivo, lo que plantea en el fondo es el problema, como le decía, el reto demográfico, porque muchas son las variables que tenemos que tener en cuenta para poder hacerlo. Y le garantizo que no es una cuestión de dignidad, porque seguramente todos los que nacemos, trabajamos y queremos morir aquí, lo hacemos de una forma muy digna. Para poder debatir con rigor cuestiones tan serias y trascendentales para nuestro modo de vida y nuestro futuro, porque esto que usted expone en esta moción no es una cuestión o un problema que afecte solo a nuestra provincia, sino que es algo más serio que afecta casi al 90% de los ayuntamientos de nuestro país y también al resto de los países de Europa. Los datos son demoledores, efectivamente, y por eso es un reto. Y tiene que ser un reto para todos nosotros. Y queriendo hablar con rigor y sin despreciar en absoluto columnas de opinión o foros de debate, quise sacar algunas conclusiones y datos de las directrices generales de la Estrategia Nacional de Reto Demográfico, que es un documento muy extenso, pero muy recomendable de leer y estudiar, porque en él sí encontramos un magnífico diagnóstico de la situación que nos afecta y el desafío al que nos enfrentamos como políticos y como administraciones. Les recuerdo que durante el mandato del Partido Popular en el Gobierno de España, con Mariano Rajoy al frente, se celebró la 6ª Conferencia de Presidentes el 17 de enero de 2017, en la que convivieron entre el presidente del Gobierno y los presidentes de distintas comunidades autónomas afrontar los cambios demográficos que afectan a toda España y acordaron durante la celebración de la misma impulsar medidas concretas y específicas para hacer frente a esos desafíos demográficos y elaborar por parte del Gobierno de España y contando con los gobiernos de las comunidades autónomas y las entidades locales, una estrategia nacional frente al reto demográfico de forma global y transversal que diseñara una respuesta conjunta y de futuro para paliar la problemática del envejecimiento poblacional, del despoblamiento territorial y de los efectos de la población flotante. Y para alcanzar los objetivos previstos en aquella conferencia de presidentes, el Gobierno de España aprobó el Real Decreto 40/2017 de 27 de enero por el que se creó el comisionado del Gobierno frente al reto demográfico, al que le corresponde la elaboración y desarrollo de una estrategia nacional frente al reto demográfico y aquellas tareas que contribuyan a dar respuesta a la problemática del progresivo envejecimiento poblacional y del despoblamiento territorial. Todo esto está en la actualidad parado, porque el actual presidente, ahora en funciones y antes del Gobierno de Pedro Sánchez, no ha nombrado un nuevo comisionado desde hace 9 meses. Parece que a los gobiernos de izquierdas tan progresistas y tan preocupados por todos los problemas de reto demográfico y demás, en este caso la despoblación les ha importado un bledo. No olvidemos que la estrategia es una herramienta necesaria para garantizar la igualdad de derechos y oportunidades entre hombres y mujeres de España, sin que pueda existir diferencias ni por la edad ni por el lugar en el que se vive. Bien es cierto que desde el año 2002 hasta el año 2018 han perdido población el 63% de los municipios españoles. Si nos centramos en las tasas de variación por municipios, el 48,1% de los municipios han perdido entre el 10 y el 50% de su población. Y si nos centramos en la última década, agravada además por la crisis económica del 2008, desde la que los nacimientos han caído en picado, han perdido población el 80,2% de nuestros municipios, agravándose especialmente en los municipios de menos de 1.000 habitantes, donde la población perdida llega al 90%, lo que venimos escuchando y a lo que se le viene llamando la España vaciada. Por lo que, como comprenderá, señor Varela, esto no es solo un problema exclusivo ni de Galicia ni de la provincia de Ourense. De ahí lo de apodar su moción como muy genérica y un poco interesadamente descontextualizada. Que no por ello menos importante, también téngalo en cuenta. Y como tal importancia que tiene desde este Gobierno provincial, presidido por Manuel Baltar, se ha creado un área específica de reto demográfico, situando a la Diputación de Ourense como el primer Gobierno provincial que cuenta con un área específica en esta materia. Por lo tanto, como ve, para este Gobierno es un tema trascendental en el que se lleva mucho tiempo trabajando y, por cierto, avanzando con muy buenas perspectivas.
que no tenemos fórmulas mágicas, que seguramente sería más importante contar con aportaciones claras y concretas por parte de todos los grupos que conforman esta Diputación, más que con mociones genéricas que no nos llevan a nada concreto. Dígannos qué más hacer, que seguramente estaremos encantados todos de hacerlo. Pero, como ven, ni estamos solos, ni podemos afrontar solos lo que estamos afrontarlo solos, por lo que les instamos a que apele usted también a sus amigos y futuros socios de gobierno si la nación llega a si la nación se llega a conformar, si el gobierno de la nación se llega a conformar tal y como parece y tal y como apunta, a que se retome como trascendental y de vital importancia desde el Gobierno de España, que se vuelva a poner en la hoja de ruta el reto demográfico como cuestión urgente y prioritaria y que se nombre un nuevo comisionado para el reto demográfico. De no ser así, todo lo que usted, señor Varela, plantea en esta moción no deja de ser un brindis al sol y pura demagogia, porque el reto demográfico no es un problema localista ni que se limite únicamente al territorio español, sino que múltiples países alrededor del mundo han tenido que afrontar los desafíos causados por el despoblamiento y el envejecimiento y en los que ya se conocen casos de éxitos internacionales que han permitido afrontar con éxito el reto demográfico. Algunas de estas medidas que condujeron al éxito de esos países las pueden ustedes ver en la enmienda de sustitución o apreciar, en cierta manera, en esa enmienda de sustitución que nosotros les metemos, con toda la humildad del mundo y con el riesgo de que seguramente no logremos todos los objetivos necesarios para alcanzar y revertir la situación que tenemos en este momento. Y entre esas medidas tomadas por esos países que han logrado tener éxito y es conocido, me quedé entre las veintitantas que leí con tres principales y de las que siempre hablamos y nunca acabamos de poner el dedo en la llaga o el foco en el lugar correcto. Y dice, dinamizar la creación de oportunidades locales, potenciar el talento asociado al entorno y garantizar el acceso a los servicios e infraestructuras, etc. Pero quizá, ya le digo, me voy a quedar con estas tres para tampoco extendernos demasiado, porque son las que considero que son más trascendentales para nosotros y que, en cierta manera, dieron lugar a presentar y a estudiar con detenimiento y con calma esta enmienda de sustitución a la moción que usted ha presentado. Ustedes saben y conocen que desde la Diputación de Ourense se está realizando una importante labor en este sentido con programas como el turismo termal, el Plan Emprendou, en el que en este momento hay más de 50 proyectos de emprendimiento en diferentes ayuntamientos de la provincia y creciendo, y me alegro que el compañero del Partido Socialista también le haya dado la importancia que tiene, el Raya Termal, la provincia inteligente, etcétera. Cuando hablamos de potenciar el talento asociado al entorno, a mí es uno de los hitos que me pareció muy importante y muy destacable para recuperar lo que es la esencia de la vida y del poblamiento y del recuperar el poblamiento en las zonas más rurales. Incido en ese programa Emprendou, precisamente, programa cofinanciado con Fondo Social Europeo que se está impulsando en Ourense junto con otras 7 provincias españolas y que apuesta absolutamente por el emprendimiento de jóvenes en el rural con el objetivo de fijar población y crear empleo y autoempleo, y que se basa en potenciar el talento de los jóvenes emprendedores, en que visualicen e interioricen y crean en el lugar donde nacieron como un lugar lleno de oportunidades, donde se puede vivir y trabajar en el rural y que a veces solo es cuestión de motivación y creer en uno mismo, y que programas de este tipo pueden ser determinantes a la hora de tomar la decisión de emprender. Pero para traer programas de este tipo a nuestra provincia, primero hay que creer firmemente en ella, como se cree desde el Gobierno provincial, y el resto puede ser hablar por hablar. El tercer punto que mencionaba, el de garantizar el acceso a servicios e infraestructuras, aquí, señor Varela, no sé si seguir o no seguir. Y le digo que no sé si seguir o no seguir por el aprecio que le tengo y los años que llevamos usted y yo trabajando juntos y departiendo muchísimas cosas porque provenimos del mismo ayuntamiento por el que tenemos gran aprecio, gran cariño y, desde luego, usted especialmente es una persona que quizá no debería escuchar lo que yo le voy a decir hoy porque usted no lo merece. Y le voy a explicar ante todos el por qué usted no lo merece. Aquí se le empieza a conocer en ciertos asuntos de plenos como el Plan Varela. Usted sabe que yo le apoyé, si no lo sabe, se lo digo hoy, pues si le llegó a los oídos, he sido yo la que le llamó dispositivo Varela. En Allariz le conocemos como el dispositivo Varela, por una razón muy sencilla, por lo mismo que dijo usted antes, porque yo sé que usted esta noche no ha dormido.
y ni la anterior, y porque yo sé que usted es el primero que coge una escoba, usted es el primero que limpia una cuneta y usted es el primero que llega a un accidente de tráfico para resolver todos los problemas que puedan sucedernos a la población en Allariz, a mí incluida, que vivo allí y que le he llamado en algunas ocasiones y que, sin quererle molestar, dispongo de la amabilidad de que usted me conteste con la misma celeridad que a todos los vecinos. Por eso le digo que me duele reflejar alguna cosa que voy a reflejar aquí porque no va contra usted, porque también con esto mismo le digo que seguramente si de usted dependiera todo lo que le voy a afear hoy no estaría en esas condiciones, pero creo que estoy en la obligación de hacerlo y así lo voy a hacer. Cuando queremos que las empresas se implanten en el rural, y ustedes aquí piden un plan provincial de implantación de empresas y no sé qué, no sé cuánto, lo primero que tenemos que hacer es garantizar los servicios y las infraestructuras. Y como le decía, el ejemplo no es Allariz, no es su marca. A mí hasta me extraña que usted traiga una moción tan generalista y se le cuelen algunas cosas de las que sé que usted tampoco está de acuerdo. Porque usted conoce tan bien o mejor que yo nuestras carencias allí. Un lugar tan importante para usted y para mí, tan abandonado por el BNG, que lleva 30 años de gobiernos consecutivos y que en pleno siglo XXI tenemos pueblos sin alcantarillados, la pavimentación de los mismos está destrozada y en algunos casos empieza a ser inexistente, está desaparecida, de las carreteras mejor no vamos a hablar, y de la fibra óptica, fundamental en el siglo XXI para poder ponernos ser competitivos y poder trabajar en el rural, no solo en las villas, también en los pueblos, porque los pueblos existen. El acceso a Internet, que es ya un derecho casi fundamental y que en Allariz usted sabe que tenemos casi es una ilusión y que fuera del casco algunos perdemos la ilusión y, por supuesto, en los pueblos ya pierden la esperanza. Señor Varela, se lo tengo dicho muchas veces, que una cosa es visitar Allariz de día, que es maravilloso y que yo invito a todo el mundo que lo haga y que lo haga especialmente estas Navidades porque, francamente, está muy bonito. Y otra cosa es vivir en Allariz o en los pueblos o visitarlo de noche, donde ni siquiera tenemos un alumbrado adaptado a los nuevos tiempos y cumpliendo con la eficiencia energética que tanto les gusta vender, sino que la eficacia la consiguen apagando farolas, porque no tenemos ni para apagar la luz. Y esto es parte del problema de que la gente que quiere instalar empresas, por ejemplo, en Allariz, una localidad muy bien comunicada, pegada a una autovía, la A52, a 1 hora de un puerto, seguimos teniendo prácticamente un polígono industrial de Chorente con más de 30.000 metros cuadrados vacío. Neste momento 120, pero igual siguen vacíos, señor Varela, e que levan máis de 10 anos vacíos, e que está crecendo a erva por las mismas calles, xa non digo nas aceras, por las mismas calles. Entón, eso é para reflexionar. Eso é para reflexionar. E cando vostedes, e vostede, como líder tamén do BNG, reflexione sobre por que suceden esas cousas nun concello destas características tan conocido e tan mimado por vostedes e non se implantan empresas aí, entonces, nese momento, quizá, solo nese momento, quizá, se o tenga ben, poda darnos algunha lección ou, se non é unha lección, algunha idea de que podemos facernos mellor para revertir esa situación. E para ir terminando este primer turno, es moi importante, efectivamente, es unha prioridad que todo lo que sean políticas para luchar contra el reto demográfico, políticas que potencien y encuentren lo mejor de nuestras potencialidades y de nuestros recursos, y trabajemos juntos para ponerlas en valor, como, por ejemplo, desestacionalizar la actividad impulsando el turismo de invierno, que también aludía a él, no sé qué compañeros o usted mismo, durante sus intervenciones. En Ourense, desestacionalizar el turismo de invierno es primordial. Este Gobierno lo sabe y en ello pone su máximo esfuerzo, porque el potencial termal de Ourense es único para ello. Pero para que el éxito de todas las políticas e inversiones que se están llevando a cabo desde el Gobierno provincial sea total, es necesario que todos los partidos políticos rememos en la misma dirección y es necesario que ustedes también alcen la voz y exijan a los que les representan que cumplan con los plazos de la llegada del AVE, porque eso, no sé quién antes, durante la intervención que se habló del AVE, no sé qué diputado esbozó una sonrisa irónica, el AVE es decisivo para el desarrollo de nuestra provincia. Las comunicaciones de alta velocidad son decisivas para que nosotros realmente podamos convertirnos en una potencia termal. O sea, en este momento, a través de los programas de termalismo social
que se ofertan desde la Diputación, tenemos visitantes desde multitud de otras regiones de España y de otras provincias, si tenemos un AVE, cuanto antes llegue el AVE, antes va a empezar a frenarse nuestra sangría y antes vamos a tener posibilidades de revertir o intentar revertir la situación en la que nos encontramos. Y es por todo esto que les comentaba, y una vez leído con detenimiento y analizada, como ve, con detenimiento su moción, desde el Partido Popular y Democracia Orensana hemos pensado que esta enmienda de sustitución era muy adecuada en este momento. Y aunque todos la tienen en su poder y han tenido tiempo, porque fue registrada en tiempo y forma para que la tuvieran antes del Pleno y pudieran apoyarla o no, estudiarla o no, le voy a dar lectura a los puntos para la gente que nos está escuchando, porque muchas veces hablamos de las mociones, hablamos de las enmiendas, hablamos de la sustitución o de las engádegas y al final la gente no sabe exactamente de qué es lo que estábamos hablando o qué es lo que vamos a votar en el último momento. Y como hemos visto que hemos tenido una situación muy bronca y muy desagradable, incluso durante este día, al tenor de que me puedan decir que me estoy extendiendo demasiado, voy a leer esos puntos porque así es como más claro queda, igual que usted leyó su moción, cuál es nuestra postura. Y agardamos que sean aprobados por todos los siguientes acuerdos. Fortalecer o traballo do Goberno provincial de Ourense nas redes de poderes locais intermedios de Europa e ante as institucións comunitarias, nas políticas de reto demográfico, para facer efectivo o papel protagonista das provincias como receptoras directas de axudas e xestoras das mesmas tralo intenso, fructífero traballo con Partenalia, a CEPLI e o Comité das Rexións. 2. Aproveitar os fondos comunitarios conseguidos por esta provincia tras os proxectos aprobados para poñer en valor o noso territorio, mencionando algúns tan relevantes como da provincia de Ourense como destino turístico intelixente, o Plan Emprendou e mesmo Raia Termal. Punto número 3. Seguir facendo da planificación, da transparencia e da xestión económica rigurosa os alicerces do Goberno provincial e do Plan de Mandato Ourense 72-73, un documento do que derivan actuacións como o Plan de Axudas á Natalidade, o Plan de Empregabilidade ou o Plan de Axudas á Mocidade. 4. Continuar coa estrategia de alianza coas organizacións empresariais de Ourense e de Galicia, Confederación Empresarial de Ourense, Círculo de Empresarios de Galicia, Asociación de Autónomos, acompañando a súa actividade e facendo especial fincapé na internacionalización co claro obxectivo de crear riqueza e emprego. Potenciar o papel do INORDE e o seu papel clave de apoio aos sectores productivos da provincia, agroalimentario, extractivo, termal, tecnolóxico ou turístico. 6. Consolidar a andaina iniciada coa Universidade de Vigo coa creación do Observatorio Internacional do Medio Rural tras a celebración do Congreso Internacional do Medio Rural nunha provincia que coñece o papel clave do talento no seu desenvolvemento, validando fórmulas de éxito como o cooperativismo e o asociacionismo. 7. Instar a Xunta de Galicia e o Goberno de España a tomar decisións políticas de discriminación positiva con Ourense, seguindo o exemplo da posta en marcha da nosa provincia a instancias da Diputación do Centro Galego de Innovación e da Formación Profesional. 8. Urxir ao Goberno de España a rematar as obras de alta velocidade ferroviaria para que Ourense gañe en competitividade e conectividade. 9. Urxir ao Goberno de España a que conte cun responsable do reto demográfico 9 meses despois, como lles decía, do cese da anterior comisionada para implementar e coordinar políticas que afectan ao 80% do territorio nacional. E 10. Continuar deseñando proxectos e actuacións que aporten valor ao territorio e que sexan referente non só autonómico, senón tamén nacional como provincia intelixente, impulsado por esta Diputación xunto con a banca e multinacionais tecnolóxicas como Winmex do Grupo IBM. Nada máis neste primeiro turno e moitas grazas. Segunda quenda de intervencións, Benegá, ten a palabra. Bueno, pois, en primeiro lugar, como non pode ser de outro xeito, agradecer ao Partido Socialista e a Cidadáns o seu respaldo, agradecer a título persoal o aprecio que me ten a voceira do Partido Popular. Non iba a debatir sobre Allariz, que xa sabe que eso podería darme pa unhas horas, pero xa que mo pon tan a huevo. Con todas as nosas carencias, saben que somos un dos pouquísimos concellos nesta provincia que medramos en poboación. Sen dúbida, teremos moitísimas cousas que mellorar
E, por suposto, que agardamos que a Diputación apoie as iniciativas do Concello, como, por desgraza, non se ten feito ata o momento. Pero, bueno, nós, dende logo, non cesaremos no empeño. En canto a Ranxo de Estradas, donde temos precisamente o campamento de Nadal deste ano, en frontes á estrada da Diputación, e hai algún burato que xa empeza a ser casi para poñer barquiños. Pero, bueno, indo máis alá deso, outro día, cando nos entregaron a documentación referente ao plan chegou, sorprendeume positivamente, porque eu eses datos non os tiña, que Allariz estaba só, a nivel de peticións da subvención por nacemento, só por detrás de Ourense Capital, Barbadás e o Barco. Do Barco en concreto por 2 nenos menos. Donde, por certo, Allariz ten 46 nacementos con solicitude a esa data. Estamos falando de que Allariz ten máis que Carballiño, que Verín ou que Xinzo. Entón, algunha cousa debemos de estar facendo ben a nivel de reto demográfico, porque senón non se entendería. Digo eu, vamos, os datos son así de tozudos e a non ser que a xente se empeñe en ir a parir a Allariz, que non temos paridoiros, que non creo que sea o caso, esa é a realidade da que podemos falar. No tocante a emenda, ou, perdón, a proposición que traía a este debate, a posición de Democracia Orensana debe ser ben difícil de defender cando ao final se recurren aos chistes, non? Eu, sinceramente, quedo sorprendido, porque, como vostede decía ao principio, é imposible non estar a favor da moción e, sin embargo, van a votar en contra. O sea que a verdade é que a explicación debe ser arduo, complexa, pero, efectivamente, ao final van votar en contra. Por certo que houve un bon rato da súa defensa e exposición que eu pensei que estaban a falar dunha moción, digo, a contramoción que vostedes presentan, que era do Partido Popular, porque vostede non se incluía nela, ainda que, bueno, máis ou menos a veces estaba de acordo e a veces non tanto. Pero, bueno, ao final sei que está de acordo, e aí tamén non vou a estenderme en todos e cada un dos puntos, que, como ben decía o compañero do Partido Socialista, son todos reincidir no mesmo, pero, bueno, sí que me vou parar no punto terceiro. Parome no punto terceiro porque me sorprende que vostedes apoyen este punto. Sorpréndeme outros tamén, pero este en concreto sorpréndeme máis. E digo o punto terceiro, como indicaba fai un momento a voceira do Partido Popular, seguir facendo a planificación da transparencia. Bueno, a transparencia, fai pouco había un informe de Secretaría de Intervención, perdón, de Secretaría, pero vamos, e da xestión económica vigorosa aos alicerces do Goberno provincial e do Plan de Mandato Ourense 72-73, un documento do que derivan actuacións como o Plan de Axudas á Natalidade, o Plan de Empregabilidade ou o Plan de Axudas á Mocidade. Non sei se fai falla recordarlle o que opinaba o seu líder, que ata esta mañá non saía nos xornais que cambiara, do Plan 72-73. Non vou a decir o que decía el, porque hasta me parece mal gusto. Pero decíao, e supoño que estaría dicindo o que realmente pensaba de corazón, ou era un paripé dese día. Entón, que vostedes, eu entendo que están cogobernando co Partido Popular, entendo, pero unha cousa é que cogobernen co Partido Popular e outra é, penso eu, que teñan que asumir o 100% as súas propostas, incluso defender cousas que son, a veces, sapos difíciles de tragar. Pero, bueno, alá cada un coa súa decisión política e persoal. Sin dúbida, todas son respetables. A partir de aí, vostedes do que me acusan é de traer unha moción por parte do Bloque Nacionalista Galego que é pouco centrada. Se nos vamos a isto, eu diríalles que na anterior moción non puxeron nome e apelidos de como se vai facer para conseguir que non se peche o paritorio de Verín. Poderíamos tamén decir que é unha moción sin unha motivación concreta, porque aquí garantir a calidade asistencial da veciñanza no Oriente Orense, nomeadamente o servicio de paritorio. Bueno, tamén é bastante aberto, non é unha cousa así moi concreto que vayamos. Pero, bueno, esta sei que non vai ben porque é aberta. Hai cousas bastante concretas, porque, por exemplo, que exixamos ao Goberno de España unha financiación xusta e equitativa para as súas entidades locais é tan concreta
Como que a día de hoxe os nosos concellos reciben por habitante 50 euros menos que a media do que reciben os concellos do Estado español. É tan concreto como eso, que facendo referencia ao Concello de Allariz suporían uns 300.000 euros ao ano que, sen dúbida, nos axudarían a solucionar esas carencias que, sin dúbida, temos. Non a da fibra óptica, porque a da fibra óptica, competencia municipal, por ahora non é. Vamos a ver si a poden resolver noutros ámbitos administrativos, porque nós, de verdad, fibra óptica non poñemos. Creo que en ningún sitio se puxo fibra óptica por parte dos concellos ou das diputacións, pero, bueno, todo se pode estudar. Mais alá deso, o último punto, o que pide simplemente é, ademais, cos recursos técnicos propios, insisto, e si coa colaboración, cas ideas que todos e todas podamos aportar desde o noso ámbito de actuación, un verdadeiro plan de desenvolvemento provincial. E cando digo isto, non o digo por decir, é que o problema sigue sendo que os datos son teimudos, como decía no seu día o señor presidente, e os teimudos datos nos reflexan que a nosa baixada poboacional é de récord. Aí sí que estamos situados á cabeza do Estado español. E, sinceramente, creo que isto merece unha reflexión e que establezamos unha serie de pautas que sería o que tería que sair dese plan provincial para mudar esta, creo que non é unha maldición bíblica, sinceramente, e xa que vamos a Allariz, en Allariz demostrouse. Allariz reduciu a súa poboación de 1950, que tiña case 10.000 habitantes, a 1989, que tiña 5.015. Hoxe estamos en 6.300, e medrando. E seguimos estando no mesmo sitio, na mesma provincia. Non é que nos marcháramos a outro lugar. Entón, sí que son posibles aplicar políticas que muden esa tendencia natural. Porque hai outros concellos que están tan ben situados como a nós, ou mellor, tan ben comunicados con Ourense, e tan ben con tanta natureza, con tanto riqueza patrimonial, arqueolóxica, e, sin embargo, desgraciadamente, cáense. Entón, eu creo que sí que merece a pena que nos sentemos, que lle demos unha volta entre todos e que elaboremos un plan que permita tomar medidas para revertir unha situación que, desgraciadamente, nos leva cara a ningures, cara a non existencia como provincia, porque supoño que, se seguimos a este ritmo, con esa baixada poboacional que reflexaba anteriormente dun 30% nos últimos 39 anos, e que isto se vai a acrecentar, porque, desgraciadamente, a xente que nos queda é máis maior. O sea, non vamos cara mellor, vamos cara peor. Pois, eu solicitaría de todos os grupos que, cando menos, lle deran unha pensada e víramos se somos quen de facelo, que ao mellor non somos quen. Pero, bueno, creo que sí que merece, cando menos, unha pensada. E, polo demais, nada máis. Xa digo, a verdade é que lamento que a Democracia Orensana, que na comisión decía que veía bastante caída esta moción, pois agora cambie de opinión totalmente e, xa digo, ás veces hai que parecelo, ademais de selo. Nada máis, moitas grazas. Cidadáns, ten a palabra. Moitas grazas. Eu ao que me refería cando fixen a miña primeira intervención é que non que si se deberían facer ou non emendar de sustitución, que lóxicamente está recollido que así se pode facer, o que si é que se fagan, creo que temos tempo necesario, os medios necesarios todos os grupos para traelas en tempo e forma. Nese sentido, vexo necesario que incluso nas comisións informativas ou incluso se vostedes ven que a moción do BNG é incompleta ou demasiado generalizada, pois por que non o Partido Popular pode facer unha moción conxunta co Bloque Nacionalista Galego se iso significa facer algo bo por esta provincia. Entón, o que me refiro é esta emenda de sustitución chegou onte, ao mediodía, polo menos ao meu despacho, non sei o resto de compañeiros dos outros grupos. Eu o que considero é que se queremos avanzar, pois debemos facelo real, non decilo aquí, pero despois voltar a facer o mesmo, non? Entón, eu insto a todos os grupos políticos, incluso ao secretario provincial, que de algún xeito se poida esclarecer de que maneira e ata que día formalmente se poden entregar emendar de sustitución para unha moción, porque a día de hoxe, como xa dixen antes, o Partido Popular presentou unha moción e vai aprobar 3.
E a min eso, sinceramente, non me parece xusto. E me dá igual o color que estivese aí gobernando. Non me parece xusto e teño que dicilo. Por outra banda, eu xa me puxen ao carón do partido do Bloque Nacionalista Galego nas comisións informativas e vou a seguir ao seu lado porque considero que hai que respaldar esta moción porque, como xa dixen antes, estamos vivindo situacións críticas na provincia. O tema da despoboación, como ben apuntaba a deputada do Partido Popular, a voceira neste caso, é un problema generalizado, non é un problema de Ourense, é un problema a nivel nacional, do rural, e ao final sí que é verdade que hai modas, ou a vida é cíclica, e vai pasando por distintas etapas onde a xente nova decide o mellor uns por necesidade e outros porque lles apetece mudar o seu sitio ou a súa forma de vida. Pero tamén quero plantexar que neste punto, no punto número 6 da emenda de sustitución do Grupo Popular con DO, vostedes falan dese Observatorio Internacional do Medio Rural. Eu creo que non fai falta, ahora lles vou a dicir por que é necesario ese Observatorio Internacional. Non fai falta ese Observatorio Internacional de Medio Rural para conocer que é o que pasa aquí, porque o que pasa aquí todos o sabemos. O que pasa aquí é que non hai plazas suficientes nas residencias para que os nosos maiores poidan estar ben atendidos e non teñan que marchar a 80 km da súa casa onde naceron e onde se crearon. O que pasa aquí é que a maioría das familias e a maioría da xente maior da nosa provincia non chega a final de mes. O que pasa aquí é que no rural non hai traballo e o que pasa aquí é que as axudas á natalidade non son necesarias porque darlle 300 euros a unha familia por neno nacido ou adoptado pareceme ridículo. E teño eu dito moitísimas veces, 400.000 euros para 91 concellos pareceme ridículo. Entón, pero sí me parece importante o Observatorio Internacional do Medio Rural. Pareceme importante porque penso que o mellor é o vehículo ou a maneira vehicular de chegar a todo o mundo para atraer habitantes. Porque temos algo moi importante, que é o rural, e temos tamén, por desgraza, algo tamén moi importante, e é que temos casas abandonadas. E dai a idea que trouxen a este plenario, e co Partido Popular e co Democracia Ourensana tomaron a ben, incluso o meu compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, de votar a favor, e son as viviendas colaborativas. Porque aquí falamos de cooperativismo e asociacionismo. Pois busquemos unha virtude desa desgraza. Saquemos algo positivo da despoboación. Saquemos algo positivo da vellez, non o vexamos todo negativo. Entón, por ese lado, vexo super positivo ese Observatorio Internacional, darnos a coñecer e sacarlle rentabilidade aos nosos povos abandonados. Creemos unha necesidade, creemos traballo e que veña xente de todo o mundo a vivir a Ourense, por que non? Seríamos o exemplo para moitos e para moitas provincias e cidades do mundo que están esmorecendo. Así que, repito, me gustaría que para os vindeiros plenos non se entreguen emendas de sustitución á última hora, por favor, porque é importante debatilas en comisións informativas ou polo menos en xunta de portavoces. Creo que temos tempo e medios necesarios, así que eu xa lles digo que eu quedo a expensas do que comunique o voceiro, deste caso, Espordo, da súa moción do Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas. Democracia Ourensana. Hola, outra vez. Bueno, vamos a ver. Primeiro, dirixirme ao portavoz do Partido Socialista. Non todos os puntos da emenda empezaban co verbo continuar ou con algunha expresión sinónima. Aquí falase de aproveitar os fondos comunitarios conseguidos por esta provincia tras os proxectos aprobados para poñer en valor o noso territorio. Penso que eso terase que estar de acordo en eso, non? Aquí falase de urxir ao Goberno de España a rematar as obras de alta velocidade ferroviaria para que Ourense gañe en competitividade. Aquí falase de instar a Xunta de Galicia a tomar decisións políticas de discriminación positiva con Ourense. Son cousas dentro do grado de abstracción que ainda teñen, porque o teñen, polo menos van tendo un grado de concreción maior que a moción do BNG. Non está nada malo nas generalidades e nas abstraccións, pero o que dicía eu, aquí págannos para discutir acerca de cuestións o máis concretas posibles, porque nestas cuestións xenéricas todos estamos de acordo. A mí discutir que a Deputación de Ourense se compromete a colaborar para un plan de desenvolvemento provincial, a mí eso pareceme como discutir tautoloxías. As tautoloxías son certas por definición, e esta clase de cousas, lóxicamente, hai que estar de acordo, como decía na comisión o meu compañeiro, porque son tan obvias que non se pode estar de acordo, pero o mesmo grado de obviedade que teñen, pois é
fainas totalmente inútiles, non? A min isto acórdaseme unha cuestión que, bueno, non sei se estará moi relacionada, pero xa que aquí hai medios de comunicación, hai unha lei dos periodistas que di que canto máis fácil de identificar é a fonte, máis xenérica e máis general é a información que se dá, o sea, menos comprometida. E canto máis difícil é de identificar a fonte, máis comprometida e máis particular é a información, non? É unha cuestión... Aquí tamén pasa algo parecido. Canto máis xenérico é a proposta, máis grado de consenso pode acadar. E canto máis concreta é, máis grado de discrepancia. Por eso, isto é moi sinxelo, facelo desde a oposición, traer 3 puntos nos que é casi totalmente imposible non estar de acordo, pero que ao mesmo tempo é o que decía eu facendo humor, que decía o señor portavoz do Bloque que restaba importancia á moción porque contei 2 ou 3 chistes. Mire, un señor chamado Jardiel Poncela, un gran escritor, humorista galego español, hasta non sei se non é galego, non sei de onde era o señor Jardiel Poncela, decía que o humor era unha planta lixeira con raíces profundas, non? A veces un chiste, aparte de valer, como dixen ao principio da miña primeira intervención, para relaxar un pouco o ambiente que estaba crispado despois da moción anterior, ao mesmo tempo pode transmitir unha mensaxe. A mensaxe que transmitían era precisamente que se un señor di que quen roubaron na iglesia foron os ladróns, está dicindo unha verdade e ao mesmo tempo non está dicindo nada. E iso é o que pasa con esta moción, na nosa opinión, e se a votamos en contra non é porque non estemos de acordo con ela, sino sencillamente como unha especie, como dixen na miña primeira intervención, como unha especie de aviso de que, por favor, non traigamos esta clase de mocións inútiles, porque, ademais, desde o momento en que hai unha emenda de sustitución que é millor por ser máis concreta, recordo aquel refrán que di lo mejor es enemigo de lo bueno, non? Creo que é un refrán castelán, que se me viu a cabeza agora. Bueno, pois eu entendo que estas propostas que facemos conxuntamente o EDO e o Partido Popular son millores porque son máis concretas, tamén, por tanto, máis discutibles, e tamén, por tanto, eu tampouco vou poñer a mão no lume de que isto sexa de forma determinista a solución, pero, por lo menos, estámonos comprometendo, estámonos mollando. Porque se dentro de 2 ou 3 meses, ou 2 ou 3 anos, mellor dito, estas medidas veremos que non tuveron absolutamente ningún efecto, pois entonces teremos que decir, oye, pois mire, esta non resultou, aquela resultou, aquela funcionou no 50%, ou no 20%, ou no 10%. Esa é a clase de cousas que temos que facer aquí. Se o mundo funcionara, se o mundo social funcionara con un mecanismo de reloxería, como pensaba Newton que funcionaba o universo, pois entonces sería moi fácil tomar unha decisión axeitada para todo. Precisamente, se existen diferentes partidos políticos é porque ningún de nós temos claro, en última instancia, o que pode funcionar ao 100% das posibilidades. Estimamos, facemos unhas estimacións estadísticas acerca do que pode funcionar ou non en base pois, a uns valores e a unhas actitudes ante a vida. Entonces, cuanta máis grado de concreción e canto máis grado de compromiso, porque isto ao mesmo tempo é grado de compromiso. Isto, a moción do BNG non é compromiso ningún, non comprometa nada. Dicir, tomemos as medidas para que se desenrole económicamente a provincia de Ourense. Eso non comprometa nada. E estas medidas son comprometedoras. Comprométenos a que dentro de 2 ou 3 anos haxa un feedback, unha retroalimentación do que funcionou e do que non funcionou, e entonces a xente pois votará ou deixará de votar en consecuencia. Decía tamén o señor do BNG que entendía que a súa moción era moi concreta porque se falaba, por exemplo, do reparto xusto e equitativo. Mire, se o xusto e o equitativo fose tan concreto como vostede dice, se fose tan obxectivo determinar o que é xusto e o que é obxectivo, non existirían profesións como a do meu compañeiro Caride, non existirían os tribunais. Precisamente os tribunais e o Poder Judicial, unha das 3 patas do Estado de Dereito, existe precisamente porque non é nada claro ás veces o que é xusto e o que non é xusto, e hai que debatirlo, e hai que ir aos tribunales, e hai que apelar, e hai que volver a apelar, e hai que subir a instancias superiores ao Supremo e ao Constitucional. O sea, non é nada fácil saber o que é xusto e o equitativo para decir nunha moción apelemos a un plan xusto e equitativo. Non te fastidia? Estamos no mesmo terreno dos chistes. Que é xusto e que é equitativo? Quen o dice? Entonces, concretemos canto máis posible as mocións e mollémonos en propostas concretas. Esa é a mensaxe que quero transmitir
a hora de votar a favor da nosa emenda co Partido Popular e en contra, por eses motivos, non sei se o mellor son demasiado evanescentes para entender por parte de vostede, pero esa é a razón. De acordo? Gracias. Grupo Socialista. Ben, bueno, brevemente, porque a emenda de sustitución xa perdeu o percorrido esta moción a non mudar a intención de voto o Grupo Popular e Democracia Ourensán. Bueno, Democracia Ourensán, di vostede, señor vicepresidente, que vostedes votan en contra estando a favor solo para avisar. Este é o mellor chiste que contou hoxe. Este é moi bo. Vale, sí. Que entendo que tamén queira trasladar unha situación de normalidade e tranquilizar o ambiente, non? Pero, bueno, esta tamén é boa, porque a de seguir fala vostede do punto, que punto era? Punto 2, que vostedes teñen cousas novas, pero di aproveitar, que era o verbo, que non quere dicir continuar. Di, aproveitar os fondos comunitarios conseguidos, o sea, ya están conseguidos por esta provincia, tras os proxectos aprobados, é dicir, que xa están aprobados, para poñer en valor o noso territorio. Outra vez, cousas que xa están feitas. Por lo tanto, non hai nada novo ni nada que debatir neste punto, non? Despois dicirlle a concelleira e diputada de Allariz que está ben que nos traiga o debate municipal, pero, bueno, así desviamos un pouco a atención do que temos que falar. Falou vostede dun prendou, pero non falou de que leva fondos estatais. Falou vostede tamén do AVE cando tuvo parado o Partido Popular. Falou vostede tamén do que o Partido Socialista, que había paralizado o comisionado, cando o Partido Socialista, que aquí ten as medidas todas que leva, non lle vou ler, pero entre elas valora e propón levar no novo goberno un ministerio para o despoboamento. Despois tamén dicir que nós propuxemos cousas concretas, señor vicepresidente, e tamén nos comprometemos a traballar con vostedes e co goberno para, de forma desinteresada, en comisión ou en foros ou onde vostedes queiran, para sacar esta provincia nestas debilidades que temos adiante, non? Nós xa hai tempo que comezamos a elaborar un plan no Partido Socialista para presentar as propostas que non serán só do Partido Socialista, senón de todos os sectores implicados na nosa provincia. Bueno, penso que esta moción se podría resumir unha moción que fala de sanidade, de transporte, de educación, de emprego e despoboamento, como dixo a diputada que falou hai un momento, lo explicou moi ben Armando Gea, con tonos dos chistes. Eso é o que se valorou de unha moción que se presentou, seguramente que a mellor intención, en a que, desde logo, se está de acordo, non se pode votar en contra. Nada máis. Grupo Popular. Bueno, xa vou a ser moi breve porque non vou a pisar o discurso que acaba de facer o compañeiro que xunto con nós presentou esta emenda, don Armando Gea, pero se vou a contestar algunha cousa, tampouco é contestar exactamente. Miren, quédome con esa frase importante de Armando. Canto máis concretamos, máis parece que nos costa poñernos de acordo. É dicir, ao final, eu non sei se simplemente é unha loita de egos, moitas veces, nas distintas bancadas, ou un problema de autoestima, de ter medo, de coller e dicir, ben, se co que nos estades propondo melloramos a nosa moción, pois o aceptamos. Eso é ser constructivos. Ese pensar en clave provincia e en clave resolver as cuestións entre todos. Simplemente como unha reflexión que entendo perfectamente que o Bloque Nacionalista Galego quera manter a súa moción, que para iso a presentou e é a que é, e nós, con toda a boa intención, e recalcando o mesmo que decía Armando, é que non realmente é certo que non se pode votar en contra do que non di nada, porque non di nada nin para favor nin para en contra, simplemente o que quixemos foi, con rigor, traballar ao mellor non ca premura suficiente, como lle gustaría ou como nos pide a señora Lama, haber metido a emenda con máis tempo, ao mellor, bueno, podemos recoller esa crítica, pero é o que nos quixemos poñer sobre a mesa, o que temos sobre a mesa. E ao portavoz do PSOE lle vou a decir, se efectivamente vostedes teñen un plan para sacar a esta provincia e de tantas actuacións para sacar esta provincia dese estado comatoso,
estaríamos encantados de coñecelo, porque, mire, os únicos que aquí teñen un plan e presentaron un plan xa antes das eleccións é o Partido Popular. E será o mellor ou non, ou gustará máis ou menos, pero a cidadanía o viu, o coñeceu e o votou. E o apoyou mayoritariamente. Entonces tamén os conivamos a vostedes a que presenten eses plans con esa claridade para cando volva a tocar, e ao mellor nese momento, se non queren esperar, poden ir presentando mocións concretas, pero concretas non teñan medo. Non teñan falta de autoestima, sexan valentes, poñan as cousas sobre a mesa. Unhas ao mellor nos gustarán, ou ao mellor non. Unhas ao mellor se farán, ou ao mellor non. É valiente o señor Varela. El insiste co seu plan Varela unha e outra vez. E ao mellor o consigue ou ao mellor non, pero ten un obxectivo. E o plasma, e o concreto, e o fala. Entonces, bueno, simplemente eso, unha reflexión, e ademais instos a que é interesante que coñezcamos eses planes, porque todos temos planes, todos somos xenéricos, todos falamos, todos queremos faer, pero a hora de realidade hai que gobernar. E hai que gobernar, e hai que faer, e hai que se mollar. Como decía, non sei quen antes utilizou esas verbas, hai que se mollar. Entón, o que se molla se equivocará, e outras veces acerta. E non deberemos equivocarnos tanto cando a cidadanía, unhas vez tras outra, nos vai refrendando e nos vai dando a súa confianza, aínda con todos os erros que poidamos cometer. Moitas gracias e nada máis. Breve turno de peche, voceiro do BNG. Bueno, aí o certo é que nas últimas eleccións o refrendo foi... Pasa que despois pasou o que pasou, que decían por aí tamén no meu pueblo. Ao respecto do que comentaba o voceiro de Democracia Orensana nesta moción, o punto 5, porque falaba de que había que agardar 2-3 anos para valorar os resultados. Eu a vostedes xa lles teño escoitado en algunha ocasión a valoración do punto 5, que é potenciar o papel do INORCE. E a valoración xa non era moi alá. Non sei se... Bueno, entón damos outros 2 aniños, pero a valoración floxeaba, Teño escoitado en reiteradas ocasións, non nunha soa. Pero, bueno, vamos a dar eses 2-3 aniños a ver como vamos agora, logo. Hai veces que é complicado de defender algunhas cousas, son complicadas, vámoslo deixar aí. A partir de aí, todos temos as nosas contradicións, eu primeiro, pero sexamos serios. Si están todos de acordo coa moción que presento, é tan doado como votala e xa está. Agora, o que vostedes me plantexan é votar unha cousa totalmente distinta da que eu plantexo, que será boa, será mala, pero que non ten nada que ver co que eu plantexo. A partir de aí, pois, por suposto, claro, eu sigo mantendo a miña moción, mal que ben, fixena con toda a mellor intención do mundo, por suposto, non cabe dúbida, seguramente é moi millorable, pero vostedes é que non ma milloran, cámbiana, múdana. Entón, a partir de aí, pois, votemos en consecuencia. Nada máis e moitas gracias. Ben, rematado o debate, sométese a votación, en primeiro lugar, a emenda de sustitución do Grupo Popular e de Democracia Orensana. Votos a favor da emenda? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada a emenda e vótase agora a moción originaria do BNG. Votos a favor da moción do BNG? Votos en contra? Non hai abstencións, queda rexeitada. Pasamos ao punto 14, que é unha moción do Grupo Socialista sobre o financiamento dos conservatorios. A esta moción presentou unha emenda de sustitución o Grupo Popular e Democracia Orensana. Ten a palabra o Grupo Socialista. Sí, boa tarde a todas e a todos. Tarde, moi tarde xa. Tocarános casi merendar en vez de comer. En primeiro lugar, pois, o comentario que fixeron os voceiros tanto de Ciudadanos como do Bloque, estas mocións de sustitución
que de algún xeito deturpan o que é a moción orixinal que se presenta, pois, desde logo, moi de acordo non estamos, pero, bueno, a normativa se o permite e aí está. De todas maneiras, logo falaremos delo. O Grupo Socialista presenta aquí unha moción que se repetiu xa en moitas ocasións desde fai varios anos neste plenario para tratar de acadar un arreglo, un arranxo para esa financiación dos conservatorios de música municipais que hai en diversas vilas desta provincia, en Verín, en Xinzo, en Ribadavia, Carballiño e o Barco. Na actualidade, na provincia de Ourense, temos varios conservatorios de música municipais en diversas vilas onde reciben ensino numerosos alumnos que cursan estudos regrados ao amparo da vixente lei. Os conservatorios de música financianse con cargos orzamentos de cada concello, sendo unha carga gravosa dende o punto de vista puramente económico, pero as administracións non deben escudarse no puramente financiero para recortar servizos amplamente demandados, esforzos de toda a comunidade educativa, profesores, pais, nais e especialmente os alumnos con talento, calidade e habilidades musicais que corremos o risco de perder se non poñemos todo o esforzo por tentar manter. A primeira e principal función da Deputación é a de prestar apoio e axuda aos concellos na prestación dos seus servizos. Na actualidade, na provincia de Ourense, hai varios concellos que están a prestar un servizo de ensinanza musical, nomeadamente os que xa dixen antes, destes conservatorios municipais. Estas actividades foron promovidas con iniciativas da propia Deputación no seu día, iniciadas incluso pola Xunta de Galicia fai décadas, actividades que, cando medraron, foron abandonadas pola institución provincial e tamén pola Xunta de Galicia, que hai que dicilo, co que os concellos atopáronse co problema de ter creada unha necesidade que non lles quedou máis remedio que continuar prestando en solitario e cos seus propios recursos. Dende fai moitos anos, os concellos da provincia que teñen conservatorios municipais de ensinanza regrada soportan uns custos desproporcionados para as súas posibilidades económicas, comenzando nun principio, en moitos dos casos, con subvencións da Deputación, subvencións que foron suprimidas co paso do tempo e hoxe significa unha carga dificilmente soportable por todos os concellos afectados. O noso grupo político leva xa presentadas nesta Deputación varias mocións para solicitar axuda para os concellos que teñen conservatorios municipais en anos anteriores e con diferentes posturas por parte do grupo de goberno, recoñecendo, apoiando e aprobando a xusta e necesaria demanda nun caso como foi no 2010, onde se aprobaba por unanimidade o compromiso da Deputación para achegar unha subvención a cada conservatorio, e rexeitando no 2012, aínda que comprometéndose a prestar axuda económica en exercicios posteriores. A Consellería de Facenda, a través do Fondo Adicional, ingresou aos concellos galegos con conservatorio profesional unha cantidade de diñeiro en función do número de alumnos. Concretamente, no ano 2012, aportáronse 400.000 euros, é dicir, 141 euros por cada alumno, e no 2019 a aportación foi de 700.000 euros, 225 euros por alumno, e para o vindeiro exercicio 2020 a cantidade de 1 millón de euros, é dicir, 320.000 euros por alumno. A realidade actual é que os concellos están prestando un servicio de carácter comarcal que está regulamentado ata o máis mínimo detalle pola Consellería de Educación, plan de estudos, titulación dos profesores, número de profesores ou polo menos de especialidades, características do centro educativo, expedición de títulos, etc. Mentres que os concellos se limitan a pagar o mantemento deste servicio. Tendo en conta que non se teñen acadado resultados positivos neste senso e dado que estamos diante dun servicio de non competencia municipal absolutamente insostible dende o punto de vista económico, é polo que presentamos a seguinte proposta de acordo. Primeiro, buscar solucións ao financiamento dos conservatorios de música das vilas da provincia de Ourense mediante un acordo entre a Xunta de Galicia, os concellos e a Diputación Provincial de Ourense para repartir a carga económica e, segundo, que a Deputación aprobe ao longo de 2020 unha partida para financiar aos conservatorios profesionais da provincia na mesma cantidade que aporte a Xunta de Galicia. Bueno, hasta aquí sería a moción. Decir que con respecto a moción de sustitución, a emenda de sustitución que presenta o Partido Popular,
pois que para este viaxe non farían falta estas alforxas, no sentido de que o que propón o Partido Popular está xa contido no punto número 1 da moción que presenta o Partido Socialista. Polo tanto, eu creo que o único que procedería é que nos dixeran que non, porque o segundo punto pois non encaixa, porque é un punto que leva unha partida económica, pero, dende logo, o primeiro punto pois non aporta nada. E, de momento, isto é todo o que teño que decir. Grupo de Ciudadanos, ten a palabra. Moitas grazas. O tema de os conservatorios provinciais é un tema que levamos vivindo ou sufrindo durante moitos anos. Eu sei, non, como parte da Corporación do Concello de Xinzo de Limia durante os últimos 9 anos, é unha situación complicada moitas veces para salir delas, sí que é verdade, e iso hai que recoñecelo, que o que ten que ver co Conservatorio de Xinzo cando hubo algún problema ou algunha necesidade urxente para poder cubrir prazas, o profesorado sempre se acudiu a Deputación Provincial e sempre optou por botar unha man e axudar para salir dese término. De todas maneiras, dende Ciudadanos creemos que a educación é unha competencia da Xunta de Galicia e consideramos que con traballo e esforzo o que se debe destinar todos os esforzos desta corporación é que a Xunta de Galicia manteña e dote o 100% os recursos dos conservatorios, porque creo que quen ten que levar a batuta neste senso. Por outra banda, non sei ata que punto as necesidades dos concellos que manteñen conservatorios que van alumnos, o de Xinzo, pode dicir a alcaldesa que está aquí, van moitísimos nenos de outros concellos, e incluso da Allariz, e ao mellor vostedes fixan unha cantidade neste punto número 2, que é a mesma cantidade que aporta a Xunta de Galicia, pois ao mellor é necesario máis, non sabemos que necesidades teñen eses conservatorios, esas necesidades que lle trasladarán tanto o presidente como o vicepresidente da Deputación, e eu que entendo é que temos que axudar aos nosos concellos para que manteñan eses conservatorios, pero ao mesmo tempo avanzar en que sea a Xunta de Galicia a que finance o 100% os custos do conservatorio. Eu o que entendo é que limitar a unha cantidade ese aporte económico que faga a Deputación Provincial non me parece xusto, porque o mellor para un concello necesita X inversión e outro concello do outro conservatorio necesita outra inversión ou outra capacidade distinta. Entón, polo tanto, volvo a falar das emendas de sustitución a última hora, pero, bueno, o Partido Socialista tamén o fixo ca moción triconxunta do paritorio de Verín, entón tampouco entendo como pode dicir que non está de acordo, pero fai o que eu digo, pero non fagas o que eu fago. Polo tanto, eu voume quedar a expensas un pouco de saber se o Partido Socialista podería modificar as 3 palabras na mesma cantidade, porque o mellor necesitase dotar moitísimo máis diñeiro, non 1 millón de euros, que entendo que é o que invirte, que pon aquí a Xunta de Galicia, 1 millón de euros no ano 2020. Considero que porque hai que poñer unha cantidade. O que si pido é que aos que gobernan a Diputación que non abandonen aos conservatorios. O que vivín eu en primeira persona, nunca vin ese abandono por parte desta institución, pero, bueno, son eles os que poden falar, ou incluso alcaldes de outros concellos que eu non tuven un trato directo co tema dos conservatorios, si tiveron algún problema non tuveron esa axuda. Por lo tanto, vou quedar á espera de si se pode modificar esa frase nos acordos e, polo tanto, non van a ter ningún problema por parte de Ciudadanos en que teñan o meu voto a favor momentáneamente. Repito, considero que os conservatorios e o Grupo Provincial de Ciudadanos considera que os conservatorios teñen que estar financiados ao 100% por a Xunta de Galicia, por a Consellería de Educación, e non deben ter ningunha carga os concellos que xa bastante afogados se encontran con este tema. Moitas grazas e nada máis. Venega, cando queira. Sí, bueno, pues respecto a este punto da documentación que me trasladan, isto exactamente foi debatido no 2006 e no 2012, é dicir, que xa é un tema recurrente neste salón de plenos. Evidentemente, como indiquei na comisión informativa, considero que quen debería facer fronte aos gastos dos conservatorios debería a Xunta de Galicia, posto que non deixa de ser unha
unha educación, e además unha educación reglada neste caso, co cual tería todo o sentido que dentro do ámbito competencial o que estaba obligada, pois se fixera a cargo destes gastos, que efectivamente vai máis alá do que é un concello, posto que, como ben indicaba a compañeira, pois rapaces e rapazas de Allariz se desplazan hasta Xinzo de Limia, ainda que nos agora mesmo temos tamén a Unión Musical de Allariz que dá unha cobertura a esa parte tan importante da formación como é a formación no eido musical. A partir de aí, aínda que sigo considerando que quen debe de ter o peso total e absoluto da parte económica dos conservatorios é a Xunta de Galicia, tamén entendo o que están a soportar agora mesmo os concellos que o teñen na súa localidade. Aínda que tamén teño que dicirles que é un luxo telo, no caso que atañe aquí aos concellos presentes. Pero, a partir de aí, vou apoiar a proposta, aínda que con ese sentido, de que debería ser realmente a Xunta de Galicia quen debería asumilo. Como eso agora mesmo non é posible, pois sí que consideramos que sería interesante que a Diputación respaldara a estes concellos. E, por outra banda, cara a proposta que di o Partido Popular, como indicaba o compañeiro e o voceiro do Partido Socialista, pois, de algún xeito, xa está xa abrangue o que eles propoñen, e, senón, en calquera caso, eu considero que debería ser de engádega, pero considero, neste caso, e, sinceramente, considero en todos os casos que ou facemos proposicións, ou sea, modificacións de engádega, ou votamos sí ou non, porque senón ao final acabamos desvirtuando totalmente o que son as propostas do partido propoñente, sexa un ou outro partido. Eso considero en términos xerais, non únicamente para esta moción, non? O sea, tan doado como engadir algo para, na nosa medida, mellorar a proposición que fai o partido propoñente, ou senón, sí ou non. E con eso me quedaría. Nada máis e moitas grazas. Democracia Orensana. Sí, gracias. Vamos a ir rapidamente, xa que é bastante tarde. Como ben dice o propoñente e os voceiros que me precederon na palabra, o decreto que regula que establece o reglamento orgánico dos conservatorios elementais e profesionais de música e danza de Galicia, pois inclúe dentro desta regulación os conservatorios creados polos concellos. Tamén é certo que no artículo 2 deste reglamento é cando se dice que as corporacións locais poderán promover a creación dos conservatorios de música e danza, pero ademais deben reunir as condicións establecidas no Real Decreto 306/2010 de 15 de marzo e a Lei Orgánica 2/2006 de 3 de maio. É dicir, que somete completamente todo o que é a regulación, plans de estudio e formativos a esta regulamentación. Falaba o señor Oentino das achegas que se fixeron en subvencións pola Xunta de Galicia, por exemplo, na dos 2012, a propia orde de 30 de maio de 2012 que estableceu aquela axuda xa recoñecía a notable demanda de enseñanzas de música na nosa comunidade que justificaba o crecimiento de centros para proporcionar aos interesados a posibilidade de cursar estas enseñanzas. E en eso basaba estas axudas económicas. Chegado ese punto, é evidente que con estas premisas o que ten que ser necesariamente é que estos conservatorios de música creados polas entidades locales queden integrados definitivamente na red autonómica e, polo tanto, financiados íntegramente pola comunidade autónoma. Non é suficiente con facer subvencións ou achegas, senón que forman parte dunha oferta educativa que debe financiar a comunidade autónoma. E así foi pedido polos conservatorios municipales de música, é unha nova que do ano 2016, do Foro de Vigo, os conservatorios municipales de Galicia, incluídos, aquí falan dos de Cangas, piden integrarse na rede da Xunta e que esta asuma a súa financiación. 13 conservatorios de música de Galicia pedían esa incorporación. O mesmo sucedeu que a Diputación de Pontevedra, o 18 de maio de 2017, publica a propia página web da Diputación Provincial de Pontevedra, na que dice que conservatorios, concellos e Diputación reclaman a financiación da Xunta de Galicia para os centros musicales. Por lo tanto, neso non cabe duda. Por eso vamos a apoiar a emenda, dudo da efectividade práctica de manter unhas axudas dende a Diputación sobre este tipo de conservatorios, en canto que
o efectivo é exixirlle a Xunta que se faga cargo e que integre os conservatorios na súa propia rede. Dudo desde a perspectiva de que se llevamos solucionando ese problema a Xunta, o mellor non aborda como debería de abordar. A parte da que, evidentemente, neste caso concreto, na Diputación de Ourense, pois, en virtud do principio de especialidade orzamentaria, non sei, iso xa nos informarán os técnicos, secretario e interventora desta Diputación, si cabría nestes momentos abordar unha modificación orzamentaria para facer frente a isto. Non o sei. Pero, en calqueira caso, eu penso que ca base regulamentaria que existe respecto dos conservatorios de música e danza, evidentemente, a creación destos centros polos concellos, que ademais debe ser autorizada pola Xunta, e o sometemento á súa propia legislación implica que teñen que estar incluídos na rede de conservatorios da Xunta de Galicia e financiados pola Xunta de Galicia, e iso é o que temos, entendo, que demandar. Nada máis. Grupo Popular. Hola, boa tarde. Gracias, presidente. Bueno, nós, como xa dixemos aquí, dixestes aquí varios portavoces, esta é unha competencia autonómica, por tanto, nós presentamos unha emenda de institución precisamente para que exista a Xunta, para que a Xunta sexa a que estudie e colabore, neste caso, cos concellos para traballar nun financiamento máis xusto, máis adecuado e tamén baixos criterios técnicos e de calidade do ensino, porque tamén sería importante coñecer cada unha das escolas municipais, estudar cada caso, porque eu supoño que cada caso, como decía tamén Monse, é diferente, cada concello será diferente, cada concello terá unha demanda distinta. Ademais, consultadas dentro do grupo a Xunta de Galicia, indícase que as escolas de música que pertencen a organizacións sen ánimo de lucro teñen na provincia unha partida de 165.000 euros. E no caso dos concellos, onde hai escolas municipais, como tamén se dixo, hai un apoio a través do Fondo de Cooperación Local. Pero, ainda así, o adecuado é tratar esta demanda coa Xunta, que é a entidade competente, e que, en todo caso, se reformulen estas axudas actuais, se adoten as colaboracións precisas cos concellos para buscar as solucións pertinentes. Grazas. Abrimos unha segunda quenda de intervencións. Grupo Socialista. Sí, moitas gracias, señor presidente. Ben, contestando por orden, desde logo, é certo, é unha competencia, estamos todos de acordo, total e absoluta, que debería de ser unha competencia total e absoluta da Xunta de Galicia, xa que é unha enseñanza oficial e está regulada por a normativa de educación correspondiente. Eu creo que con respecto á dúda que teñen todos vostedes de fixar esa cantidade, eu creo que queda clarísimo que a Deputación aprobe ao longo do 2020. Por que poñemos eso? De feito, o primeiro punto fala de buscar solucións ao financiamento dos conservatorios de música das vilas da provincia de Ourense mediante un acordo entre Xunta de Galicia, Concellos e Deputación. É dicir, dotar de cara a un futuro dunha estabilidade orzamentaria a todos os conservatorios. E ponse ese segundo punto, xa que nos orzamentos da propia Deputación Provincial non hai ningunha partida destinada, polo menos específica, para cada un dos conservatorios, deses 4 ou 5 conservatorios que temos na provincia, para o 2020, se é posible, aportar unha cantidad que, por certo, tampouco estamos falando aquí dunhas cantidades descomunales. Dígolles, no 2020 a Xunta de Galicia vai aportar 320 euros por alumno. No Carballiño hai 64 alumnos de conservatorio e 84 de escuela de música. Desde logo, os financiados pola Xunta son os de conservatorio. 64 por 320 dá 20.480 euros. En Verín ten 62, por 20 dá 19.840. Xinzo ten 150, dá 48.000 euros. O Barco ten 90, 28.800. É dicir, eu creo que non é un tema de diñeiro, porque, desde logo, se nos vamos ás subvencións ás que estamos acostumbrados a ver aquí nesta institución, pois, por exemplo, a Asociación de Cociñeiros da Organización do Encontro Bioceánico Gastronómico, 36.000 euros, en fin. Por certo, o Conservatorio Profesional de Música de Ourense está recibindo unha cantidade da Deputación, no 2019, 11.000 euros.
e é unha entidade que depende absolutamente da Xunta de Galicia. Dende logo o Concello de Ourense non pon un peso que eu sepa, a non ser que lle dé unha pequena subvención. Non é o mismo que nos está ocurrindo aos concellos. Polo tanto, Escola de Música de Trasmiras, material de equipamento 15.000 euros, Coral de Ruada, vestiario e material diverso 32.280, Fundación Curros Enríquez, videoxogo Arnoia 70.000 euros, Xamulú Films 250.000 euros. É dicir, hombre, hai cuartos, é dicir, non estamos pedindo unhas cantidades desorbitadas, estamos pedindo unha pequena axuda que, por certo, o Concello de Carballiño ten un orzamento para o Conservatorio de 210.000 euros, Berín 161.000, Xinzo de Limia 267.000, o Barco 240.000, Ribadavia 227.000, e de todo este diñeiro que acabo de falar, ingresos por tasas é un 20% aproximadamente en prácticamente todos, é lineal, un 20%. Entón, aquí non estamos pedindo nada do outro jueves, estamos pedindo unha cantidad mínima que, dende logo, en cualquier modificación orzamentaria podríase dar pa diante, e a partir de aí, lógicamente, crear unha comisión ou crear, desde logo, desde a FEGAM xa se levou a cabo algún tipo de iniciativa para, xunto coa Consellería de Educación, tratar de ver como se podía resolver isto, na que podría intervir a Diputación. Nalgún caso, nalgún momento, falouse de que podía ser a cuartos, é dicir, un cuarto do orzamento as tasas, un cuarto do orzamento o Concello, un cuarto do orzamento a Diputación e outro cuarto do orzamento a Xunta de Galicia. Foi unha idea que se barallou en algún momento, pero, dende logo, o punto número 1 é o que importa aquí, e o punto número 2 plantéxase coa idea de que, xa que non hai nada específico, pois se para o 2020 se ten a ben poder aportar unha pequena cantidade para este tema. Por lo tanto, eu creo que tampouco hai que, en fin, pensar que isto que sea para sempre, non? Esa aportación da Deputación. Decía o voceiro do BNG que é un luxo ter un conservatorio. Hombre, é un luxo e é un gasto tamén, pero non é un luxo, é dicir, hoxe en día é unha necesidade. Mire, somos unha provincia e unha comunidade con unha larga tradición musical, e aquí algún dos que están presentes pois sabe ben do que estou falando, non, señor Ojea? Quero dicir que os que teñen que ver co mundo da música saben a importancia que ten a música na formación dos nenos. As bandas de música, as orquestas, os gaiteiros, as charangas, os grupos, etc., sempre están presentes na nosa vida. Polo tanto, os nenos das nosas vilas, dos concellos periféricos tamén, porque, dende logo, o conservatorio non é só para a vila na que está montado. Nos, de feito, no Barco, eu podo dicir que temos alumnos da Rúa, temos alumnos de Tribes, temos alumnos de Viana, temos alumnos do Bolo. É dicir, o conservatorio que está facendo é dar un servicio a toda unha comarca. E ademais, porque falaba o señor Carí de que os conservatorios que foron creados polos concellos foron creados desde a Consellería no seu día. É dicir, a Consellería montou unha delegación igual que montou unha delegación da Escuela de Idiomas. E se mañán mismo a Escuela de Idiomas dice, oiga, pois se acabou, pois o Concello a pandar outra vez, porque é un servicio que temos aí. Polo tanto, hai que, de algún xeito, hai que amparar isto, e eu creo que tampouco se trata de, en fin, desde logo as arcas da Diputación non se iban a resentir por este tema. Vale, por moitas gracias. Cidadáns. Eu, ao que me refería o aporte económico que poida facer a Deputación Provincial, que estou completamente de acordo, que ten que facelo ata que se arranxe o problema, porque non podemos abandonar os concellos que teñen conservatorio. Eu o que me refiro é que o mellor non é ese custo que necesitan, o mellor hai concellos que é máis elevado que ese custe que vostedes poñen en riba da mesa. Por outra banda, na moción de sustitución do Partido Popular, pois, se están de acordo, sumen un punto máis, e é que se estude as características de cada un dos conservatorios provinciais e se faga cargo dos gastos excedentes que teñen cada un dos concellos para poder facerse fronte, porque se realmente temos a idea de axudar os concellos que teñen conservatorios, non temos ningún problema en deixalo polo escrito. Por outra banda, eu, como sempre suelo facer, se a moción
comprende e engloba todo o que este grupo opina e pensa. Eu me manteño sempre ao dispor dos propoñentes da moción para saber que opinan sobre a emenda de sustitución e votarei en consonancia sempre co que penso. Moitas gracias. Benega. Creo que non entendeu o sentido de luxo que empregaba neste caso, que era luxo, pois, sorte de ter o conservatorio, non? Mais alá deso, pois, nada, sigo mantendo a mesma postura, considero que debería ser a Xunta de Galicia que fixera fronte a estes gastos, pero é unha máis das que nos meten, das que quedan para nós e temos que abandar con elas os concellos, porque ao final a cidadanía que se dirixe é a institución máis próxima que non deixa de ser a municipal. E, polo tanto, vou a respaldar esta moción. Democracia Orensana. Moi brevemente, vamos, señor Laurentino, eu non falo de axudas, falo da financiación completa, que é moi distinto. Entonces, é a ocasión de que, sumándonos á petición da Audiencia Provincial de Pontevedra, a petición dos conservatorios de música, dende Ourense fagamos esa mesma petición de que asuman a completa financiación. Evidentemente, esas axudas de que vostede fala non chegan para manter un conservatorio. A maioría digo eu que estudiei en Conservatorio de Música de Ourense, tamén son un gran defensor, que penso que non é un luxo, que é unha necesidade, porque a formación musical realmente axuda moitísimo a afrontar a vida. En calqueira caso, posiblemente, non sei, o mellor estou equivocado, para facer achegas momentos puntuais, para solucionar programas da mesma maneira que se está subvencionando o Conservatorio de Música de Ourense, se poden subvencionar dentro da Diputación sin necesidade de tomar este acordo outros conservatorios. En calqueira caso, penso que a cuestión clave nestes momentos é sacar un acordo polo cual a Diputación de Ourense pide e exixe a Xunta de Galicia a incorporación dos conservatorios de música e danza municipais na rede da Xunta e que se encarguen do 100% da súa financiación, o cual non é incompatible, evidentemente, con, en momentos determinados, facer determinado tipo de achegas. Pero, en vez de sacar decretos con axudas económicas por as cuantías que vostede fala, que son absolutamente insuficientes, o que demandamos é a total e completa financiación por parte da Xunta destes centros de educación. Grupo Popular. Estabas comentando antes, Laurentino, que o Carballiño destinaba 210.000 euros de orzamento ao conservatorio e que aproximadamente recibía da Xunta 20.000 euros para as... Decías que había unhas plazas sí, obviamente. Entonces, nese sentido, son 20.000 euros, máis o que podan, digamos, aportar aos pais. A cantidade que pretendedes que poña a Diputación neste caso sería moitísimo máis alta que a mesma aportación da Xunta de Galicia. Por tanto, eu creo que pretendedes que a Diputación asuma un coste moitísimo máis elevado do que realmente incluso teria que asumir a Xunta. Eu concordo co que dice neste caso Miguel Caride, que o lóxico é que nós instemos a Xunta, que é o competente, en que asuman eles a parte que non se pode cubrir entre a parte da aportación municipal, porque ao final é un servicio, e tamén a que aportan os pais. E, por outro lado, a min pareceme que esta situación, que non só se dá en Ourense, senón que se dá nas 4 provincias, e en Pontevedra, a Deputación na que goberna o PSOE, apoiando neste caso polo Bloque Nacionalista Galego, non asumen a competencia e non dotan de partida, pero instan a Xunta. Entón, resulta que o PSOE para a provincia de Pontevedra insta a Xunta e na provincia de Ourense instamos a Diputación. A ver, vamos a ter un pouco de criterio homoxéneo e eu creo que aquí o que temos é que intentar que sexa a Xunta a que asuma a parte que falta. Moitas grazas. Breve turno de peche, voceiro socialista. Vamos a ver, en Pontevedra instan a Xunta porque a Diputación de Pontevedra xa ten un plan de axudas pos conservatorios da provincia de Pontevedra, como ten a de Lugo e como ten a de Coruña. Por eso instan a Xunta que tamén colabore. E, en segundo lugar, eu creo que ao mellor non me expliquei ben, é dicir, nos o que pedimos é que a Diputación colabore no ano 2020 coa mesma cantidade que colabora a Xunta de Galicia. Así de sencillo, e a Xunta de Galicia no 2020 vai a colaborar con 320 euros por alumno de conservatorio.
Por lo tanto, non se está pedindo moito máis, estáse pedindo esa cantidad, non se está pedindo máis. Dende logo, o señor Caride volve a repetir que sí, que a financiación, eu entendo, todos queremos que a financiación sea completa, pero no 2020 que? Porque habrá que empezar a negociar isto, e isto non se negocia en 2 días hasta o 31 de decembro, que acaba dentro de 2 semanas, ou unha semana e media. Entón, no 2020, decimos, bueno, pois recibamos unha axuda, se é posible, tamén da Diputación, aparte da que recibimos da Xunta de Galicia, no 2020 negociemos coa Xunta de Galicia e a ver se chegamos a algún acordo final para que isto se resolva definitivamente e que non siga sendo esa carga para os concellos. Os concellos fomos herdeiros obrigados dun servicio impropio, conscientes da súa importancia para que as nenas e nenos das nosas comarcas tiveran as mesmas oportunidades que os da capital, asumimos darlle continuidade aos conservatorios logo da espantada da Xunta de Galicia e do abandono da Deputación. Hoxe, neste debate, acabamos de ver cal é a sensibilidade e cales son as prioridades que teñen vostedes para a nosa provincia. Os nenos e nenas das vilas ourensáns non merecen unha cofinanciación, según parece, dos conservatorios nos que estudan por parte da Diputación. Non merecen apoio estable, e digo estable, non esporádico, para ter máis instrumentos, mellores medios. E así nos lo acaban de decir vostedes cos argumentos que nos acaban de dar. O seu rodillo volve a aplastar unha vez máis a petición de axuda dunhos concellos que con responsabilidade están a asumir un servizo que non lles corresponde. Pouca xenerosidade vexo eu tamén pola súa parte cando acabamos de ter un pleno no que hai non sei quantos puntos tiñamos e no que desde logo votamos a favor todos os grupos ou se votou por unanimidade un montón de puntos. Por certo, algún deles que non eran competencias propias, que eran impropias, e se votaron aquí a favor planes con competencias impropias. Bueno, pois será que a educación musical e os conservatorios no rural non forman parte das prioridades do Plan 72-73 e así teremos que seguir pelexando por esa financiación. Moitas gracias. Matado o debate, sometemos á votación en primeiro lugar a emenda de sustitución do Grupo Popular e de Democracia Ourensana. Votos a favor da emenda, votos en contra, non hai abstencións, queda aprobada e votamos agora a moción do Grupo Socialista. Votos a favor da moción, votos en contra, abstencións non hai, queda rexeitada. Pasamos ao punto 15, asuntos de urxencia, que non constan. Punto 16, comunicacións da Presidencia, a dación de conta das relacións de decretos do mes de novembro de 2019. Grazas. E punto 17, rogos e preguntas. Sí. Ben, rapidamente, simplemente, debido tamén ao tempo no que estamos, facerlle un rogo, falar un pouco sobre o estado das estradas da Deputación, a seguridade vial, a verdade é que ten que ser unha prioridade. Agora estamos a ver os problemas que en todos os concellos que se están a dar. Vemos como a estrada ten baches, ten cunetas acolmadas de rastres e maleza, tamén ten canalizacións soterradas ou turadas, pensamos que é por falta de mantemento. Por lo tanto, lle rogamos que o faga ca maior axilidade, igual que tamén lle pedimos que non pase como ano pasado, onde non había recursos, por eso lle solicitamos que teña o SAL, a maquinaria e o personal ben planificado e a punto para que cando se den situacións deseadas como foi o ano pasado, pois non queden estradas que sexa un verdadeiro patinaxe e que afecten de forma directa a seguridade dos vehículos que circulan. Moitas gracias. Vamos nota dese rogo. Sí, Benega. Xa no 2017 o BNG se interesou polo avanxo dun tramo dunha estrada do Concello de Boiós, é de titularidade municipal, no punto en que é atravesada polo regueiro de Porto do Espiño, que literalmente quedou en parte no aire. Hoxe, trasladaban os compañeros daquela zona que volvía a estar e, de feito, ao longo da mañá vin que xa o colgaron na versión. Se desde a Diputación se pudiera colaborar nesa intervención, pois estaría ben porque é unha intervención de certo calado. E, simplemente aproveitar para desexar bo fin de ano e boas festas a todos os membros desta corporación, porque seguramente non nos veremos xa ata o ano que ven, ou sí. Veña, boas festas. Moi ben, tomamos nota dese rogo.
Simplemente desexarlle a todos vos unhas felices festas, un feliz nova entrada de ano e que a ver se conseguimos entre todos facernos máis buenos e conseguir ir da mao en moitas máis iniciativas e ojalá antes do día 31 o paritorio de Verín volva a reabrir. Moitas grazas. Algún outro rogo, algunha... Moi ben, pois unirnos a ese... Sí, Grupo Socialista. Temos temporal tras temporal, a Diputación conta con maquinaria importante, cun bo importante parque de maquinaria, e hai moitos concellos, sobre todo pequenos, que non dispoñen de maquinaria propia, que están sufrindo as consecuencias deste temporal nas súas carreteras. Entón, era simplemente rogar que a maquinaria da Diputación que se poña a disposición dos concellos para, polo menos, poder abrir aquelas carreteras que están sendo dañadas polo temporal. E tamén aproveitar para desexarlles a todos un bo e feliz ano. E unha última petición, temos unhas sillas, unhas cadeiras que quedamos así un pouco escasos en altura. Eu non sei se é un tema técnico, se algún técnico pode revisalas e nos las pode subir uns centímetros para arriba, se agradecería para o seguinte pleno. Moitas gracias. Moi ben, tomo nota dese rogo. A maquinaria da Diputación está a disposición de sempre e tomo nota deso das cadeiras, a ver se os Reis Magos neste ambiente de Nadal pois contribúen a mellorar esa situación. Felices festas a todos e feliz 2020.